Lobeira Today. Claro. Ei, vai, rompe a tormenta outra vez. Ti e máis eu debemos ser un furacán de clase 3. Ei, vai, caen os raios outra vez. Móvese a terra, debe ser un terremoto de forza 10. Ei, vai, as nubes mexen sobre min sempre que vestes. Que dicir que son peor que o mes de abril. Se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás, se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás. Ei, vai, rompe a tormenta outra vez. Ti e máis eu debemos ser un furacán de clase 3. Ei, vai, as nubes mexan sobre min sempre que vestes. Que dicir que son peor que o mes de abril. Se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás, se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás. Se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás, se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás, se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás, se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova edición. Teño a voz rouca e estou empezando, estou comezando aínda. Benvidas, benvidos, recibide a meirande benvida a este novo programa. Deixádeme que estou mirando a ver que pasa aquí. Ah, vale, xa sei o que pasa. Agora poñemos os ladrillos. Moi ben. Estamos nunha nova edición, a terceira deste maratón, desta tolemia do Fran da Lobeira, que non deixa de ser iso, unha proba de resistencia ao cansancio. Dá má risa boba porque sei o que vai vir por diante. Entón, ponte nun sitio cómodo, porque veñen por diante 25 horazas, 24 e pico, seguramente, cheas de contido na nosa lingua. Estou lendo porque son un señor maior, xa vedes que teño gafas, este ano non teño pelo, entón, ponte nun sitio cómodo porque veñen por diante 25 horas cheas de contido na nosa lingua, na que toda Galiza, na lingua que toda Galiza debería falar. Mais non só en Galiza se fala galego, e hoxe demostrarémolo. Dende esta canle de canles, para a inmensa minoría, para esa inmensa minoría que non vedes fútbol ou que non vedes outras cousas que campades no Twitch ou no YouTube ás vosas anchas, para esa inmensa minoría é esta emisión de hoxe de 24 horas e pico de duración. Neste xa tradicional peche de tempada da Lobeira Today, que é o Maratón da Lobeira. Comezou sendo o Maratón da creación de contido en galego, Maratón da Lobeira. É o Maratón da Lobeira e punto. Porque o que
Nesta terceira edición non vai haber sorteos, porque era algo que empantanaba moito a emisión e falar coa xente e toda a pesca. Entón, non imos ter sorteos nesta terceira edición, e coido que de esta en diante tampouco imos ter sorteos. Despois, por cada novo seguidor de Twitch, debo decir, por cada novo seguidor de Twitch cada novo seguidor de YouTube, anotarei agora as cifras, por cada un novo que veñades a suscribirvos á canle, cada nova suscripción plantarei unha árbore. E xa está. É dicir, será como se apadriñárades unha árbore nalgún sitio de Santa Mariña do Monte, vale? Aínda que seña no monte, aínda que seña nun monte que teña eu por aí escondido, na sebe da miña finca, etcétera, etcétera. Entón, cada novo seguimento en YouTube, deixádeme que vou mirar en YouTube cantos temos agora. Entón, imos á canle de YouTube, ver a túa canle, é 1460, hai agora mesmo, 1460 en YouTube, e temos en Twitch, dígovos agora, 662 almas que siguen Twitch. Entón, por cada novo seguidor, non os vou ir contando, nin moito menos, pero por cada novo seguimento en Twitch ou en YouTube, cada número máis que sume, unha árbore ou unha planta non perecedereira que plantarei en Santa Mariña do Monte. Dito isto, volvemos ao guión. Deixádeme, é que teño un pouco descolocado todo isto. Aquí. Ben, ia hacer unhas cantas denuncias e íame meter moito en política. Pero só vos vou dicir que Altri non pode seguir fora da Galiza, por min, e vou vos ler unha cousa para os que seguides noticias e todo isto, non é meterme en política, pero é ler unha cousa que no Tratado SOLAS, que significa Safety of Life at Sea, que é seguridade no mar, o sea, seguridade no mar da vida humana, na súa regulación número 15, ese Safety of Life at Sea está asinado por España, pon que busca e salvamento, apartado A, cada goberno contratante comprométese a que se tomen as disposicións necesarias para a vixilancia da costa e para o salvamento das persoas en perigo no mar, nas súas costas. Estas disposicións deberían incluir o establecemento, explotación e mantemento das instalacións de seguridade marítima que se consideren posibles e necesarias, tendo en conta a densidade do tráfico marítimo e os perigos para a navegación, e deberían, na medida do posible, dispor de medios adecuados para localizar e rescatar tales persoas. Localizar e rescatar tales persoas. E no apartado B, pon que cada goberno contratante comprométese a poñer a súa disposición a información relativa ás súas instalacións de salvamento existentes e aos plans de modificación das mesmas, se é o caso. Polo cal, como membro da Armada, digo, se algo non vai facer a Armada a que eu pertenzo, ou polo menos creo que non vai facer, é disuadir, disparar nin amedrentar a xente en maiúsculas, xente, independentemente da cor da súa pel, da súa etnia, orientación sexual ou relixiosa, xente en risco de afogamento. Non esquezamos que a maior parte desa xente ven do Sahel, onde aprender a nadar é prácticamente unha lenda. Ninguén sabe nadar no medio do deserto. Entón, dito isto, tiña moito máis escrito, pero íbame meter nun charco moi gordo, entón, comezamos o maratón. Imos, nun anaco, comezaremos falando coa boa xente galega na diáspora, mais fagos un pequeno adianto do que imos ter por aquí ao longo do maratón. E vou no ler, estou lendo pa lá, porque é que senón non vexo. Despois xa paso a saudarvos a todas as que andades por aquí xa.
Entón, primeiro de nada falaremos con Daniel Ugarte e Carán Novo da Asociación Couto Mixto de Bruxelas. Tras eles, virá o Xacobo de Toro a nos falar dos novos vídeos de 360 interativos na súa canle Xeoclip. Solapándose un pouquiño con Xacobo, virá Alberto Pombo, que xunto a Arcadio González e o alumnado do Rafael Dieste veñen de demostrar que aquí tamén se fala galego. Vedes aí o cartaz da Asociación Obradoiro Digital Galego que colabora, que colaborou e colabora con Aquí tamén se fala. Faremos un revival dos mellores momentos da dietista lobeirista coa nosa dietista realista, Sandra Román. Miguel González, máis coñecido como Alcaine, falarános da importancia da calidade da traducción como membro da Agapeti que é. E Dieguito OCR falarános de intelixencia artificial, vale? De Copilot e todas estas cousas que hai por aí. Faremos unha desconexión con Naraío, en San Sadurniño, onde este mediodía comezan as merendas do Festival do Río Castro, con merendas, competicións e á noite o festi do que veremos o cartaz, se o atopamos pola rede. Coñeceremos ao Banxi galego da man de Manolo González, que é historiador, escritor e masterchef do certame de curtametraxes Chanfaina Lab, do que debullaremos o que se saiba da súa vindeira novena edición. Conectaremos, atención, conectaremos con Argentina, con Rocío Cabria, que é unha ilustradora e xestora cultural que anda a cabalo de Aló e de Galiza. Tamén, dende Argentina, visitaranos a boa xente do Instituto Argentino-Galego Santiago Apóstol, un instituto que, como veredes, dá clases lectivas en galego na Argentina. Para a hora da merenda, o Paulo Miras, o tipo que máis sabe de Carballo Calero, en Galiza e no mundo, estará a nos falar de lingua, ensino e redes sociais. E que sería de nós sen vídeos de natureza e sen as lontriñas, eses bichiños que a min tanto me gustan, que están así sempre, coas más, encantan as lontras. Entón, imos ter con nós a Iago Rau, que nos falará de fotografía de natureza e de poesía. Despois estará con nós Jasper, de Loita Amada, que nos traerá a presentación do seu último vídeo e a reivindicación que con el fan. Tamén falaremos do Banco de Reciclaxe Electrónica de Enxeñerías en Fronteiras Galicia co grandérrimo e amigo da canle e amigo e compañeiro da comunidade de Poz Galego, Jorge Lama. Xavi Ares, de Estudio 7 en Compostela, virános falar da recente apertura de Tamaño Espazo de Creación Audiovisual e Formación. E comezará a noite máxica da maratón da man de Paco Cela, que nos traerá vídeos que dan cringe. Logo xogaremos un GeoGuessr con Madia Levo, que tamén nos falará do que deu de sí a primeira liga galega de GeoGuessr. Despois xogaremos un xogo moi analóxico da miña man sobre bandas sonoras de 11 a 12 da noite, gardade a hora, porque de 11 a 12 da noite imos xogar un xogo de bandas sonoras cinematográficas e televisivas, vale? A ver quen acerta máis. Entón, xa me perdín, imos aquí. Ben, a medianoite, como ven sendo costume, estará o Carlos do podcast Mi Madriña dende Londres, os English, como di el, e falaremos con Historias por Doquier, un podcast que fala de comer e beber. Tamén visitaranos Ana e Carla, xa un clásico nesta maratón, de Carla dende Uruguai, e ambas tras o seu proxecto Quen contaba. E falaremos de que sería da vida de... Quen sabe o que traen. O prato forte deste maratón comeza na madrugada, posto que arredor das 3 da mañá conectaremos con Haruki Kazuki, dende Xapón, e falaremos co xaponés que fala galego en liña, que o tedes tamén por aquí, por Twitch e por YouTube. E logo diso, teremos un faladoiro moi interesante con Cristian Salles e Xorxe Méndez xa o coñecíades da Lobeira, porque xa estivo no Patiño en Twitch. Xorxe Méndez, que falarán das percepcións da Galiza dende Brasil e Portugal. De 5 a 8 da mañá teremos temas variados e recepcións de chamadas
dende lugares de festa por toda Galiza, que sabemos que está sendo a Rapa das Vestas en Sabucedo, sabemos que hai festas por todo o territorio, entón, convidados quedades a nos chamar ao número da canle que pasaremos no seu momento, podo poñelo agora. Entón, imos poñer aquí, atrévete a chamar e mandar aí, a ese número que vos está saindo por abaixo, de 5 a 8 da mañá podedes chamar, pois iso, para dicirnos onde estades de festa, para contarnos un conto, para contarnos un problema que queredes contar, podedes dicir, hola, son Aries 28 e quero contarche o meu problema, etcétera, etcétera, ou para contarnos unha historia para non dormir, porque a esa hora xa estaremos un pouquiño apretados. Dito isto, chegan as 9 da mañá e teremos a Tamara Pereira, que é educadora social, educadora social, que nos falará sobre saúde mental. Teremos tamén, xa case no fin de festa, a Sara Pino, a nova coordinadora de Youtubeiras Plus, que é como se chama o certame nesta nova edición, que nos contará as novidades da nova edición de Youtubeiras. Raquel Piñeiro, xa case terminando o maratón, Raquel Piñeiro virá en representación do Lavadoiro a falarnos de feminismo e redes de apoio, e Laura Veiga, de Pingando, e Sergio Casal, de Toxío, virán a nos traer puro hype e a nos falar do seu novo proxecto conxunto no que tamén participará o Obradoiro Dixital Galego. E isto é algo máis, ao mellor falamos das 50 ao YouTube ou falamos do Obradoiro Dixital, haberá é o que ides ver nesta emisión que non fai máis que arrincar. Levamos 17 minutos, estou me dando conta que non puxen o contador, pero como ata agora non comezou, vou lanzar un vídeo para ir ali e poñer o contador, ese contador de aí, que para que conte as horas e así poder mirar o tempo que levamos. E en canto estemos de volta, damoslle o tema xa. Comezamos este terceiro maratón, a terceira iba vencida. Eu pensaba que este maratón o íamos poder ver, emitir dende a Lobeira, pero Movistar non tivo a ben poñer aínda a como se chama? A fibra óptica aérea na Lobeira. Cousa que ten que facer antes de fin de ano. Agardo que o do ano que ven si o poida emitir dende a Lobeira. Dito isto, imos cun pequeno spot, a ver que vos parece. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podeste asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Moi boas de novo, estamos aquí xa no directo, temos o grandérrimo rincón de Daniel, que durante a previa do verán e todo o verán fai o programa O Radar, no que nos fala de todos os festivais, e convideino porque, íamos falar con Daniel Ugarte da Asociación Couto Misto de Bruxelas, que precisamente organiza un dos festivais máis chulos na capital de Bruxelas. Benvido, Daniel, e benvido, Daniel. Benvido todos, Daniel. Moitas gracias. Só decir que o Couto colabora cos rapaces que organizan o Festival de Migrasón, pero que non somos nós os organizadores, para eso ben Caran tamén, que ele é unha das cabezas visibles da organización do festival, e por iso que facemos aí en conxunto, el e eu. Que se está temos aquí a Caran xa. Benvido, Caran. Boas, que tal? Como estamos? Escoitadesme ben? A desta emisión. Primeiro de nada, Daniel Ugarte. A ver, a Dani do Rincón de Daniel voulle chamar Dani e a Daniel Ugarte voulle chamar Daniel, vale? Vale. Facer unha diferenciación aí. Entón, Daniel, como xurde a creación da Asociación Cultural Couto Misto de Bruxelas?
Pois mira, isto foi en 2006, levamos xa 18 anos co Couto, pois basicamente foi un grupo de galegas e de galegos que, bueno, con vínculos culturais, estaba Xavier Alcalá, Xavier Queipo e outra xente que estaba, que por circunstancias vivía ou ía con frecuencia a Bruselas, moito vinculado ás institucións europeas, e decidiron que era unha boa idea montar unha asociación, porque o que había ali para promover a cultura galega era o Centro Galego, que, bueno, era da familia Palomo, funcionaba moi ben, e Alma, se coñecedes o grupo de folk, era un pouco ese entorno. E eles facían unha labor fantástica, pero estaban máis centradas no folclore, na cultura tradicional. Entón, cara este grupo de xente nova, que estaban tamén moi vinculados, por exemplo, ao tema literario, decidimos facer algo un pouco diferente, centrarnos máis na difusión da cultura contemporánea galega, pois na música, no cinema, na literatura. Ben é certo que, como moita da xente proviña máis do mundo literario, foi o que máis fixemos, pero, bueno, nunca se abandonou tampouco os temas musicais ou os temas de cine, por exemplo. Pero esa foi un pouco a orixe, intentar complementar o que había de cultura tradicional do centro galego con unha visión un pouco máis nova. E o bo foi que, como se foi incorporando moita xente, hasta chegar á xeración de Caran, pois sempre hubo ese vínculo con Galicia, ese vínculo de estar moi próximos a todo o que ia xurdindo. Non foi algo que quedase do tradicional do que sabíamos hai 30 anos. Dani, dispáralle unha a Caran. Hostia, a Caran hai moitas preguntas que se poden facer, pero un pouco no que dicía Dani, chegando a xeración de agora, é un pouco obligatorio, non? Porque, claro, Caran está ali na diáspora, está en Bruselas, con tanta xente que está ali. Por que deciden unirse un pouco a este traballo un pouco que facían dende Cotobade, de vamos a lanzar agora o noso festival de música, vamos a levar o galego a Bruselas? A ver, aí hai un par de cousas, non, que podemos relacionar. Nos ao chegar a Bruselas, digamos, somos, como di Dani, doutra quinta que eles, nos chegamos un pouco en época pandemia, 2020, algún 2019, 2021 e tal. E nos vemos que para nós, digamos, que a representación cultural que máis nos representa quizáis sexa a música máis contemporánea, non? Bueno, pois os grupos que veñen ao festi e tal. E víamos que non había nada diso. Xa nos chegamos e vemos que non hai ningunha Casa de Galicia ou representación cultural, digamos, institucional de Galicia. Eu, cando me acerco a Dani un pouco, xa por Twitter ou que sexa, vexo que hai unha asociación do Couto Mixto e digo, ostras, pois hai xente que está facendo cousas aquí, imos ver un pouco como funciona isto, non? E xa fun aí un par de presentacións de libros, e, bueno, xa achegome aí a Dani, digo, oye, que aquí como funciona a cousa, como está o panorama, non? Un pouco. Que temos aquí unha idea, a ver se podemos facela. E despois, basicamente, o Emigración é unha quentada. O sea, é unha quentada de manual. É unha quentada como este maratón. Sí, o sea, literalmente vendo unha idea de que chega, pois, a alta hora da madrugada nun festival de Galicia, porque nós, lógicamente, consumimos este tipo de cousas, non? E foi, tipo, bueno, molaba facer algo así. E despois eu xunteime aí cos meus colegas, non? Coas miñas colegas e foi un pouco así o primeiro ano unha quentada que saiu ben de milagro, porque, bueno, foi así moi perralleiro todo, pero quedou todo o mundo contento. Despois, pois, xa continuamos co segundo ano, que, bueno, xa era todo un pouco máis profesional, non, Dani? Ti que estiveches aí, non sei que eu pasei non moi ben os 2 anos, teño que recoñecer que foi unha... Mincando como comentar a cara, mira, queríamos montar isto, dicía, ostras, isto para o Couto Mixto, isto váisenos moitísimo da nosa capacidade organizadora, pero claro, non contábamos con que a xente de 20 e tantos ten unha enerxía bestial, é capaz de mobilizar recursos e de mobilizar xente e de facer algo espectacular.
Porque vos, claro, que non vos dades conta moitas veces aquí, pero o custo de organizar un festival en Bruselas multiplícase por 5 con respecto mellor o que organizalo en Galicia, porque xa solo alugar unha sala ali é moitísimo máis caro. Entón, Se fora só a lugar risco, se fora só a lugar as salas, Sí, aí, a ver, temos sorte, xa non che interrompo máis, Fran, nada. que sí que temos un apoio, digamos, bastante sólido, tanto dos eurodiputados Nico González e Ana Miranda, e tamén de diversas, entidades institucionais como pode ser a Xunta de Galicia ou a Fundación Galicia Europa, ou entidades privadas como Deleite, non? Que sí que apoiaron este proxecto, son unha base sólida na que nos podemos construir, lóxicamente, con moito traballo e moitas dores de cabeza, pero claro, se fora solo por nós, non saía isto, lóxicamente. Bueno, agora vai unha pregunta para Daniel, pero dietista, estou comendo melón. Eso que chegou o verán, está ben. Sí. Daniel, mira unha cousa. Dime. Aparte de colaborar co Festival de Migrasón, que máis actividades fai a Asociación Cultural Couto Misto de Bruxelas? Pois mira, unha cousa que sempre funcionou moi ben foi trouxemos en varias ocasións a Alfonso Pato e as curtas gañadoras do Festival de Cannes, viñeron a presentar a Bruselas para ver un pouco o que será a peculiaridade de Cannes, basicamente. Despois, a nivel musical, é certo que o tiñamos un pouco máis abandonado, co cal o Emigrasón entrou perfecto, pero, bueno, no seu día viñeron por ali, o sea, leváramos a Malandrómeda, foi unha das primeiras actividades que se fixo, viñeran Fran Pérez Narf, que fixeron un concertazo espectacular, o Leo de Matamá, veu tamén, aproveitando un pouco a axuda de Ana Miranda, trouxéramos tamén a Marful no seu día, o sea, que fixéramos actividades musicais para a nosa xeración moi potentes. Despois, hai un circuito constante de escritores e escritoras que veñen a Bruselas a presentar as súas obras, desde Miguel Anxo Murado, viñera Eva Moreda, Berta Dávila, Carlos Meixide, aí o ano pasado veu Diego Ameixeiras, Carlos Callón presentou ali tamén o libro negro da lingua galega. Eso é algo constante, porque, bueno, de alguma maneira require un esforzo organizativo máis simple, digamos, máis simple poder traer. Entonces, intentamos ter unha programación de 3-4 actividades ao ano, porque a asociación basicamente se paga coas cuotas que poñemos os membros, non recibimos subvencións ni nada. Entón, pois, un pouco co fondo que temos, decidimos, bueno, pois este ano, o ano pasado veu tamén Camaño e Meixeiras, fixeron un concerto moi chulo tamén. Kiko Cadaval fixera aí uns anos unha sesión de contacontos moi divertida tamén. O sea que procuramos traer a quen pode vir nas condicións que ofrecemos nós, que son limitadas. Bueno, por suposto, pagamos o viaxe, aloxamento e este tipo de cousas, pero claro, temos a capacidade limitada, pero bueno, moitas veces a xente anímase a vir polo feito de vir de paseo tamén, de disfrutar un pouco da cidade. Intentamos que sexa agradables para eles tamén vir a Bruselas. Só unha preguntiña, Dani, e xa che deixo facerlle outra a Karan. Só unha preguntiña. Canto custa? Porque un amigo, o mellor, o ano que ven, acaba por Bruxelas ou por aí. Entón, canto custa o ano ser socio da Asociación Cultural Couto Misto de Bruxelas? Pois mira, tradicionalmente poñíamos 5 euros ao mes cada un de nós e recentemente decidimos subilo a 10, pero eso, o sea, 10 euros ao mes. 120 euros ao ano? 120 euros ao ano, sí. Vale. É o que temos. A inflación ata aquí xa, sí. Bueno, mantivemos a cuota durante 17 anos, non está mal, tampouco. A inflación espectacular, vamos. A inflación veu para quedar. Dani, dispara aí. Sí, eu quería, poñer en valor o traballo outra vez de ambos, porque eu estive na primeira edición do Emigrasón, esa edición que dicía que eran un pouco precaria, que foi aí feita un pouco máis con presas, e creo que a súa labor é moi importante, tanto para a xente que está ali, pero tamén porque estamos aquí, porque creo que moitas veces nós dende Galicia non somos capaces de valorar
realmente o que temos e parece que fai falta irse fora para ser conscientes do que hai aquí. Entón, claro, eu este ano, por exemplo, sei que nesta segunda edición creo que foron xente de 15 países que acudiron ali a Bruxelas. E entón eu creo que tamén que me fales un pouco dese feedback que deron tanto os artistas que foron no primeiro ano e no segundo, como toda esa xente que joder, xente de 15 países, o sea, que vai a Bruxelas a ver música e cultura en galego, que me parece unha cousa que os de aquí non vamos o que temos ao lado e a xente se move para ir a Bruxelas, o sea, é tremendo. Isto, sí, comentaba outro día con Alberto Busto, María Galdón de Capital Boscov, Nuno de Grande Amor e Héctor de Lontreira, que quizáis co mesmo cartel que temos nos no Migrasón, podes facelo en Pontareas e non hai ese fervor, non? É extraño, a verdade. Eu penso que na primeira edición creouse así como un tema moi de campamento entre os artistas, bueno, ti Dani tamén, entre os creadores de contido que viñestes e o público, eso fixo que non sei, foi como non sabemos explicalo moi ben, a verdade, pero como que toda a expedición pasou non moi ben, lóxicamente vendo así un pouco as dificultades que tivemos nós, puxeron todos da súa parte, tamén fixeronse bastante colegas entre as bandas e os equipos das bandas. E, de feito, bueno, tanto lle gustou, por exemplo, Rapas, non? Que hai unha canción que ten o nome dunha rúa de Bruselas, o sea, que, bueno, algo hai aí. Eso por unha banda. E outra, este ano tamén funcionou moi ben, non sei, como que todos os grupos poñen moito da súa parte para disfrutar deso. Entón, créase aí como un ambiente excepcional, non? No que todo o mundo pasa fantásticamente, lóxicamente, pois, nós o estar foro vivimos estas cousas, non vou dicir máis forte, porque non é así, pero tamén que veñan, o que dicías ti, non, Dani, viñeron galegos de 15 países diferentes a ver o festival, e tamén houbo 13 nacionalidades diferentes Cuidado, no festival. O sea, claro, son palabras maiores para un festival moi pequeno, autoxestionado, tamén cuns nomes moi importantes do panorama musical galego, non? Porque ao final que veñan Grande Amore, que veña Ataque Escampe, que veña Catuxa, pois dalle, non é un festival de chaiñes tampouco, en tanto en cuanto a representación musical. Pois é que non sei dicirche como por que é así. Eu estou encantadísimo, nos dende a organización estamos encantadísimos porque é o que nos empurra un pouco tamén a seguir facendo, non? Se fora todo así como moi frío e moi se o último ano foran 150 nachos nada máis a ver o de 45 anos todos tipos, sabes? Non tipos. O mellor daba un pouquiño para o tema, non? Decías ti, algo estou facendo mal. Dicía antes, Daniel, que da xente que vai ali, non? Que os artistas, os escritores e demais, que, bueno, que non podes ofrecer grandes cousas, pero a min constame no mundo da música e constame en grandes números que ahora hai casi peleas para poder acudir a próximas edicións do Migrasón, porque creo que para os artistas, os escritores, pintores, toda a xente que pode ir ali a presentar a súa obra, acudir a centros de kilómetros a un sitio tan lonxe e verse tan queridos e ver que a xente valora o que fai, tamén, joder, eso axuda a que non importe tanto casi incluso nin a viaxe nin nada, sino que van a vivir unha experiencia que para eles vai a ser completamente única. Ademais, para clarificar, tampouco somos tan cutres, o que eu cando contactei con algún escritor ou escritora e dicía, pero pagadasme a viaxe? Eu, home, claro que te pagamos a viaxe, por suposto, en plan, decía, non te creas que aquí tan habitual, que ás veces che din, bueno, son de Pontevedra, ven aquí a presentar o teu libro a Coruña, pero ves tipo cos teus medios, sabe, non, a nosa a viaxe, o aloxamento, sempre o vamos pagar, e se hai a posibilidade, nos moitas veces o que depende de se podes facer caixa co evento. Nos, cando facíamos concertos do Couto, se podías cobrar unha entrada, ainda que fose simbólica, de 4 ou 5 euros, o que fose, sempre o que se facía de caixa iba por os artistas. Nos, quen está no Couto sabe que cartos non vai gañar con eso, é só lo pagar. Sí.
Mira unha cousa, Daniel, que tedes no dinteiro pa meses vindeiros? Pois mira, ahora temos un rapaz ali, Hugo Amoedo, non sei se coñecedes, que é director de cine. Entón está el montando unha especie de... Bueno, está montando, está liderando unha especie de cineclube e a primeiro que vamos a proxectar é a desta peli de Vikingland, sobre un remolcador... bueno, en Escandinavia, non che sabría dicir. E despois quero levar tamén, teño que ver como xestiono, a Afra Torrado para presentar este cómic tan chulo que fixo de Fago o que podo, que publicou con Rodolfo e Priscila. Esas serían as dúas actividades que temos un poquinho así máis próximas. Dispara, Dani. A min dome moitísima pena non estar, porque Dani tamén é escritor e ten o seu libro, que claro, tamén presentou aí en Bruselas hai un par de meses e non puiden estar, pero tamén un libro sobre Bruselas, non? Está moi chulo. O sea, que aí tamén Dani é polifacético en todas as... Gracias pola publicidade, cara. Non, me só faltaba. Que tipo guai que non se quería dar autobombo, en plan, sabes? Non quería decir, bueno, o meu libro tamén se presentou e tal. Sí, no, fixemos, bueno, xa que falamos do meu libro, pois no, que fixemos é un libro que está, bueno, son unha colección de relatos, son 20 relatos, Bruselas está dividida en 19 concellos, entonces puxen un relato en cada concello e o 20º no aeroporto de Bruselas. Entón convidei a algúns dos galegos de Bruselas a dar isto que se chama ahora, no, roteiro literario, a dar un paseo por algún dos lugares que aparecen nas historias. Foi o que fixemos e que Karan me fallou estrepitosamente e non puido vir. Vaya. Hai que repetir, hai que facer o segundo fase. Sí. Apreciei algo, notas de rancor con Madeira. Notouse aí algo, Non estaba en Bruselas, que senón non faltaba. Foi unha cousa bonita e saliu, eu creo que, bueno, a xente quedou contenta. O que máis lle interesou a xente, se o podo decir, foi que os levei en frente dun hotel que sale ali na historia, porque é un hotel onde van as parellas prohibidas a 6 da tarde a intimar, digamos. Foi o que máis gustou. Que cousas, todas salen a tocarse aí. Dani, dalle. O quero preguntarle tamén a Karan un pouco polo futuro do Emigrasón, pero esta é unha pregunta que te quero mandar aos dous, porque, vale, un organiza o Emigrasón, o outro está facendo tamén cousiñas. Dentro do que non fixeron todavía, que é o seu soño de actividade ou que cousas lles gustaría poder organizar aí? Porque a mí me dá que ambos os dous casos son personas que se lían, falles falta nada para liarse a facer máis cosas todavía. Que é o que lles gustaría poder organizar se tivesen a capacidade de facer algo todavía máis grande do que xa están facendo? Dalle ti, Dani, primeiro. Bueno, eu vou responder tamén despois, vale? Vale. Que é o que me gustaría a min. Mira, eu teño trouxemos unha vez ali a Manuel Gago e a Soledad Felloza e quedei moi triste porque a actividade saliu, a presentación foi fantástica, pero viu moi pouquiña xente. Entón quedoume aí un couso amargo e gustaríame volver traelos a eles para facer algo que como merecen. E vinculado con Soledad Felloza, unha cousa que nunca fixemos e que teño moitas ganas de facer, unha actividade para nenos, a verdade. Gustaríame facer algunha actividade cultural para... Cando estaba o Centro Galego había algunha cousiña, estilo de clases de percusión e cousas así, pero eu teño ganas que a propia asociación faga algún tema para os fillos dos, que claro, Karan ainda non vive eso, pero os que xa temos unha idade e temos galegofalantes en Bruselas, pois gustaríame que pudesen facer algunha actividade de socializar Entre eles, sí. E deixo che Karan, sí. Karan. A ver, o obxectivo meu persoal, digamos, utópico, idílico, sería facer aí a máxima comunidade posible, non? O sea, facer os máximos eventos posibles para coñecermos entre todos e crear aí unha rede galega potente, non? Porque ao final sí que nos vemos de vez en cando e mola, pero molaría máis. Entón, non sei, que o Emigrasón siga crecendo pouco a pouco, sen morrer aí un pouco do éxito, nin moito menos, non? Quizáis facer un festival aí ao aire libre, pois cun bochinche, con pulpeira, sabes, todo así moi macro, estaría guai, pero claro, a ver quen ven en verán a Bélxica e se faz algo
se encarpa, tes un 99% de posibilidades de que vai a chover e non vai a funcionar. Pero tamén algo que estaría guai, e nos pensamos tamén na organización para o futuro, é que a emigración fora itinerante tamén, sabes? Que non se houbera emigración en Bruselas, senón que se aproveitar así un pouco o esforzo que facemos para que veñan a Bruselas, tamén fixeran unha edición en Londres, outra en París, sabes? Outra Tedes en que tecer fíos aí, Suiza. tedes que tecer fíos coa Claro, aí con toda esta xente, joder. pois sí. Entón estamos, lóxicamente, unha outra quentada, non? Que parece que imos así un pouco de quentada en quentada, pero molaría un montón. O sea, se eu tivera que pedir algo para o proxecto de migración, sería eso. Pero bueno. Suxeitame o cubata. Pois a primeira foi así que... Agora respondo eu, Dani. A min encantaríame poder facer isto mismo ao vivo en a Lobeira. Con pequenos concertos, con cousas máis ao vivo. Molaríame facer o 24 horas, facer 24 horas de emisión dende a Lobeira e con peña tocando en directo, con peña asistindo en directo, etcétera, etcétera. Pero eso pola madrugada pode complicarse en directo, que poden sair aí cousas, se hai concertos e bebida, pouca broma aí, Bebida xa non a contemplaba. Non viña outra Agüiña como moito xa está. Con gas, para darlle un pouco de... Vou vos lanzar aquí en pantalla unha pregunta que fai Dorfun, que di que chega tarde e tal, nunca se chega tarde a un maratón de 24 horas. Entón, igual xa comentastes, non se comentou Dorfun, entón fagolle esa pregunta. Que consellos básicos recomendades para botar a andar algo, sexa unha asociación, sexa un festival, noutro país? Dende como atopar xente a lidiar coa burocracia local, etcétera, que diso tamén debería de saber algo. Entón, quen comeza? Mira, pois da burocracia nós ao final acabamos simplificando todo o máis posible, porque nós sí que cando creamos a asociación como creamos unha, chamalle ali a ASBL, Asociación sen objetivo, sen ánimo de lucro, estivemos funcionando así un pouco na semilegalidade porque non cumplíamos todos as... Bélxica é moi burocrática, entón non cumplíamos todos os requisitos. O sea, por exemplo, todo que era contabilidade, sí, facíamos as contas con Facenda e todo isto, pero despois máis alá, pues, por exemplo, tiñas que publicar as actas en francés no diario oficial, cada vez que había movimento de socios tiñas que facer unha emenda, bueno, era un lío porque... Nos é unha cidade que, o sea, que a xente entra e sae, sabes? En plan, non somos tantos os que levamos ali 15 ou 20 anos, o sea, hai moita xente que ven por 5 anos, 6 e despois marcha. Entón, chegado a un punto, decidimos, mira, isto non ten sentido, ainda nos vamos a meter nun lío, co cal vamos a buscar se algunha opción de facelo algo máis informal. E existe unha figura que se chama Asociación de Feito, que significa que, de feito, tes unha asociación, e entón tiramos deso. Pois, basicamente, ti tes que asegurar que nas túas actividades haxa un seguro para o que pode pasar, por suposto, e despois, pois, nós, como non somos unha asociación que movamos moitos cartos, en ningún momento vamos a ter nunha conta bancaria con 50 ou 100.000 euros, pois podes te permitir, pois, nós, eso, a conta bancaria que antes estaba no nome da asociación, agora está no nome do tesoureiro, e, bueno, é un risco moi limitado, non creo que o noso tesoureiro se vaya a marchar a Menorca a alugar barcos cos cartos da asociación, a verdade. Caran. Aí, bueno, o sea, o consello que dou para empezar a montar cousas é empezar a montar unha cousa, sabes? Empezar a montar unha actividade eso, ir un pouco aí a tope con a primeira actividade e despois xa se vai vendo un pouco todos estes temas de asociacións e tal, que é o que fixemos nós, non? Tamén o primeiro ano foi, como xa dixen, un pouco perralleiro, así que o segundo tivemos que facer a SBL, esta que di Dani, porque, aínda que nós non reteñamos nas contas bancarias de asociación miles de euros, sí que ao final as movemos dun lado para outro, con fondos propios meus ou doutro componente da asociación, pero ao final sí que se moven cartas e podemos meternos nun lío se non facemos as cousas ben.
para buscar a xente, pois vai depender un pouco do sitio, non? Eu a Dani coñecino por Twitter, o sea que redes sociais sempre a tope, se houbera unha casa de Galicia ou algo así, pois tamén ten que ser un bo punto de unión para galegos, non? O que pasa é que as casas de Galicia que fixeron unha labor fantástica, pero claro, eu creo que é outra perspectiva, é un estilo de migración diferente, era o que temos agora xa non é outra xeración, é incluso outras referencias, outras coordenadas ideolóxicas no sentido cultural, digo, non... Bueno. Sí, totalmente, pero para encontrar igual fillos de algún que le vai 80 anos ou algo así, por suposto. Tal, sí, lógicamente son outro modelo que nós pois respetamos lógicamente, pero non compartimos. O sea... E, por suposto, teñen unha ventaxa que normalmente os centros galegos, casas de Galicia, teñen un local que nós usamos en tempos en Bruselas había unha librería portuguesa que o Joaquim era moi amigo de Galicia e nos prestaba o local. Despois, cando pechou a librería, tiramos moito tamén do centro galego para concertos, historias así, e cando pechou o centro galego, pois sí que é certo que dices, bueno, agora hai que buscarse a vida para buscar un local de onde organizar as cousas. O sea que sí, no, sempre colaborar con eles, sempre, por suposto. Obvio, sí. Pero nada, lanzarse a piscina é a miña recomendación un pouco. Dani, algo que apuntar aquí? É que, joder, que por repente que me... Vaya encerrona que che fixen, porque te estou facendo currar aquí a de Dios, É que, joder, digo, sábado de descanso e ao final aquí preguntando, aquí outra vez, que o que fago sempre. Pero un placer estar con esta xente porque, volvo a repetir, non é admirable o que fan. E eu quero preguntarlles pola lingua. Porque, claro, eles están fora. Falamos da cultura, da música, de libro, arte, todo tipo, de levar ali. Pero, claro, o cuidar a lingua, o seguir usando o galego ali, que se sinte cando, a mellor, por exemplo, igual ides dous por aí falando e de repente encontrades a alguén que está tamén falando galego ali en Bruselas? Que sintes cando que non coñeces esa persona? Que notades por dentro? A min pásame máis o sea, sí que é certo, porque eu falo cos meus fillos en galego, entonces sí que me pasou en varias ocasións de xente que se me achegaba no metro, verdade, está sonando o teléfono fixo da casa, disculpas, e entón sí que se me achegou moita xente para decirme, es galego e tal e cual, entón, pois, algunha xente intentei mobilizala cara o Couto, cara o que intentamos facer, pero sí que é un placer, e sí que é un placer, eso, teño algúns amigos que teñen fillos, que tamén son galego falantes e aínda que tenden a tirar moito para o francés, é moi gratificante ver a 4 nenos en Bruselas xogando en galego, por exemplo. Sí, o sea que... Sí que é certo que se vas pola rúa podes escoitar prácticamente todos os idiomas que hai en Europa e máis alá, non? Eu ademais vivo no cuartier europeo, o sea que hai todos os traballadores das institucións, pois, lógicamente, pouco belga hai, e o francés non se escoita ou flamenco tampouco se escoita moito, non? Sí que non me ten pasado moito así de encontrarme alguén que fale galego pola rúa sabes, sen coñecelo de nada. Non sei porque ao final coñecémonos máis ou menos todos, entón xa non hai factor sorpresa ou tal, pero a ver, eu, de feito, Dani, ti non sei se estás no grupo de galegos en Bruselas, que houve así esa polémica hai un par de semanas, porque, claro, hai un grupo de galegos en Bruselas, non? De WhatsApp, que temos así un pouco a xente que nos coñecemos, que debemos ser 100 e pico agora no grupo, entraron aí a tropel uns cuantos galegos medio galegos, sí, ou ascendencia galega e tal e cual, castelán falantes, e houve un pouco de polémica, bueno, xa vos podedes imaginar como foi eso, unha guerra civil interior, e a xente que defendía un pouco... Sí, a esa xente se lle invitou a marchar porque non é que falaran castelán, porque hai xente que fala castelán no grupo, non pasa nada, senón que iban aí un pouco de somos minorizados, nos estáis discriminando, en plan, pero vamos a ver, por favor. En el gallego, ¿no? Sí. Mira, unha última pregunta para Daniel, porque me resultou moi curioso lelo, e creo que quede aquí.
por que se lle chamou a asociación o Couto Mixto? Sí, a ver, en 2006 non se coñece, bueno, vos coñecedes o que era o Couto Mixto, verdade? Ahora é algo máis coñecido, pero en 2006 eu nunca oíra falar do Couto Mixto en concreto. Entón, cando naceu a asociación, había o componente de tamén se queríase crear un espacio de liberdade e falábase moito un pouco do vínculo con Portugal tamén. Queríamos achegarnos un pouco a lusofonía. Despois eu creo que a lusofonía non lle interesamos demasiado, co cal non fixemos nada. Bueno, viñeran unha vez Uxía Pedreira e Fred Martins a presentar a Croata e tal, pero bueno, non se fixo moito traballo coa lusofonía, tampouco porque non houve interese do outro lado. Entonces naceu o nome do Couto foi con esta idea de crear un espacio de liberdade entre Galicia e Portugal, máis ou menos. Por eso se lle decidiu chamar así. E coa referencia esta, bueno, un pouco mítica do territorio do Couto Mixto. Jolín. Pois, Dani, tócache. A ver, podía preguntar... Por certo, dixo a dietista que curres e que peines a barba. Eu aí o deixo. Ahora, é que, sabe que pasa? Que ahora antes rapábame a cabeza e agora teño que peinar o pelo de arriba, peinar a barba e non me dá... É moito peinar, verdad? É moito peinar. Xa é demasiado traballo. No, é que agradecía cando me rapaba, pero ese é outro tema que xa xerou moita polémica o de que me rapara eu, e non queremos polémica. Queres un falso calvo, Dani. Son un falso calvo, como me chamaron, sí, é verdad, eso é cierto, eso é cierto. Ai, la Calvo Roca iba por ti. Pois casi se xerou aí un problema, se xerou aí un problema con moita xente. Eu repetiría a pregunta, pero claro, non lle vou a preguntar a Karan o porqué do emigración, porque creo que... Tivemos polémica interna con naming, porque ao final cada un tiraba por un lado, saíron nomes que vamos, temos aí unha lista que son para chorar, a verdade. Pero ao final, Mateo dixo aí con moito criterio emigración, cambiou do que iba a ser Festival da Emigración a emigración. O sea que, bueno, hai tela que cortar porque hai uns nomes por aí que dan pena verlos, a verdade. É que, a ver, o nome realmente, ainda que queda claro por qué, non? Pero é sencillo para chegar, creo que é máis fácil de unir a xente co festival con ese nome que igual se metes outro, Morriña Fest, eso xa está pillado, pero... Sí, Xouxere. Ao final Morriña está sobreutilizada. Eu penso que esa palabra... Claro que sí. Podemos desistir dela. Hai que coller outra. Eu non sei... Se vides a Madrid, estaría moi ben fo de Chincho Fest. Sabes? Ese non era Val, Non sei que ambiente... Pois eso está, hai un festival que se chama Costa Feira, que hai en Sanxenxo, que podría ser un pouco o fo de Chincho Fest, non? Non, é o fo de Chincho Fest en... Que non sei quen vai este ano, pero ano pasado estaba Taburete, así que, bueno. Vai Taburete outra vez este ano. Bueno, pois eso. Está todo dito. Algunha, como di algún xefe que teño eu, algunha bala na recámara? Algo máis que debamos saber sobre a Asociación Cultural Couto Mixto de Bruxelas ou sobre o emigración? Que temos pendente no emigración? Que estades movendo para o ano que ven? Pois estamos traballando niso, a verdad. Xa temos data e sala para o ano que ven, xa comentaremos máis adiante. Vale, non podes dicir. Sí, non podo porque senón igual me botan a bronca, pero sí, costou... Eso afrontar no futuro, que máis dá? Ti dio agora e a bronca xa cando chegue... Igual mellor non, pero sí, o sea, de buscar sala en Bruselas é un auténtico martirio, porque empezamos o primeiro ano cunha sala de 150 persoas, o segundo ano cunha sala de 400, e sí que é certo que este ano imos quentarnos máis, porque así somos, e imos tirar a unha de máis ou menos 1000 persoas. Porque o emigración nace de quentadas, entón... Efectivamente. Entón, o da sala sí que temos pechado, Dani poderá pensar máis ou menos calé, porque xa sabe cales hai un pouco en Bruselas, de 1000 persoas, e a data tamén a temos que xa iremos contando. Agora estamos un pouco vendo
quen traer, falando con algunha banda e tal, e buscando cuartos por aí. O sea que se nos reunimos, temos que reunirnos co señor presidente Alfonso Rueda a ver se solta aí uns cuartos para isto, a ver se nos recibe. Pero Eso vamos, estamos traballando niso no ano que ven. Pois moi ben. Pois moitas grazas, Daniel Ugarte, da Asociación Cultural Couto Mixto de Bruxelas, por asistir a esta chamada, Carán Novo do Emigrasón. Moitas grazas por asistir, foi un placer tervos por aquí. Non descarto chamarvos en tempo futuro para botar unha parolada máis grande sobre isto. Mesmo non descarto se paro cerca de Bruxelas ou mesmo en Bruxelas, de pasar por onde me digades que teño que pasar, que me oídes dicir agora. A onde pode ir a xente cando estea en Bruxelas e quera escoitar falar galego? Pois o tema físico é complicado, o sea que mellor contactádenos por WhatsApp ou por Twitter ou algo así e xa vos poñemos, xa nos reunimos. Xa organizamos algo, sí. Sede física non temos, sede física non temos. Non hai sede física. Non hai sede física, non. Ni sequera un bareto que vaiades normalmente. Non especialmente, a verdade. Sí. É que baretos, onde hai baretos fora de España? Non hai. Bueno, que temos diante da casa nos é tremendo bareto, a verdade. Ese está moi ben, hai que dicir. Sí. Dani xa o coñece. Bueno, pois moitas gracias a todos. Moitas gracias a vos e que vaya moi ben a maratón. Despídete. Se queres, despídete dele. Que non quitei. De ti. Nada, un placer. Con Dani non falará nunca, con Karen xa moitas veces. Un placer estar aquí con todos vos e que pois nos puiderades acercar un pouquiño máis ao que facedes e que entendamos todavía máis ese traballazo que facedes día a día, volos dous, máis toda a xente que está en ambas as dúas asociacións. Por suposto. Moitísimas gracias a vos por convidarnos e espero vervos na terceira edición do Emigrasón, polo menos. Oxalá tamén que temos que vender entradas, o sea que... Veña, unha aplauso. Moitas grazas. Hasta logo e ánimo. Chao. Dani, moitísimas grazas por vir a esta encerrona, porque a Dani contateino onte pola noite, dixenlle, oi, se queres mañá vir falar con esta xente tal, e veu, aí temos un espontáneo, porque xa temos por aquí ao Xacobo de Toro, benvido Xacobo, voume despedir contigo. Entón, Dani, moitísimas grazas por pasar. Nada. Convidado quedas a entrar en calquera outro momento, se queres xogar o GeoGuessr despois con Madialevo, se queres vir ao grande finale mañá pola mañá, queres volver madrugar mañá pola mañá e vir ao grande finale, o que ti queiras facer, como tes a ligazón, podes entrar e botar unha parolada. Ok, se te vas de festa tamén podes entrar. No, vou a ir a un concerto raro en min, que creo que todos os fines de semana estou de festival ou de concerto, ao volver, igual te podo contar aí como está a cousa por Coruña, pero encerrona nada, tío, porque xa nas outras dúas ocasións non puiden pasarme por aquí, que o ano pasado iba a pasar e ao final estaba en Lugo e non tiña cobertura e tal, parabéns polo que faz, porque xa día a día cos tús programas, cas túas colaboradoras, con toda a xente que estás, pero esta maratón, porque a xente seguramente non se imagina que estar 2 horas diante da cámara falando ou 1 hora xa é cansado currar e preparar todo, canto máis 24 horas e unindo a tanta xente tan distante que vai pasar por aquí, o sea que parabéns a ti, tío. Moitas grazas, Dani, do Rincón de Daniel, podelo seguir en Twitch, en YouTube, tes podcast. Sale solo YouTube, en Spotify o teño un pouco abandonado por cuestións... Por cuestións de que non nos dá a vida. Non me dá a vida para todo, entón... Ca cuarta tempada que comezarei en setembro, xa intentarei facer todo o mellor e xa publicar en todos os sitios para que a xente poida escoitar todo o que fago e os grupos cos que falo. Moi ben, moitas grazas, Daniel. Quítote daqui do directo. Grazas por pasar. Chao. Hasta logo, Daniel. E agora, déixame sacar a escaleta, porque... A ver quen era este, a ver quen... E agora está con nós o amigo Xacobo de Toro Cacharrón, que é profesor de Bioloxía e Xeoloxía no ensino público dende o ano 2007, estou lendo literal o que pos na túa páxina, no IES Agra de Leborís. Tela actualizada a páxina? Uy, no. Estou en tercera, debo bautizar en tercera. O que pasa é que desde que cheguei a tercera, puxemos a facer tantas cousas que non actualizas.
Sí, a página web é unhas cosas que teño que actualizar, non me da vida, sí, é certo, joder. Bueno, Pero polo que destacas últimamente é porque eres formador de docentes especializado na videoproducción en educación e creación de materiais digitais científicos e didácticos. Entón, eso sí. hoxe vesnos falar dun rollo moi guapo que fas coas cámaras 360, non? Eu hoxe quería estar aquí, non? O motivo dá igual, eu quería estar con Fran da Lobeira, eu quería estar na pomada, na que non pomada. estás aquí, non figura. Bueno, non é para tanto. Sí, non, apetecíame moito porque un ano participamos, eu creo que o primeiro, eu esqueci de poñer aquí abaixo que pon, o sea, aquí no nome en violeta pon Xacó de Toro, pero aí abaixo, debido a que me metín tan asiña, tan rápido, Dime. esqueci de poñer Xeoclip, porque as cousas que facemos de educación encaminadas a facer contidos didácticos para os rapaces, para os compañeiros, sempre facemos en grupo e somos Xeoclip, somos varias persoas. Entón, como xa me tiñen medo os compañeiros, xa non lles dixen nada, porque os liei tamén esta semana temos un par de saraos máis e xa non lles dixen nada desta de aparecer aí en pantalla conmigo. Xa abondaba polo menos estar unha persona hoxe aquí, non? Entón, moitas grazas por permitir que estemos aquí. Sí, nos vimos facendo na canle Xeoclip contidos didácticos para os rapaces, que creo que xa o coñecedes, e xa hai un par de cursos que comezamos a facer vídeos en 360, é dicir, esos vídeos que facíamos no que eran videoleccións encaminados ao contido curricular da aula e tamén á divulgación, pois agora comezamos a meternos no mundo do 360, que a verdade é que é duro porque editar 360 é duro. É fastidiado, pero é que non só é 360, que é 360 interactivo. Sí. Eso é rizar o rizo, é dicir, eu fixen unhas conversas en 360 e editalas levoume a vida mesma, porque pesa moito o vídeo, porque é un vídeo moi complexo para os procesadores e tal, pero xa se encima lle engades cousas que aparecen cando está xirando, aparece algo ali, aparece algo alá, no que podes premer, no que podes ir a... Por favor, como vos metedes nesos charcos? Porque gustanos complicarnos a vida monótona e aburrida, entonces hai que probar cosas novas. O tema de interactividade xa coñecíamos porque os vídeos que están en YouTube logo témolos para as aulas virtuais incrustados en un programa que se chama H5P. Non sei se soa de algo. H5P pois é unha ferramenta de autor que vale para facer contidos interactivos que liberou o MIT hai anos. E o bo de que o liberou é que se pode empregar gratuitamente, podese modificar, tunear, etc. Entón, dentro das cousas que permite, unha é o tour virtual, que podes aunar fotos 360 moi chulas, é dicir, sacas fotos 360 e logo entre esa foto 360 e lle metes diferentes imaxes, fotos, vídeos dentro da imaxe e te saltan, e logo outro... Que interesante, digo. Sí, si entrades na página xeoclip.com, hai unha lapela que pon 360 e aí podes ver algo, porque tamén temos lá por actualizar, a ver se verán se nos dá tempo e temos máis contidos. Entón, podes facer un percorrido virtual a través de diferentes paisaxes de Galiza. Temos pois, o cástico do Courel, que é unha das cousas que imos a facer o próximo día, o cástico do Courel e o glaciarismo do Courel, a praia das catedrais. Entón, ti podes ir pasando de fotos de 360 a 360 e en cada unha das fotos ti podes pinchar e ver imaxes de dron, aéreas, do sitio, vídeos explicativos, un audio que te explica, un vídeo no que hai unha persona explicándoche xusto ese lugar. Seguides con Mosqui? Ou cambiache? Mosqui ahora mismo ten un pequeno percance debido a un curso de formación que tivo un final moi pouco épico. No canto de estrelarse nun alto cumio nevado loitando contra unha pantera ou algo así,
pois un curso de formación estomballouse contra unha parede de escalada. Hostia, Perdeu un pouco o control, qué dor. logo explico por qué. Estaba formando con un compañero a outros profes no uso do dron, e había moi mal tempo, chovía, total que tivemos que improvisar, bueno, improvisar non, era unha socio, era un plan B, si fora non se podía. E era nun pabillón. E ese pabillón tiña unha zona escalada. Eu o que non sabía que a zona escalada por detrás ten moitas planchas de metal e estaba relativamente cerca e Mosqui foi contra ela. Of. Mongao, non? Mira unha pregunta que che vou facer. Estivestes xa no Xeoparque Cabo Ortegal? Pois sí, A zona que sí, me sí, sí. afecta, que é a Serra da Capelada en San Sadurniño. Sí, claro, claro, claro. Estiven hai 3 semanas grabando ao director, a Fran Canosa, grabando ao director, falando dos diferentes puntos dunhas visitas, non? Estivemos ali falando da zona de San Andrés de Teixilo, bueno, de Teixido, Teixidelo, o Val de Teixidelo, logo ali en Garita de Herbeira, falando dos diferentes puntos de interés xeolóxico. Entón, o que fixen foi gravar eses puntos en 360, saqueinos en 360, logo dentro desa foto 360 gravei a Fran Canosa en ese punto explicando xusto esa localización e logo estou no montando con secuencias aéreas que temos que gravamos co finado Mos. Estás usando 14 servidores da NASA, ¿no? Para mover todos esos vídeos en 360. Non te creas, non tanto. O que máis, é dicir, mentres esa foto 360 todo vai ben. Se complica todo moito que cando grabas o vídeo 360, que iso sí que foi unha locura. Fixemos das fragas do Mandeo, Pesa moito. o percorrido, sí, eran 60 xigas o proxecto, 70 xigas. Que barbaridade. Claro, que tens que ir todo con discos externos, claro, de repente o teu ordenador tens que actualizalo, tocou actualizalo, xa sabes Claro, como vai. entendo que É vos unha dentro do locura. que cabe tedes, pois, como é para contido formativo, ¿no? Tedes un fondo, ou mellor un fondelo ou algo tal, pero eu cada vez que lle digo eu cada vez que lle poño a miña Lucía, teño que mercar outro disco duro e tal, dime, outro máis? En serio? Xa, xa. Outro? Vas Pero, mercar pero, outro? pero Fran, eu non sabía que esta maratón Humor. era de unha, exactamente, de formato cómico, de humor. Os dous éramos gafas, pero non somos buena fuente, Iberto, non, poñémolo nos. Non Pero hai... sodes varios, non sae todo do teu peto. Bueno, depende, sí, a ver, vamos poñendo, sí, a xente colabora, sí. Claro, digo eu, o sea, Pero, no meu caso todo sae do sí, meu peto. claro, Que claro, fastidio. e logo, esa pregunta que me fixeches ti é moi mítica. Bueno, pero a consellería... Claro, De sí. feito, vou dicir unha cousa, o ano pasado pedimos a licencia, que son 3 meses que podemos pedir para facer contidos digitais e logo cedemos os contidos a Consellería de Educación. E o ano pasado, pois non nos la concederon porque dentro de un dos motivos era que decían que os contidos non eran de suficiente calidade porque non cumplíamos algúns dos requisitos que nos solicitaban, non? E iso a verdade é que nos extrañou moito porque cando foi a pandemia a TVG puxo os nosos contidos en horario do xabarín. Cando foi a pandemia. Os non los pediron para... Pagouvos por iso. Pagouvos a TVG por iso. Non. Porque sabes que No. teñen a obrigación de facelo. Non, pero nosos contidos os tiñamos en Creative Commons. Así que xa hai unhas cousas primeiras que os preguntaba, mira, canto valdría, xa dixen, mira, non vale nada. Falei tamén coa Consellería de Educación, porque é unha cosa que se fixo cunha licenza, entonces foi feito durante, bueno, por así decirlo, en colaboración coa Consellería. Nada, non houve problema. Non cobramos nada. Temos todo en Creative Commons, todo en aberto. Digo que apaguei o audio porque estaba mastigando, non quería que entrara aí o ruidiño. Nada, tranquilo. A licencia da Consellería é para crear material educativo. Sí. Vale. A Consellería todos os anos saca unha cousa que se chama licencias
eh, por estudios se chama, licencia por estudios, pero realmente hoxe en día é para crear contidos para o repositorio avalar da Consellería, para crear contidos para a plataforma Platega, que é a de formación do profesorado, e, bueno, este ano saiu tamén para materias de FP, etc. Este ano sacaron un par de modalidades novas, pero basicamente é iso. Entón, para facerse o clip, se non o dese xeito é inviable, non? Moita xente non se dá conta que para facer un minuto de ese o clip, dos últimos vídeos nos que había, nos que íbamos a sacar vídeo en 360, nos que voábamos o dron, etc., había que desplazarse, había que ir, que sei, ata Cuenca para a Cidade Encantada, ata León para as Covas de Valporquero, aquí en Galicia, que sei, a Praia das Catedrais, pois se tens que gravar 3 días, pois ou te quedas ali ou viaxas 3 días, o sea, é tempo. Sí. Por cada minuto que ves hai entre 5 e 7 horas de produción. É dicir, se o vídeo ten 5 minutos, pois non che baixa das 30 horas. Entón, só podelo afrontar se estás cunha licencia, é dicir, sen dar clase. Dando clase, fago videoproducción, fago cousas, pero é moi complicado, porque co día a día da aula, que aparte no meu centro, que teño que decir que onte estamos moi contentos, onte nos deron un selo europeo en tema STEM, Hostia. entón facemos trope mil actividades. O Departamento de 20. Ciencias somos moi activos, colaboran moitísimos outros profes, e a verdade é que si en ese plan, pues non te podes meter a proxectos de videoproducción gordos. Digo, 20 no Día da Ciencia na Rúa, que me encanta cando faz esas cousas coa rapazada e tal, de pantallas de croma, de non sei que. É dicir, a min encantaríame poder estar ao cabo da rúa en toda esa historia, pero se estás facendo cousas, non podes estar aprendendo para facer cousas. Ten que haber un equilibrio, non? E normalmente eu desequilibro cara a crear. Entón, como estou Sí, sempre... a ver, a min encántame crear, a min gustame moitísimo crear, pero crear cunha finalidade, non? Entón, a miña finalidade é crear para a aula ou para facer cousas na aula ou coa miña rapazada. Entón, o seguinte que me gusta máis, ademais de crear, é pois facer cosas con alguén, con compañeiros ou co alumnado. E aos que máis lles axudas, aos que máis lles podes descubrir o mundo, porque están empezando nesta vida, non porque o que fagas esa trascendente, sino porque, claro, está empezando a vida e o alumnado, rapaces de 11 anos, 12 anos, cousas moi que ti tes moi trilladas, que non se dá moito traballo, pois a eles lles pode sorprender enormemente e disfrutan moitísimo. Eu teño, baixan ao laboratorio todos os días, 2, 3 alumnos como mínimo a facer cousas, non? Rapaces que igual non, iso é unha maravilla, rapaces que non encaixan dentro do ecosistema que é o recreo de os que van ao fútbol, os que van ao baloncesto, os que están aí de palique e tal, pois hai rapaces que lles encanta a ciencia e facer cousas no laboratorio, na biblioteca, no laboratorio veñen a diario. Entonces, por exemplo, que iso ainda non o publicamos, fixemos unha colección de rochas e minerais que van xirando, están no YouTube, ainda non as fixemos públicas, entonces, Sí. no que entro estudiarte as rochas e os minerais así, cunha foto ou de memoria, pois as ves xirando entre 60, alta calidade, ben iluminadiños, e iso me estiveron facendo, nada, iban baixando todos os días, con calma, íbamos facendo, subindo, e eses vídeos están enlazados cun código QR a unha Tarxeta. unhas tarxetas na que están todas as rochas, a visual, e entonces primeiramente as ves en foto e logo as ves cada unha delas con código QR. Eso presentámoslo nun dos días da Ciencia da Rúa, que este ano fomos a 3, non? Fomos ao da Coruña, ao de Culleredo e o de Cambre, que foi o segundo. Eu é que, de verdade, é que me dá moita rabia non poder ir a esas cousas, porque eu sería un neno máis, de seguro. Bueno, que é fantástico. O sea, ver o Día de Ciencia da Rúa, que eu non sei se este ano antes eran 70 e tantas carpas, 70 e tantos centros, é unha locura. Tantos nenos aprendendo, porque van a ensinar o que fixeron, van ás carpas de outros para aprender que o que fan, non? Que esta vida é así.
igual que nos facemos videoproducción, e antes de poñerte a afrontar un novo formato, un novo vídeo, un novo programa, pues ti ves que foi o que se fixo, non? Sí, É ves como o tutoriais, ves... escritor, claro, é como escritor, antes de poñerte a escribir, pues terás que ler moito e ver os estilos e ver en cal encaixas. Entón, é así a vida. Vamos a ver que fan os outros, vamos a ver se me encaixa, se me gusta, se son capaces de facelo, se teño os recursos. Entón, eles van ver o que lle contan os outros e dicen, profe, isto, o no que ven temos que facelo. Entón, está genial. Que foi E o que aparte que é aprender entre todos, o sea, con compañeiros, con nenos, é maravilloso. mola moito. Que foi o que máis che volou a cabeza da ciencia na rúa deste ano? Un rollo que dixeras ti, ostris, sabes, algo que che... Sí, houve un que me gustou moito. Vasme dar un segundo porque creo que por algún motivo se desconectou o enchufe do iPad e se vai... Dame un segundo, vou a enchufar un... Ok. Mentres Un tanto, segundo. contovos que, como xa vos dixen, ao longo do maratón podedes, aparte de chamar na madrugada do maratón, dende as, eu penso que dende a 1 da mañá, dende as 12 ou 1 da mañá, podedes chamar ao vivo no maratón, tamén podedes enviar audios falándonos, porque isto é unha cousa que imos facer neste maratón que levamos facendo dende hai unhas semanas en redes, dentro da Lobeira, digo, levamos, pero acordadevos que o levamos na Lobeira Today sempre é majestático. Normalmente son eu o Barandas que anda dando polo saco en todas as redes. Entón, levamos facendo unha pregunta de dende que parroquia nos vedes, dende que parroquia seguides a Lobeira Today, podedes mandarnos audios de WhatsApp ou de Telegram que poñeremos ao vivo dicindo cal é a vosa parroquia, en que concello está, e despois falándonos de algo que ver, algo que visitar, algo que non perder, onde podemos parar a tomar algo dentro da vosa parroquia. E ímolos poñendo ao longo do día, ao longo das 25 horas. Teño por agora 5 para poñer, entón dentro de un pouquiño, cando este pa irse o mellor Xacobo, ou despois do seguinte convidado, pois facemos un tema. Porque hoxe imos ter, Xacobo, aquí, a outro mestre que ven de traballar a hostia. Imos ter a Alberto Pombo, que está xunto con Arcadio, está detrás de Aquí tamén se fala, que fixeron un traballazo tremendo co tema de Aquí tamén se fala. Entón, despois ímolo solapar un pouquiño porque el non te conocía, entón así podedes tecer aí fíos, colaborativos, Fenomenal. que é o que nos encanta na Lobeira, dicir, pero non coñeces a... e poñelos en contacto. Entón, dito isto, agora sí, sígueme contando. Que foi o que che volou a cabeza na Ciencia na Rúa deste ano? Pois gustoume moito unha actividade na que facían unha simulación de como traballaban en arqueoloxía. Entón, tiñan diferentes caixóns que tiñan diferentes materiais de un punto arqueolóxico, non? No que había as diferentes idades. Desde hai millóns de anos ata a actualidade. Entón, había diferentes indicios nas que con unha serie de claves chegabas e sabías, pois isto é do momento do asentamento romano, isto é da parte de cando estaba da Idade Media. Entón, nunha pois había resto, unha moeda da Idade Media, noutro había un trilobite para saber que era do estrato do Cámbrico, de hai millóns de anos, outra que pois había que un anaco de xarrón ou de cerámica castrexa. Entón, era moi divertido. A mí gustoume moito. Tiñan así un xarrón de cristal transparente no que simulaban os diferentes estratos e no que tiñan como marcados os puntos e logo de eso podíalo consultar en diferentes gavetas que tiñan e en esas gavetas había terra, había restos e había algúns indicios que había que buscar e con esos indicios tratar de datar o estrato. A mí gustoume moitísimo porque era unha mestura entre xeoloxía que me gustou para min, para facelo e tema de historia. Entón, ese gustoume especialmente, pero había un montón de propostas, propostas fantásticas. A min, a verdade é que todas esas cousas é o que che digo, volanme a cabeza
ata o punto claro, danme moitas ganas de formarme, de aprender, de non sei que, de non sei canto, pero claro, despois ven o señor tempo e dime, non chego para todo non chego. Entón, de que prescindiría Xacobo de Toro se é que ten que prescindir de algo? A ver, esta é unha pregunta. Normalmente te pasará como a mí, que somos xente entusiasta, non? Que nos gusta o que facemos, e entón chega a hora de ir a dormir e estás facendo algo que che gusta, no canto de irte a dormir, para dormir as horas correspondentes, pois sigues traballando e facendo cousas. Sí, E logo durmes menos do que deberás. eu Antonte non cei. Está Bueno, variado. a mí xa non me deixan. Acabo, teño fillos, entón tiran as orellas. Entón, eso estivo moi ben, porque os fillos colocáronme aparte do meu reloxo biolóxico, o reloxo dos fillos, é dicir, para, que hai que facer cousas, que a cena destes ou de tal. Entón, valeron para poñer orde cando hai cousas que me entusiasman moito, non? É dicir, bueno, estes son os límites de tempo. Pero sí, teño unha carreira contra o tempo persoal e vital, porque teño a sensación de que a vida que vou vivir non me dá para facer todo o que me gustaría facer. Pero tamén é dicir, por exemplo, a familia é algo que non podes sacrificar, eso está clarísimo. No, eso está claro, eso está claro. Eu decidín, hai tempo xa, as miñas cousas de redes quedan en Madrid, normalmente, salvo algunha excepción concreta de facer algo na casa, as miñas cousas de rede quedan en Madrid, que é onde eu estou só e podo dispoñer do meu tempo como eu queira, e a familia está na casa. Entón, cando vou á Lobeira é para estar coa familia, estar coas cadelas, Claro, facer visitas a amigos, etcétera. claro. Íache facer unha pregunta agora, pero acábase de dir. Entón, sí, vamos a ver, porque aquí nos coñecemos, xa dixemos que nos coñecimos, o sea, que nos coñecemos, que sabemos de que pé coxeamos os dous, xa sabemos quen é Xacobo de Toro na Lobeira, porque hai unha conversa con el, se non a vistes podedela ver, contou unha anécdota boísima que lle aconteceu en onde foi? En Gales, non foi? Onde foras no... Bueno, non o A do digas. helicóptero. Sí, a anécdota do helicóptero, pero esa, Ese foi Irlanda do Norte. se a Irlanda queredes ver, do Norte. tedes que ir á conversa a vela. Entón, agora a pregunta é, Xeoclip, sí, vídeos interactivos 360, en que máis andas traballando? Porque ti non és home dunha cousiña sola. Non, pois vou dicir a verdade. Os vídeos interactivos é no que quero afondar un pouco máis, porque sacamos 3 vídeos hai 2 anos que foron moi duros de sacar e que recomendo a todos botarlle un vistazo, porque nestes vídeos a idea é vamos coa cámara 360 e vamos facendo unha interpretación ambiental dun lugar, non? En concreto, unha é nas Fragas do Mandeo, para explicar como un bosque de ribeira, e entón aí van pasando cousas. Topámonos pois as pegadas de un mamífero que na versión interactiva saelle pois unhas claves e entón pode tratar de identificar cal é e responder, que en concreto eran de lontra. Escoitan cantos de aves e con móvil, cunha aplicación en que lle recomendamos, esos cantos ten que identificalo e no vídeo ten que dicilo e lle respondemos se está ben ou non. Se queren buscalo, os vídeos son Fragas da Ribeira, se poñen Xeoclip, Fragas Bueno, de Ribeira, en Xeoclip están todos. En Xeoclip están todos, non? Xeoclip están todos, sí, son dos últimos. Entón poden llevar un vistazo. E outros son de plantas invasoras, por exemplo. Entón, tamén vamos facendo un paseo a carón da Torre de Hércules, que por aí hai unhas cantas. Entonces, pois co móvil tamén, no vídeo van aparecendo, ás veces a dereita, ás veces a esquerda, ten que ir buscando, diferentes plantas, que explicamos, que planta é esta? Facemos un pouco o papeliño aí, e co móvil, coa aplicación PlanNet, escanea a pantalla e lle di o nome. E a idea de que o fixéramos ali na Torre de Hércules é porque é un lugar moi visitado e logo outros profes poden levar os rapaces, como se ve o sitio onde é, entón
aparte dun itinerario ambiental no que vexan a flora autóctona e os valores paisaxísticos propios do sitio, pois que ademais fan unha actividade de plantas invasoras, no? Que temos unhas cantas por desgracia. Sí, son unha mágoa. A primeira me parece que a usan para facer papel, a máis grande. Sí, bueno, eso está, pero eso Xa non lo foi invasor, o sea, eso foi que nos abrazamos aos invasores, dixemos, vende Paco. Sí. As outras sí nos coaron, as outras as que eu contaba por aí sí nos coaron. Sí, no vídeo tamén falamos desa, falamos do eucalipto, por suposto, e da acacia negra, que é unha pasada. A acacia negra é a que lle chaman mimosa. A mimosa é a outra. Hai dos tipos de acacia, unha que é a flor amarela e outra que é unha flor máis blanquiña. A da mimosa, tamén, como ben sabes, pois é invasora, é unha planta que hai que ter cuidado. Sí. E a outra, a acacia negra, é moi mesta, moi mesta. E ten unha flor máis blanquiña. Bueno, despois É está diferente. o plumón arxentino, que iso é... E logo está o plumón, que tamén sae no vídeo, por suposto, sae o plumón, a cortaderia. Vou facer unha cousa, porque temos varias persoas que lle deron a seguir xa, e de paso lembro o que imos facer con esas historias. Entón, primeiro darlle as grazas a Dani, a Iago Rau e a Caranovo 97 por darlle ao botón de seguir no Twitch, decirlles que gracias a eles imos plantar 2 árbores novas na Lobeira. E estos son lobeiristas e agora gracísimas a Raven Ra porque vendese suscribir en Twitch, darlle a suscribir, podelo facer co Prime, que tedes unha suscripción gratuita ao mes, sabédelo, se tedes Prime de Amazon, e vendese suscribir a canle. Entón, gracísimas Raven Ra por la túa suscripción. Dito isto, iso, o que decía, por cada novo seguimento, porque teño apuntados os números de cando comezamos, por cada novo seguimento en YouTube e en Twitch, imos plantar unha árbore nova na Lobeira, nalgún sitio da Lobeira, claro, a mí non me deixan plantar en todos os sitios, que eu quixera, pero non podemos. Entón, dito isto, seguimos con Xacobo, e como me mola moito o outro proxecto que vai vir despois, aínda que só tiñan pa 15 minutos, voulles dicir que acaben de axustar o encadre e toda a pesca, que xa os teño por aquí, e ímolos lanzar ao directo e así temos non un, senón 3 mestres aquí con nós agora mesmo, son as 12:30 da mañá, levamos ao vivo 1h30 e damos a benvida a Arcadio e a Alberte do proxecto Aquí tamén se fala, que teño aquí o cartaz. Moi boas, moi benvidos. Hola, que tal? Grazas por convidarnos antes de máis. Vouche poñer Alberte tamén aquí. Vouche poñer aquí tamén. Fala, a ver, fala. Vas me poñer o pin aquí debaixo. Claro. Queda máis corporativo así. Entón, Xacobo, dicíasme que te vas centrar completamente na 360. Bueno, vamos a intentar seguir un poquinho máis por aí, claro, habrá posibilidades. Pero andas a preparar algo máis de formación para como se chama? Para formación para docentes sobre como crear vídeos, etcétera. Vai acabar preparando Xacobo de Toro, vai acabar preparando un vídeo de como facer vídeos 360 con vinculación. Imagino que sí. Que acabaremos. Creo, O problema é o tempo. O problema é o tempo. Pero sí, de feito teño a canle Educlip, aparte se o clip está Educlip, e aí en Educlip vou subindo as cousas para formar a profes e a alumnado. De feito, no día da ciencia rúa me saudaron uns rapaces que me dixeron que me coñecían polos vídeos de formar a profes, porque algún profe veulle ben algún que tiña de tipos de plano, tipos de, bueno, sobre como crear vídeos, e yo puñan aos rapaces e queron contado con iso. Entonces,
Eu propio Sí. este ano tive unha formación contigo. Aí sí. Sí, Aí Onde? nos polos creativos. En polos creativos, moi ben. Pois nada, algún deses vídeos que vos puxen, logo descubrín que tamén os usan na aula. Bueno, co rapaces, que é estupendo, para eso fago, non? Están aí en público. Pois espero que o pasaras ben, que ese Sí, é a claro. máxima. Moi ben, que guai. Pois creado este fío, vou presentar como se debe, non? Porque Alberto Pombo, que doutor en Estudios Lingüísticos e Literarios e profesor de Lingua Galega e Literatura no Rafael Dieste da Coruña, e Arcadio González, que é entendo que licenciado en Filosofía e profesor de Filosofía, non? Porque Sí. a voz ten estas cousas. A un ponlle o título completo de doutor en Estudios Lingüísticos e Literarios e outro ponlle profe de Filosofía, digo eu. A ver, Eu non son doutor en nada. menos. O profe de Filosofía é un matao que está ali. Sí, No, básicamente sí. non creo. Bueno, faládeme aquí, teñemos que facer unha pregunta aos tres. Como vos enche o peito cando os nenos se divirten co que facedes? Comezo eu. Veña, Alberto. Pois a verdade é que nos damos aulas nun instituto moi especial, cunha porcentaxe migratoria altísima. Falamos de 35% de rapaces que naceron directamente fora do Estado español, pero cando vamos ás familias, é dicir, que forman parte desa orixe ou que viñeron con un ano ou dous, entón xa nos vamos ao 66%. Dentro diso, un de cada 10 migrantes da cidade da Coruña vive no barrio dos nosos rapaces, dos que nutren o noso instituto. E digo todo isto porque moitas veces eu son de Arteixo e hai o estereotipo, non, a respecto dos pijos da Coruña, pero os nosos pijos da Coruña son fillos da clase obreira, da clase traballadora, e entón son rapaces que moitas veces encontran a través do instituto unha oportunidade, non, unha salvación a través de as súas familias, incluso a través do ensino. Entón, o certo é que todo o traballo que un profesor pode facer non leva mellor pago que a gratificación, que é esa felicidade a que fa referencia, non? E que nós, pois, recentemente tivemos a sorte de vivir moi plenamente cos proxectos de aquí tamén se fala, non só dos chavales, sino tamén das familias. Arcadio. Sí, moitas veces, o sea, que se divirtan é algo que gusta moito, porque convertir actividades de un instituto en algo divertido a veces adoita ser algo moi difícil de conseguir, pero en realidade eu creo que o que máis ilusión nos fai é que eles se ilusionen moito coas cousas que fan no instituto ou relacionadas co instituto, porque eso vímolo, foi moi significativo, foi un momento moi significativo cando fixemos o festival. Nos tiñamos un grupo de rapaces que estaban... Hola. Aquí, vale, xa está. Tiñamos un grupo de rapaces que estaban facendo, un grupo de rapaces, os rapaces do equipo de dinamización, 30 e pico rapaces, que estaban facendo o traballo de produción ali no festival, e cando acaba o concerto Boyanca Costova, e baixan polas escaleiras do escenario, non? A zona de backstage, hai unha serie de estudiantes nosos que están por ali. A maneira na que os recibiron aos artistas, a ilusión que tiñan, que soamente a ten un adolescente, sen ironía, sen cinismo, sen ningún tipo de cortapisa, eso foi un momento que resume moi ben esa ilusión dun adolescente con algo que de repente co que se atopa e que o mellor é a primeira vez que o fai, porque na adolescencia hai un montón de cousas que é a primeira vez que as faz. Entón, con nós, pois coas actividades que facemos, ás veces, non sempre, pero ás veces, sí que nos pasa iso. Que sexa a primeira vez que gravan a un artista, ou a primeira vez que ven unha actuación en directo, ou a primeira vez que fan unha campaña que sai nos medios de comunicación. Iso, esa ilusión que ves nos adolescentes, eso sí que é algo que impacta realmente, porque te lembras de cando ti eres adolescente, e porque non é en adultos ese tipo de ilusión tan pura. Jacobo, tes un lío montado aí. Agora toca chat. É que estamos nun piso, viñemos un par de días aquí a pasar o fin de semana e este é o camarote dos hermanos Marx.
Nada, non pasa nada. Como che enche o peito cando ves eses nenos, no? Eso que dicías de os nenos que van polos postos de ciencia na rúa e miran e venche, profe, temos que facer isto po ano tal, como che enche o peito? Nada, é o leitmotiv de ser profe, no? É o que máis mola. Que os rapaces teñan ilusión por facer algo e que non sexas tío que anda propoñendo, sino que veñen eles a propoñerse. E se facemos isto? E se continuamos por aquí? Entón, esa inercia e ese ir da man con eles, pois é o que máis gusta da profesión. Sabes, o mellor destino que pode ter un profe é que o teu alumno deixe de precisarte. Porque é que fixetes ben o teu traballo, non? Entón, cando participas con eles en este tipo de proxectos, velos traballar, madurar, que comezan a ser independientes e autónomos, pois é o mellor. Perdón polo follón, pero non sei se me está coando aquí o meu pequeno está aí voltando. Se queres, voute dispensar para que poidas facer vida tamén, que é do que se trata. Se tes algo máis así que nos contar do que está por vir en Xeoclip, e así xa te dispensamos, podes marchar e quedo aquí con Arcadio e pomo en boa compañía. Moi ben. Pois moitísimas gracias a todos, grazas por deixarme participar hoxe aquí con todos vos, foi unha alegría, alegrome moito coñecervos a vos, que sei do vosso proxecto, que tamén participamos en Cerceda, e nada, pois vémonos seguro que así en algún sarao deste. E gracias a ti, Fran, e moito ánimo polo que se queda. Sí, aínda queda, levamos 1 hora 36, grazas, Xacobo, retírote xa do directo. Unha aperta moi forte, gracísimas por vir. Levamos xa 1 hora 36 minutos, 37 minutos xa, iba a dicir 57, pero non, 37 minutos, 1 hora 37 minutos ao vivo. Voume poñer, porque é de rigor ter a xente ordenada, é a miña pedrada esa, entón non hai que facerlle. Entón, agora sí, Alberto e Arcadio, contádeme, aínda que Alberto xa mo contou en privado cando nos vimos, pero agora contádeme pas ondas como xurde, como nace ese proxecto tan chuli que é Aquí tamén se fala galego. Dalle ti, Pombo, dalle ti a primeira parte, despois eu fago o espectáculo de sempre. Pois nada, Aquí tamén se fala. Cando cheguei ao Instituto Arcadio xa estaba ali. E a min tocou unha definitiva no Rafael Dieste. Eu vivo na Coruña, eu teño moita vinculación con esta cidade, entón era un espazo que quería que me gustase moito o instituto, o meu centro de traballo, porque podría ser o do resto da miña vida. Entón, eu cheguei, estou acostumado a facer proxectos con rapazada, pero estiven así os primeiros meses de perfil baixo, e Arcadio acababa de coller a dinamización, e cara a terceira avaliación, comezamos a contactar. Todo partiu dunha aula de cuarto da ESO, na que o temario de literatura en cuarto da ESO comeza coas Irmandades da Fala, xa viron todo o rexurdimento, etc. Pero todas esas irmandades non deixan de ter un peso moi forte a través da Coruña, que é un pouco a capital do galeguismo. Entón, os rapaces fascináronse con todo iso, coa creación desde a Real Academia, Cova Celtic, esas cousas, etc. E eran moi conscientes do prexuízo que eles a veces tamén arrastraban, que mencionaba antes a respecto da cidade da Coruña. Entón, de todo iso xa xurdiu a necesidade de crear algo que rompese con todo iso e de mostrar e evidenciar que hai xente como a min, como Arcadio, como Mónica Reigía, como Rubén Melide, que forman parte do equipo de dinamización e como tantos alumnos nosos, que viven con naturalidade en galego. Entón, xurdiu así esta campaña. Arcadio máis e eu comezamos a falar de colaborar, comezou a botar unha man, e aí vimos, primeiro, que conxeñábamos como amigos, que tiñamos cousas en común, e despois que podíamos continuar esta liña, porque había bastante forza de traballo por parte de ambas partes, bastante vontade de traballar, e bastantes cousas en común, bastantes relacións entre os dous. Non sei se che deixei ben aí a segunda parte da que falas, o pase. Sí, perfecto.
botando, sabes, unha collera así. Sí, pois nada, iso, a campaña que fixo Alberto cos cuartos da ESO o curso pasado funcionou moi ben, que xa era esa campaña de poñer os cartaces como que tes aí detrás, de aquí tamén se fala galego. Os rapaces, a previsión, o compromiso, non, que tiña Pombo con eles era de poñer 300 e puxeron 500, o sea, foi unha pasada. A verdade é que unha xeración esa de cuarto que este ano fixo primeiro bacharelato, que ano que ven temos en segundo, que é un espectáculo, non? En todos os sentidos, ademais, a nivel humano, a nivel académico tamén, non sei. Entón, eso, a final de curso, casi nos últimos meses, foi cando fixemos isto, comezamos a falar, non, de diversas cousas, vimos que tiñamos cousas en común, e había unha que tiñamos en común que era a música, que as dous nos gustaba moito, que os dous, tocamos, tivemos bandas e todo iso. Entón, ocorreusenos facer unha segunda sección do Aquí tamén se fala vinculada á música e vinculada á grabación de artistas, o sea, a grabación de actuacións en directo. Facer formación ao alumnado, que o alumnado aprendese a gravar a un artista tocando en directo en acústico, tanto en vídeo como en audio, que aprendese a montalo, a editalo e a subilo á rede. Ese foi o plantexamento para este curso. Facer unha campaña máis masiva co tema dos cartaces, porque o curso pasado xa Alberto recibiu pois como peticións ou preguntas de xente de outros centros, sobre todo da Coruña, fundamentalmente, pero tamén de fora, que se interesaban un pouco para ver se podían participar de alguna maneira. Entón, decidimos abrilo. A cousa foi, pois, igual que os rapaces puxeron 500 cartéis cando tiñan que poñer 300, nos contábamos con que se sumasen 20 centros. En decembro había 150 xa, en xaneiro había 200, ou en febreiro había 200 centros, xa que son os que se quedaron ao final. Centros, eso, pois de toda Galicia, de primaria, de secundaria. Sumouse a aula hospitalaria da Coruña, que foi un momento moi bonito para nós. Tamén algunha universidade ou centro máis vinculado á formación profesional, un pouco de todo, escolas de idiomas tamén. Entón, abrimos a campaña, comezou a ser unha campaña de dinamización porta por porta, negocio por negocio, moi masiva, con uns números de milleiros de estudiantes, milleiros de locais dinamizados, e despois fixemos a formación cos rapaces nos obradoiros de audio e de vídeo, con Tomás Ajeitos, de Estudios A Ponte en Compostela, e con Alberto Castaño de Axencia B, de aquí da Coruña, e comezamos a gravar. A primeira grabación fixémola en decembro, a comezos de decembro, non sei se pouco despois da ponte esta que hai a comezos de decembro con Lucía Aldao, e sacamos o primeiro vídeo. E a partir de aí, digamos que a propia resposta que tiñamos de tantos centros de unirse á campaña, a resposta tan positiva dos rapaces a esos obradoiros de formación, e o ben que saiu o primeiro con Lucía, que ademais foi moi guai o momento de gravar con ela, foi o primeiro, estábamos moi nerviosos, ela pois foi todo cariño e amor e simpatía cos rapaces e dalo todo como se fose un adolescente máis, de alguna maneira, non? Aí como involucrándose totalmente, saiu todo tan ben ao principio, a resposta foi tan boa, e coa axuda tamén do resto de compañeros que estaban no equipo de dinamización, de Mónica, de Melide, de Andrea, e sobre todo da dirección do centro, que capitaneada por Mateo Torres, que é o actual director, do centro, que nos deu sempre moitísimo apoio. Entón, a partir de aí, eu creo que a partir de Nadal, que tamén falamos co Depor, falamos co Racing de Ferrol para que entrasen na campaña, porque queríamos que... Cuidado, dato importante, o Racing de Ferrol entrando na campaña. Cuidado, porque Ferrol é unha cidade moi castelanfalante, Dice de Coruña, pero Ferrol por aí lle vai, Sí, aí a verdade é que os datos son os que son e son alarmantes. Pero hai que decir que nesa reunión que mencionaba Arcadio co Racing de Ferrol, a primeira que tivemos foi co Depor, coa directora de comunicación, Mercedes Cernadas, que sempre contamos o mesmo. Nos íamos con 2 peticións e ela ofreceu 5. Quero decir, o propio Depor marcou unha liña que non xa
de alguma maneira pedíamos aos outros clubes. Pero hai que decir que o Racing de Ferrol tivo unha implicación inmediata até o punto de que nos reunimos o 26 de decembro con eles e eles ofreceronse a ter a reunión aquí na Coruña, explicaronse un pouco o proxecto que ten o clube educativo e non deixaron de crear contido, é dicir, mesmo chegaron a dedicar e enténdase que o Racing está en segunda división, as cousas dependen xa de la Liga, as autorizacións para que nos puidésemos ir dar unha rolda de prensa ou acceder aos estadios non dependen só do Racing. E decía que hai que pensar, por exemplo, e además tivemos moita fortuna, que dedicaron un partido, aquí tamén se fala, en lugar de escoller un patrocinador privado que puidese nutrir económicamente o clube, ese día no estadio constantemente aparecían as imaxes de aquí tamén se fala. E nos rótulos luminosos, que eu quería contar, que están sempre a carón da erva, pois ian aparecendo aquí tamén se fala galego e empresas multinacionais a veces que colaboran co Racing de Ferrol, non? E xusto tivemos a sorte que o partido iba 1-1 e no minuto 80 e pico casi acabando, o gol que se retransmitiu, o gol da vitoria do Racing de Ferrol que se retransmitiu en todas as televisións, etc., foi xusto no momento que aparecía a publicidade de aquí tamén se fala galego. Que E guai. isto non é casualidade, Isto non é casualidade. Hai un dato que isto é un feito. Todos os equipos, e son moitos, porque son os de fútbol hai varios, o Obradoiro, o Breogán, equipos de balonmano, de voleibol, MB, o balonmán Cangas, o fútbol sal Pescados Burelos, hai un montón de clubs que se uniron á campaña, todos, absolutamente todos. Cando se uniron, no partido seguinte gañaron. Todos. Cuidado. Pois aí estarán o resto dicindo, pois hai que unir, hai que unir que... Bueno, aí queda. Rompería todo cando se unan dous que vayan xogar o fin de semana seguinte xuntos, sabes? Eso partirá ese día xa. Bueno, mira, pasou. Pasou co Obradoiro e o Breogán. E cal gañou? Ganou o Obradoiro, pero porque estaba moito máis necesitado. Sabes que molaría, Arcadio? Eu que levaba 12 partidos sin gañar. Digo, aínda que fora mentira, molaría moito que dixeras agora, empataron. Ninguén probar, baloncesto imposible. Pero estaba moito máis necesitado o Obradoiro. Mira unha cousa, porque Arcadio, eu sen sabelo, cando falo con Alberto, e me di quen é Arcadio, digo eu, Cona, Arcadio, que instrumento tocabas en Os Amigos dos Músicos? Pois casi todos. Nas crónicas, que instrumento tocabas? Nas crónicas, pois non sei se gravei algunha guitarra, ou, bueno, o saxo, seguro, sí, o saxo seguro que gravei eu. Pois aquí Arcadio sae, isto vai para a xente que seguides a Lobeira Today, nas conversas da Lobeira, durante o ano pasado, durante a última tempada das Conversas da Lobeira, soou de intro de eses directos das Conversas da Lobeira as crónicas dos Amigos dos Músicos, que é un tema que me encanta, bueno, encántame o vídeo, encántame a canción, e que moi guai autorizaron a usar a Lobeira Today ese tema para esa intro das conversas. Entón, Arcadio, moitas grazas pola parte que te toca, porque foi todo ademais super profesional. É a primeira autorización escrita que me chega ao mail, autorizamos tal o uso ata setembro de tal, non sei que, dixen, joder, que profesional todo, macho. Sentíme moi guai e douche as grazas por iso, a ti e o resto dos Amigos dos Músicos. Sí, nada, gracias a ti por pensar en nos naquel momento para a cabeceira do programa. Voltaría a grupo sempre unha maravilla poder, pois eso, que a súa música sone e tal, e nada, ademais é unha canción de Jaime Mateo, que era compositor, cantante, batería da banda, que morreu hai pois 2 anos, e bueno, foi a canción que foi adianto dese disco. Gañou o premio Mestre Mateo, non? O vídeo. Sí, o vídeo ganou, sí, o vídeo foi que o fixo o chaval de Prenom, bueno, non me sabe o nome agora, pero o que tiña o grupo Pantis, que estivo en Telephone Roots e tal, fixo o vídeo fantástico, que sale Jaime no vídeo, foi unha experiencia maravillosa, Jaime sempre o contaba e tal, e ganou o premio, e ganou
No, o vídeo non ganou o premio Martín Codas, ganou o premio en Cannes, Cannes. no Festival de Cannes, a mellor videoclip. Eso creo que foi o premio que tivo ese videoclip en No, Cannes. e o Mestre Mateo, a mellor vídeo musical, penso que sí, Non me Mátame sona. agora, pero eu penso que algo lera diso, pero bueno. Temos tantos. Claro, é do que se trata. Que temos pendente? Porque agora entendo que xa rematou o curso, xa ides folgar, voulle poñer vírgulas, ides folgar un pouco do proxecto, aínda que seguro que non, seguro que ides rumiar na cabeza máis cousas e tal. Que tedes previsto para o ano que ven? O mundo, por exemplo. Nós temos previsto folgar pouco porque xa temos marcadas reunións para esta semana de traballo. Ainda temos que facer algunha memoria, presentar algunha cousiña, pero sí que un pouco para que te fagas unha idea de como traballamos, cando este ano comezou o curso en setembro, debeu de ser polo mes de outubro que xa dixemos, o ano que ven podemos facer tal cousa, non? Entón, nós sempre estamos con ideas de continuar todo isto. Aquí tamén se fala, non deixa de ser agora a nosa etiqueta e a nosa bandeira. E nós non nos imos centrar xa na campaña dos cartaces. Creemos que xa se fixo. Antes, Arcadio anunciaba algún número, non? Podemos estar falando de chegar a 50.000 espazos, 25.000 rapaces traballando de forma activa, etc. Xa está. Nós agora xa estamos noutra película. Entón, este verán temos esa idea que ainda non podemos contar, que contaremos pois a partir de setembro probablemente, que darlle forma. Pendentes estamos, en setembro. Temos un compromiso xa feito coa rapazada e mesmo diría que coa cidadanía, que é a organización da segunda edición do festival, e temos idea de continuar traballando dunha forma moito máis marcada, se cadra, aínda que é parte da marca da casa, non? No audiovisual, que os rapaces asuman aínda se cadra un rol máis activo diante das cámaras e non só por atrás, que os seus relatos non deixan de ser vidas ultra interesantes e inzadas de experiencias de todo tipo e recentemente, precisamente con Rubén Melide e noutro acto, Rubén Melide é un dos compañeros de aquí tamén se fala, estamos falando con un profesor que facía un pouco de ilusión, non, ao fenómeno migratorio, non desde ningún punto de vista racista, ni moito menos, mas sí desde un punto de vista da lingua, non? E a súa visión era que, claro, nunhas circunstancias como a nosa, nunha nación sin Estado, pois con estruturas máis febles e coa presenza do español, que de alguna maneira, bueno, pois todas esas vagas migratorias debilitaban o idioma, cosa que nós discordamos, pero vamos, de raíz, a propia conformación dese equipo de iniciación do que falaba Arcadio son rapaces latinos, africanos, europeos, mesmo asiáticos, non? E moitas veces parece que hai unha exixencia, ainda bien hai pouco tamén, un escritor que facía un comentario que podía entenderse por esas liñas, parece que hai unha especie de exixencia a respecto das persoas que veñen de fora cando é unha cuestión nosa, nacional, dos galegos, de integración. E nós aí, e se cadra rompo aquí a humildade, pero temos moito orgullo dese pin ou desa bandeira, non? Da idea de que aquí tamén se fala, a nós tamén nos serviu como un modelo de integración non só para moitos rapaces, sino para moitas familias. E aí temos, pois, nas redes sociais, non, moitas testemunhas que a nós nos enchen de profundo orgullo e que teñen moitas veces que ver cos propios rapaces formando aos pais, pois, non só latinos, non? Porque hai unha historia moi bonita, que temos unha alumna que se chama Carmen Boquete, que ten un pai que é galego, como indica o seu apelido, e é un pai, se mo permite José, que é seu pai coruño. Entón é un tipo que fala, pois, como fala a xuventude da súa época urbana da Coruña, non? E ela, pois, a través do traballo que se fai desde o Instituto a favor da dinamización e creando espazos de prestixio, conseguiu reverter ese papel e que seu pai agora fale galego, non? Entón, para nós, eses exemplos, ou de Mico Vázquez, que tengan aí xaponesa e xa se comunican entre elas en galego, ou de Oli Rivas, que tengan aí vivindo en Cumaná, no Caribe venezolano. Esa historia a min voloume a cabeza. A historia de Oli. A historia de Oli voloume a cabeza. Queres que contemos? Por favor. Queres la contar ti, Arcadio? Bueno,
Sí, Oli, pois eso, é un rapaz do noso instituto que está agora mesmo, está en segundo da ESO. O ano pasado tivo Alberto nun agrupamento de galego. Os agrupamentos son, pois, grupiños de rapaces que saen dunha aula para dar unha asignatura en concreto, pois porque a veces, pois, bueno, unha axuda para desdoblar os grupos e traballar con máis comodidade, non? Entón, Alberto tivo nun agrupamento de galego o ano pasado. Oli é un rapaz moi alegre, moi carismático, ademais, e leva aquí 5 anos. E leva aquí 5 anos vivindo coa súa tía e co seu padriño, dos que sempre fala auténticas maravillas, non? E aparte, nos puidemos coñecelo xa varias veces e así. A nai de Oli está en Venezuela, en Cumaná, e o rapaz vive aquí, mandouno para aquí para que tivese, pois, ao final, unha oportunidade, é dicir, para que se formase, para que se labrase un futuro en Europa, en Galicia, en Europa. E a nai está ali. Entón, este curso, cando Oli comezou a saír moito, non? Nos vídeos de Aquí tamén se fala, porque un dos líderes do equipo de dinamización, non? Xunto con outros, non? Como Carmen, como Darío, como Mico, hai moitos, pero el, polo seu carisma, polas súas características, pola súa implicación, ademais, é un dos que máis implicados está nos obradoiros de sonido, por exemplo, el é dos que máis sabe diso, pois é un dos líderes. Entón, sae moito. Entón, a nai vía todas esas intervencións súas, non? En vídeos, en redes e tal, e a nai estaba tan orgullosa que mercou unha televisión, unha pantalla, para poñerlle as imaxes aos veciños ali en Cumaná, aos veciños, as veciñas, para poñerlles como Oli estaba triunfando, como está triunfando a través do seu traballo no instituto, non? Da súa formación académica, como está, pois, triunfando nas redes, no audiovisual, na televisión, en Europa, en Galicia. Con moito orgullo, pois eso, móstrallo a todos os seus veciños e veciñas. E tamén nos dixo Oli que a nai que está, pois, aprendendo galego para poder, pois, tamén entender moito mellor, pois, todo o que Oli está dicindo e como se está empapando dunha lingua que lle está dando o seu fillo unha oportunidade, pois, unha oportunidade de formación, de exposición pública, de chegar a contextos os que non chegaría e aos que está chegando a través precisamente do uso da lingua galega. Un último apunte, moi breve, quedanos 2 minutiños antes de que entre a nosa dietista de cabeceira. Entón, como credes, sobre todo esta pregunta vai para Pombo, como crees, Alberto, que amobla unha cabeza monolingüe o aprendizaxe dunha segunda lingua, sexa esta cal sexa? É dicir, a aprendizaxe neste caso para un castelán falante que non aprendeu galego nativamente, como amobla a cabeza, como prepara a cabeza para máis linguas despois? Ti que Claro, pode haber, quer dizer, non vou decir máis que obviedades, non vou falar aquí nada filolóxico, non moito menos, mas desde un primeiro plano, aprender unha lingua é poder ter un acceso pleno a unha cultura, non? E pois neste caso, se falabas do galego, unha cultura viva, unha cultura milenar, unha cultura moderna, unha cultura que desempeñan pois milleiros de persoas no seu día a día e que ademais esa cultura te permite conectarse co mundo, non? E de feito nós, de cara ao ano que ven, queríamos traballar un pouco nese mundo lusófono e tal tamén para evidenciar aos rapaces, pero xa nese plano meramente hedonista, de prazer, etc., dominar unha lingua ou acceder a unha lingua é acceder a un universo novo e unha maneira nova de comprender o mundo. Xa desde o punto de vista estritamente práctico, desde logo, aprender unha nova estrutura lingüística permite activar unha serie de mecanismos que facilitan a aprendizaxe de outras. No noso caso, falamos dunha lingua romance, unha lingua que se conecta con moitas outras. E falamos destos rankings que se fan a veces, non? Dunhas linguas máis conservadoras a respecto do latín, xunto co romeno, por exemplo. Entón, esas estruturas, e vou poñer un exemplo por se non se acaba de entender, cantaren, unha forma latina, non? Cantar. Esa M é unha marca de acusativo que desaparece xa no século I antes de Cristo. Por lo tanto, queda a forma cantare, que calquera un de nós coñecemos eu a miña nai, non? Has de cantare.
non deixa de ser latín. Decía, esas estruturas, ademais, tendo en conta a lingua que temos, co que se conecta, etc., permítenos moi facilmente, non, para un galego, non digo falar, sino comprender ou acceder a textos escritos en italiano, en francés ou en tantas outras linguas. Entón, é unha riqueza, é un patrimonio e é algo que creo que o alumnado máis consciente, as familias máis conscientes, etc., son conscientes, perdón pola redundancia, de que non collelo sería unha absoluta renuncia. Algo que engadir, Arcadio? Nada, nada, o único tamén sinalar como de alguna maneira estos rapaces que, a nosa experiencia, que aprenden galego, que veñen de fora e aprenden galego e tal, tamén esa adquisición dunha identidade no lugar no que viven e de sentirse menos foráneos ou menos estranxeiros, sen necesidade, por suposto, de renunciar á súa identidade como venezolanos, como caribeños, como americanos, o que sexa, ou senegaleses, pero adquirindo tamén, a través da lingua, unha proximidade e unha identidade propia do lugar no que viven, da cidade na que viven, porque a Coruña, hoxe, é Oli, é Juli, sabes, esta xente que vive na Agra, que vive que vai a xogar a mariñeiros. Adquiren unha cercanía maior que moita xente que xa naceu aquí. Pois pode ser, pero é moi importante, porque eles son Galicia. Bueno, pois dito isto, Arcadio, Pombo, toda a xente que está detrás de Aquí Tamén Se Fala, parabéns polo grandísimo traballo, parabéns por todos os premios que levades acadado e que señan moitos máis, que medre moito máis Aquí Tamén Se Fala. Aquí, na Lobeira, e aquí, no Obradoiro Dixital, tamén se fala galego. Moitas grazas por pasar pola Lobeira a contarnos deste proxecto. Douvolo parabén e o ata outra, para que sigades coa vosa vida. Eu sigo aquí nesta silla e imoslle dar entrada á nosa dietista. Moitas grazas por pasar. Grazas a ti, Fran, e moito ánimo para todas esas horas que che quedan por diante. Imos duro, teño moito café feito. Chao. Chao. Bueno, e agora, antes de lle dar a entrada á dietista, que lle daremos por detrás dun vídeo tamén, porque preparei uns vídeos así pequeniños. Este non o preparei eu, este vídeo é de Sofía Naseiro e preparouno da asistencia do Obradoiro Dixital Galego á pasada Culturgal en decembro. Entón, vou vos poñer ese vídeo a ver se me dá tempo, no tempo que dura ese vídeo, que son 2 minutos, a ir ao baño. Se non, cando volvas a ir a cousa, pois vai estar xa Sandra aquí, xa vos fala Sandra e vos di hola. Entón, imos aló, veña.
Non te escoito, Fran. Pois eso, asóciate. Benvida, volvo a dicir o mesmo, benvida, dietista realista, a este maratón, este terceiro maratón da Lobeira, no que estamos inmersos xa, estamos bogando cara ao final. Levamos 2 horas e 5 minutos en directo e de que imos falar hoxe? Porque tiñamos unha cousa na escaleta que mesmo se me colou nas publicacións da escaleta, pero esa adiámola para a vindeira tempada. Entón, de que imos falar, Sandra? Bueno, antes de nada, estás bebendo auguiña? Estás bebendo? Sí, teño auga. Vale, iache dicir antes que te moveras, pero como xa fuches ao baño xa aproveitaches, Que porque teño aquí piña, no seu zume, melón, saben que comeches antes. teño froitos secos en sal, teño melón, e teño 2 tarriños destes que venden sabes os tarriños de medio litro de chocolate de churros? Sí. Estes tarriños, estas xarriñas que teñen a asa e toda a pesca para levar o chocolate de plástico. No. Pois teño a comida e a cea aí preparadas. Moi ben, así me gusta. Unha ensaladiña, así de brotes e estas cousas. Moi Planificación. Como ten que ser. Así me sí. gusta que aprenderas. Pois íamos falar de hixiene alimentaria, pero fallounos aí un pouco. Entón vamos a facer un pouco o resumen de todos os 26 programazos que fixemos. Teño que dicir algo importante. Eu nunca vexo outra vez os programas. Normalmente non me miro. Pero, mima, o sea, 26 programas e de cousas que falamos, flipei comigo mesma. Todo de balde, por certo, todo de gratis, menos un que o quitamos, pero o resto, mima, non vos podedes quixar da dietista. Aí todo... No, pero o que quitamos non é que o quitáramos, é que foi erro meu, eu teño descargado, pero non o transmitíramos en YouTube, non sei por qué. Non, o de etiquetas dixenche eu que o quitaras. Vale, e quitámolo, está quitado. Está quitado. Perfecto. Ese está quitado. Ese, se a xente o quere, pague. Que fale comigo. Ese vendémolo. Facemos un coffee rapidiño, facemos un coffee ou un algo desto de crowdfunding, se queren o de etiquetas, que falen coa dietista realista. Home, a ver, o resto todo é de balde, gratuito, pero hai algúns que son moi específicos que outra xente por aí os cobra a pastizal. Entón ese, pois, hai que poñerse en valor tamén. E nada, dime conta do traballazo todo dos 26 programas, algúns mellor, outros peor, sempre hai algunha metedura de pata, pero con máis letra, con menos letra, pero tedes aí para ver e ver. E logo tamén se ve o cambio físico que tivemos os dous. Sí, macho, porque eu estuve máis delgado algunha vez, e con máis pelo, ao mellor. E con máis pelo. E nada, pois imos ver un pouco as parolas da dietista. A primeira consulta foi de facer dieta sí ou non, un pouco de... Para velo por se estades pensando en facer dieta. Agora igual xa chegamos un pouco tarde porque no verán e cando todo Dios se pone en dieta, pero normalmente en marzo, abril, por aí, é cando a xente empeza, bueno, operación bikini. Entón este programa podedes buscalo, que está aí na lista. É super interesante. Falamos de por que as dietas non dan resultado, ou sí. Falamos... non? Que? Que pouquiña letra me pos, que guai. Pois isto é copiado do programa, o sea, isto é PowerPoint do programa. Sí, xa puxexe despois estudios aí completos. Sí, en algún sí. Porque, home, tamén hai que falar para xente profesional, que lle gusta os estudios, os papers, estas cousas. Viche o que nos puxo Pusquis Celta, que puxo eu son dietister. Home, a ver, ou hai un programa que casi foi todo sacado del... O de receitas, non? Fora. O de comidas así. Chegaremos a él. Sí. Entonces, a dieta de caixón. E tamén falamos de por que caemos nas trampas das dietas. Sí. O segundo programa, a segunda consulta foi sobre o almorzo. E claro, falamos do porridge. Os almorzos saleu o porridge, ese porridge rico que tanto mola. Vou facer un esta noite. Esta noite vou preparar un porridge para mañá almorzalo.
Vale, Que non teño almorzo, ves? Non teño almorzo planificado. pois o porris pódese deixar prefeito, logo só é quentalo e... Que teño aquí, e que ademais estou me dando conta. A ver, que soa un pouco a habitación. Estou me dando conta que teño aquí... Espera, porque vou pasar aquí. Aquí. Teño aquí isto que o merquei no como se chama? Mercadona. Que estaba utilizando pouco a mesa. entón teño a leite aí, igual deixo un par de bricks desta leite con un pouquiño de avea que teño ali e tal, nunha xerra. Bueno, pois nada, para que non o saiba, o porris é avea, flocos de avea, leite, e xa está. E logo se lle poden botar engadidos. Normalmente cócese, cociñase. Sí. A avea é un dos poucos cereais que podese comer cru. Coidado se a cocedes, hai un detalle que me pasa a min moito. Se coce o porridge, a ver, espera, despois lanzo o que te está rindo, porque xa o vi. Se coce, tende a inflar moi axiña, pásalle como a todos os farináceos, no? Que cando empezan a quencer e toda a pesca empezan a engordar e queimase moi fácil. Entón, tede cuidado se a cocedes, estar pendentes de cando empeza a engordar para non queimala. E agora di Pusquis aquí, o porris ese lévano moito nos nosos parques, non? Non, pero podían. Por certo, hai un grupo que se chama Pin Porris, que é de aquí de Pontarea, seguidos, xa que estamos. Pois falamos dese dos almorzos, como sempre dimos receitas, estas cousas. Terceira consulta foi sobre mitos. Porque fixemos 2, fai pouco fixemos outro. E falamos de cousas, míranos aí. Dime conta que pos moito esa cara de interese. Sí. É que aí, seguro, esa é a miña cara de estar lendo. Pode ser. Claro, xa estabas chosco daquela, non tiña os gafos. Non sabía que vía mal, pero claro, eu estaba intentando ler, porque vos non vos dades conta, pero eu non vexo a toda a pantalla o que se está transmitindo. Teño que ter todo o programa de transmisión, entón o que estou vendo é unha poñámoslle que no recadro estou vendo isto, o que sae a rede, non? O que vos vedes a toda a pantalla eu vexo así, e polos bordes, pois vexo todo o tempo que levamos, a xente que hai vendo, todos os comentarios, etc. Entón, claro, a veces teño que facer así, e teño que achegarme, e está o micro aquí, entón non me podo achegar máis. É un rollo. que me poñas texto moi pequeno porque non o leo, claro. Bueno, pois dime conta que puñas moito esa cara. Agora sí. igual xa non a pos tanto, agora que usas óculos. E nada, entre os mitos tamén falamos do chocolate, un dos meus alimentos prefes, que non ten por que ser un alimento prohibido e pode entrar perfectamente na alimentación diaria. A cuarta consulta foi a compra. Esta ten tamén moito material de valor, como se di. Sí, falase moito deste e deste outro. Ahorras más que tiempo. Contido non patrocinado, pero bueno, se queren patrocinalo, estamos abertos. E bueno, dimos dicas de como facer a lista da compra, de que alimentos deberían entrar, que alimentos son máis superfluos, pero poden entrar igual, pero sabendo, sendo consciente, e alimentos vos procesados, o que eu chamo, bueno, os profesionais da nutrición chamamos os vos procesados. Mira que lamidiño levabas o pelo aí, que como sempre, o meu chichiño. Pero tes a mesma cara de... Non me, a cara de atender, joder. Dime, veña, seguinte. A quinta consulta foi somos unha ración. E falamos das racións. Somos unha ración. Era, sí. E falamos diso, de si hai que pesar, de como saber as racións, de utilizar a man para saber as racións, do método do prato, o prato de... O que? O prato de... O prato de... Como era, home? O prato de... prato de Oxford. De Harvard. De Harvard! O que pasa que eu sabía que era de Oxford.
o de Harvard, que non é o de Bristol. O de Bristol é o outro plato. É outra O cousa. plato de roca, o que pon roca en azul. É o das cacotas. A Tamén sexta... é que me están berrando polo WhatsApp, sabes? Porque claro, eu teño unha parente que traballa na competencia de Carrefour e de Mercadona. E di, o Alcampo, e digo eu, que me mande o jingle que poñemos aquí non vira. Cal é o jingle do Alcampo? Ten? Hostia, agora me... Tiña. Eu recordo o primeiro de Ferrol, o primeiro, cando veu o Alcampo a Ferrol, que era Alcampo Ferrol, e o jingle era fulminamos los precios. Era unha cousa así. A min disme Alcampo... Pingo 12, estas cousas, sí, pero disme Xa Alcampo. cambiou. Xa cambiou. Bueno, petiscos. Sexta Petiscos a sexta. Pues E mira, como non... cara, sí, A cara outra vez. Eu sempre poño así porque teño dúas pantallas e cando leo en grande na outra pantalla. Pero ves, en todas as que poño a cara hai letriña pequena. Hai letriña. Pois falamos de froita entre os petiscos e aí puxen o calendario que facía Cuquiñas das que recomendo seguila, que fai moi boas receitas das froitas de tempada, nese caso de abril. Pero bueno, ten máis, seguídela polo Instagram, por todos. A sétima consulta, estou orgullosa desta porque fixemos dúas con invitados. Unha foi esta, que foi o do veganismo con Estefanía Dans. Isto foi fin de tempada, se non lembro mal. Esta, pois nin idea, pero foi super interesante. Non me acordo. Ves, aí non teño a cara esa, e mira canto texto. Bueno, porque escollín unha que saíramos os tres, máis ou menos. Pero bueno, esta estivo moi guai tamén, do tema do vegetarianismo, veganismo, mogollón de información para a xente que quera transitar e todas estas cousas. Sempre se precisades falar cun profesional, pero aquí, pois iso, se queredes máis ou menos saber de que vai o tema. A octava foi de comer fora, dicas para a xente que vai comer fora. Aquí non tes a cara tampouco. No. É que vai a tela. E nada, falamos diso, de dicas para a hora de ir a comer fora. Hai xente que ten que comer fora por traballo porque non lle dá tempo ir a casa, ou normalmente tema sábados pola noite, as ceas ou cousas así. Bueno, a ver, sen volverse tolos, que tamén por unha comida fora non pasa nada. Outra cousa é que sexa algo constante. E puxen esa porque a verdade é que desfruta en cada bocado sen presa, o corpo tarda 20 minutos en enterarse de que está cheo, e mastigar é super importante. A novena foi de motivación. Vale, un porquiño. Puxo un porquiño. Sí, puxo un porquiño lendo un papel, creo. A novena foi do tema da motivación. Esta foi, non é tanto de tema de alimentación, pero a motivación está super relacionado. Normalmente dáse demasiada importancia ao de estar motivado ou non. Entón pois, se quere. Que en 20 minutos entón, ata que o corpo nota que está cheo, pode comer todos os kebabs que queira, non? Podes. A ver logo que pasa. A ver logo, sabes? A latico. Porque vímolo dicindo nos últimos programas, porque recuerden, amigos, si comen durum, cagarán blando. E aí está o Bristol 7, polo menos. Sí, polo menos, 6 ou 7, por aí andará. Un prato de Bristol. Aí anda. A décima foi de amodiño. Amodiño. Como de vacas. Pois iso, super importante. Se mastigamos moi rápido, moi despacio, hai que ver aí a mastigación. Importante a hora de comer, no tema da saciedade, que fas cos cubertos, onde tes atención cando estás comendo. Pois iso é algo que traballo cos meus pacientes e que é algo moi importante. Hai moita xente que non come de gulla. Entón, non sei se vos ides fixando. Non sei se vos ides fixando.
O tema das camisas. Sí, Non sabía. aí quería ir eu. No, pero espera, que me está fallando aquí un tema. Agora, un momento, Porque fixen unha foto, non sabes? Dalle. Pero non quere ir. Ai, cachis. Me cago en... Vale, non pasa nada, vouno solucionar. Veña. Dalle. Bueno, pois eu sigo. A 11. Esta foi o noso top. Aí chegamos ao top do programa. Foi un programón, Este foi un programón. Este tedes que velo e poñedo en favorito, darlle a me gusta, fueguitos e de todo. Este foi o da Coca-Cola. Oh, que bo. O alicornio aí. Sí. Neste rímonos moito, pero que importantes son as cacoliñas, Rímonos mogollón este vídeo. Bueno, buscar o programa e mirade o vídeo dentro do programa. É un programa que saliu moi redondo. Sí, é super divertido. Pero Vou vos compartir aquí unha cousa para que vexades. As camisas que teño preparadas, a que teño posta é esta, que ia comezar con ela, porque chega ata onde vai Sandra, é para as primeiras 4 horas, e despois vou ir poñendo as outras que vedes, vale? Hai unha, a branca, a outra, e rematarei a última hora coa máis antiga que teño, que é a que se ve a palmeira na manga, que é a que trouxen de Hawái. É unha camisa hawaiana de Hawái, de Oahu. Auténtica. Un mercadillo de Oahu. Entón, estas son as camisas que vou ir poñendo ao longo do tal. Pero mirei as que teño, teño que facer algúns albondigales máis para caber na algunha delas, vale? Porque hai algunha que queda un pouco axustada. Pero mirei as que teño e teño 13. É dicir, podería poñer unha camisa cada 2 horas, se me caberan todas. Teríamos o maratón feito. Pero podes poñelas en pecharo. O Pusquis gustañe. Tamén, sí, gustañe a Pusquis. Entón, seguimos. O de Cacolas foi o programa máis redondo do mundo mundial. A min ese, de verdade, está aí, foi o top. Está no noso corazón, ese programa. Sí, ese foi. Rímonos moito, tío. Rímonos moito, pero dando información de valor. O sea, esa información importante. Que hai xente que di, no, é que hora e media, 2 horas de programa, é que, como vos pasades, e que... No, aquí este programa vense a pasalo ben e a vez que o pasas ben, aprender. Exacto, sempre aprender. Algúnas veces igual con máis letra, outras veces con menos letra, pero sempre aprender. Claro, porque hai veces que Sandra vense arriba e sabe moito, entón, pues... Quero dar toda a información e non podes. Non podes. O de resumir non vai comigo, non. A 12 foi a alimentación no Nadal, porque, bueno, importante esas épocas. Atención á camisa. Atención á camisa. Aínda non tiña de Nadal. Aínda non a tiña. Pero mira, esta creo que é a mesma de outros. Esta camisa creo que xa saiu antes. Sí, xa saiu. No, é que hai unha de Nadal que merquei con bonecos destos de xenxibre e toda esta historia. Estiven a no último, creo. Non, neste non foi. Pois puxen esta captura porque gústame moito que di esta diapo. Quérete. Autoaceptación, tempo, actividade física e buscar aliadas. Super importante. Que vai moito coa miña ética profesional. Dietas non. Hai outras cousas máis importantes e o contexto é super importante. A 13, esta tamén mola moito, porque isto é algo que me preguntan moito. Entón, de aquí falamos por que unha dietista ou por que necesitas un profesional ou non. Depende, igual. Esta vai moi relacionada de, primeiro igual, ver a de se realmente precisas facer dieta ou non, e a segunda é se necesitas un profesional de alimentación ou non. Entón, podedes ver estes dous e vos facedes estas preguntas. E puxen esta diapo porque resume moi ben tamén a miña ética profesional e o que debería facer un profesional sanitario, que non vende produtos, vende un servizo, non busca lucrarse da túa ignorancia, busca sobrevivir ou traballar facendo o que sabe dende a consulta,
Non pretende saber máis do que lle corresponde, se ve necesario deriva ou complementa con psicólogos, preparadores físicos, fisios, mogollón de xente por aí. A parte psicolóxica super importante no meu traballo. Nunca te vai a culpar do teu estado de saúde, dende a empatía e o maior respeto tratará de axudarte, sempre. Nós non estamos aquí para xulgar, iso de que hoxe comín un non sei que, me vas a reñir. Eu non estou para reñir, que non son a nai e o pai de ninguén. Bueno, xa teño un fillo, xa lle riño a él. E non te prometerá nunca resultados milagreiros, pero loitará ao teu lado para que alcances resultados. Sempre resultados realistas. Como a dietista. Exacto. Entón, pois Espera, isto, Era este. a ver, Aí, aí, Vale. casi a tempo. casi a tempo. Vais. Esta é a que non aparece, que é a do etiquetado. Esta non a vades a topar, porque, bueno, aquí hai moita información e tal, o que falamos ao principio, esta xa queredes, hai que falar con nos. Facemos un coffee, un No, con destes, nós no, hai que falar coa dietista, que é dela. comigo. O Exacto. os programas aquí na Lobeira, aínda que están na canle da Lobeira e credes, sí, vale, que Fran tal. No. Os programas, no momento que Sandra un día chegue e diga oye, quero todos os programas que quitamos de aí que vou facer, eu que sei, vou escribir un libro ou vou... son dela. Pois, o de escribir un libro non o descarto, é un soño que teño. Ai, xa non sei falar. Dúas años Pero, seguidas, tamén ti. que? Meteslle 2 años seguidas un soño. Pero bueno, algún día, nunca se sabe, nunca se sabe. Sí. Bueno, iso, que se o queredes, falades con Sandra. E agora, houbo así unha serie a partir de aquí. Me echaron droga en el Colacao. Que falamos de drogas. Eu acho que nos quedou unha pendiente de drogas ilegais, que tamén íamos falar. Pero bueno, neste falamos do café, do tema do café, aí botando unhas risas. No 16 falamos do alcohol. Este é un temón, porque o tema do veganismo e o tema do alcohol... ¡Viva el vino! É que todos estes audios veñen de algo, veñen de aí, de ese rollo. ¡Viva el vino! Me echaron droga en el Colacao, todas estas cousas témolas aquí por iso. Claro. Estas bébedas suelen... Pois o que dicía, o tema do veganismo e o tema do alcohol son temas que despertan controversia e moita... A xente enfadase. E ten sempre unha opinión. No, pero unha opinión sempre encontrada, é dicir... Sí, moi extrema sempre. Claro, é dicir, non se pode... Ti non podes dicir abertamente, eu que sei, pois que o exceso de carne, comer un exceso de carne non é bo. No, porque vas ter a 10, 15, 20 persoas dicindo, pero que dices, pero tal... É dicir, que pasa? Todos vivimos da cárnica aquí ou... Hai moito lobby detrás, Sí, home, pero... Lobby alcohol, lobby... Claro. Supoño que os lobbies non están untando a peña que bebe cubatas, joder. Non, pero síntense atacados nas súas crenzas e na súa personalidade. Moita xente... a ver, o alcohol está super aceptado socialmente. Super aceptado. Xente como eu, que somos totalmente abstemios, eu non bebo nada de alcohol, somos os raros. E somos os xulgados, normalmente. O outro está aceptado. O de beber, o de te resaca, que resaca, e fanse chistes e tal. Entón, cando dixo, cuidado, es que temos un problema, é un problema bastante importante. Pois é como que se sinten atacados. Sí, eu penso así, hai un tema... Eu acepto... Gracias, Pusquis. Moi ben, Pusquis, grazas. Que máis drogas falamos? Das duras? Falamos das duras? Cal nos fala? No, eu creo que quedou ese programa aí atrás. No, falamos. Das drogas non.
así moi por encima. Da seguinte foi do tabaco. Hostia, non falamos das drogas duras. No. A seguinte foi do tabaco. Este foi guai tamén, que se queredes deixar de fumar, que eu vos animo, ide aí a este programa e tedes aí información tamén chachi. Entón, tema drogas falamos, eso, alcohol, café... Estou vendo e o seguinte xa é o do AOVE. Sí, certo. Exacto. Pois quedaron, temos que facer un de drogaína. De drogaína. Sí, de feito eu teño por aí un PowerPoint empezado, non sei que pasou, pero ese ao final non seguimos. Cambiámolo por outro, non me acordo ben por qué. Sí, non, eu tampouco, a saber. Se temas relacionados coa alimentación hai mogollón, ou seja que... Pois iso, o que falábamos, drogas tanto legais como ilegais, café, alcohol e o tema tabaco, que están relacionados coa alimentación. A xente normalmente que deixa de fumar só engordar, porque cambian unha compulsión por outra. Eso, bueno, a ver, se pos nunha balanza, pois casi mellor deixar de fumar. Casi e sen case tamén. Pero bueno, sempre hai recursos e cousas para que isto non pase. Aí está o teléfono moi pequenrecho da Asociación Española contra o Cancro, creo, 900-100-036, que é gratuito para quen o precise. Se empezo a fumar vou adelgazar, te mato. Escoitache algo aí? No, como un pran. Claro, pero isto é un anuncio. É que esta muller tamén... Que pasou? Que me manda o anuncio de Alcampo. Non vou poñer un anuncio. O rollo é sacar un jingle concreto que digas eso é Alcampo. Bueno, se queres. Non me vou poñer a ver agora o anuncio enteiro. No, anuncio enteiro, non. Un vicio leva a outro, pero ninguén deixa o tabaco polo traballo, ves? Que hai xente que traballa de vicio tamén. Eu que sei. Veño agora que o estanco non abre a tarde. Un día como me atope contigo pola rúa aí nun que va destes, douche. E nos tuiteiro, bueno, dicímoslle moi boas a tuiteiro que nos dixo vos mediodía, xente boa, dicímoslle boas a de vos, moi boas tamén, o tuiteiro un vicio leva a outro, pero ninguén deixa o tabaco polo traballo. Eso é verdade, ninguén deixa o tabaco e o cambio por traballo, normalmente non. E dinos aquí Pusquis, sería unha boa nova atoparte en un kebab, atoparte a un kebab, estás convidada. Eu creo que fun 2 veces a un kebab, pero sempre pido o de polo, porque sabes, no, a nivel, no, a ningún nivel, no, non gosto. Bueno, vou dicir que hai xente nova por aquí, vou comentar o de que por cada novo número, por cada novo seguimento ou por cada nova suscripción, se falamos de YouTube, por cada nova persoa que se suscriba ou cada nova persoa que nos siga no Twitch, vou plantar unha árbore. Vou plantar unha árbore este verán e vou documentar esa plantación, é dicir, este vai por, bueno, non podo registrar por quen vai, pero sí que podo dicir, pois estos son as árbores que tal e vou nas plantar aquí, e vou vos dicindo onde plantear. Tiñas que plantar tamén polos antigos suscriptores e gustadores destes. Sí, pero eso xa o vou facendo máis adiante. Estamos falando de 664 persoas. Cando comezamos este maratón, tiñamos 1460 suscripcións no YouTube e 662 seguimentos en Twitch. Non está mal, Non está mal. Moita xente que repite. Pero son árbores, Pois ponte aí. Vou ter que comprar montes, Lucía, vou ter que comprar montes. Bueno, ti vai ao monte por aí, o man común, eso está. Plantar 2120. Pero falas coas asociacións estas de eucaliptación
o mesmo que me quitan eucaliptos que non me sae, que planten, eso está. Isto molaría. Bueno, chegamos 18. ao AOVE. AOVE. Que o AOVE? Aceite Ninguén o de sabe. oliva virxe extra. Extra. Somos así. Pucho plum. Pero non, era este. Dai aí. AOVE. Somos así de frikis as dietistas e as nutricionistas. Pois falamos dos aceites e logo ao final dimos dicas de non queimar demasiado, que aceites son mellores para fritir ou para empanar ou estas cousas. Creo que ti deras algunha dica por aí tamén, algo me soa do tema aceites e de como cociñar. Falamos de distintos tipos de aceites, do de bagazo. Da dica da carne, que en troques de botar o aceite na prancha, hai que botalo na carne. Por exemplo, consumes menos aceite e o aceite non se quema, porque chega frío a sartén e xa está cociñando a carne. Vale, chachi. Pois xa sabedes, facede caso a Fran. Non o din daquela, douno agora. Recordo que algún deras, pero non sei se foi co empanado, maneiras de empanar, algo así, creo que fora. Tamén, con spray. Os xeitos de empanar, aínda que o empanado non é a preparación máis sa, nin máis apropiada, pero xeitos de empanar e que non se atiborren de aceite é con un spray destos que hai, estos sprays, enchelos con aceite e faslle un par de e por cada volta e mételo na air fryer ou no forno e quedan genial. Fanse igual e non chupan tanto aceite. Bueno, xa que estamos acabando, quedan 6 máis, porque fixemos 26 en total. Esta, a 20, foi alimentación complementaria. Esta quedoume con moito texto. Con moita letra en xeral. Esta foi moito texto. Porque a mí pareceme super importante. Entón, quero dar información ás nais. Esta foi pola consulta que nos fixera Moisés Pombo. No, esta non. Foi outra. No, esta é de alimentación complementaria para os bebés. Moisés Pombo, esta creo que non lle interesa. Ou igual sí, non sei. Pero, bueno. Esta é para as nais recentes ou para as próximas nais ou para quen é pais, evidentemente, ou para que pensen. Para que vexades que tratamos moitos temas. Exacto. Bueno, estive pensando que hai un que non tratamos, bueno, hai moitos que non tratamos, porque isto é moi amplo. Espera que anoto. Que é a alimentación nos idosos, o sea, na xente maior. Super importante. Eu creo que hai que facer un programa de eso. A parte, na Galiza, que é unha poboación moi avellentada, hai cousas moi importantes como o tema da hidratación, o tema de deglutir, que lle soe costar, porque perden pezas dentais ou porque están hipermedicalizados, ou o tema tragar. Entón, creo que é importante facer un programa deso. Non sei se vos interesa, xa me diredes, pero non o fixemos. Tarde ou cedo, todos imos cara a ese camiño, todos imos chegar aló. E polo camiño de chegar a vellos, imos vivir, de seguro, coidando a algún ou algunha vella que teñamos na familia. Entón, digo vella non é para nada pexorativo, é como se lle chama a xente maior. É dicir, pareceme bastante máis pexorativo dicirlle terceira idade que dicirlle vello a un vello. Ai, eu é que gosto da palabra portuguesa, idosos, non sei se en galego tamén se recoñece, pero idosos, eu xa acoplei na miña lingua normal, os idosos. Entón hai que facer un programa sobre iso. Xa me contarades se vos interesa ou non. Aquí fixemos un pouco dos bebés, da alimentación complementaria, que como seu nome di, é a que complementa a lactancia. Se pode ser materna mellor, se non pode ser ou decidides que non sexa, pois non pasa nada. Hai outras opcións. E creo que falamos un pouco tamén do baby led weaning, que está moi de moda, bueno, leva anos de moda, e algunhas dicas e tal. Dai, que aproveite. A 21 foi da tempada alta.
que falamos da cultura da dieta, destas cousiñas aí, do tema cando estamos os dietistas e as nutris así on fire. Vixe, o que te digo? O bote, Ah, non coñecía ese bote. pois estos botes danchos aquí nas churrerías con chocolate. A ver, aquí estou demostrando que sí, comprei chocolate e churros, sabes? Aquí dan chumbazo máis que chutas. Pero Pero mola porque podes ter preparado na nevera sin que colla olor, sabes? Aí para facer unha comidinha. De feito, teño que ir polo plato que non o trouxe. pero por que lle chaman churrerías aí se son porras? Ou tamén hai churros? No, aquí hai churros tamén. De Ah, feito, vale, os pois. churros aquí son como argolas, son os churros estes que son como unha argola. Non é o churro alongado noso de Galicia. Por que fun a Madrid e non comin churros deses porras? Non me acordo. Bueno, teño que volver, Porque así non que foste pola mañá, pero cando volvas avisa teño que que sei eu, volver este ano. hai unha churrería de Valor que ten chocolate Valor e que aparte é a churrería máis antiga de Madrid. Ah, pois cando volva este ano, en outubro, xa te aviso. Apunta. Vale, queda só un momentiño que vou polo prato para botar o meu xantar, porque así xa xanto e xa, como o resto son entradas un poquinho máis cortas, non me vai dar tempo. Vale. En Carabanchel, digo forestal, que nada, que esa que non mola. Pois nada, eu non vos pelexar. Un día me levades a de Carabanchel, outro día vou a que Difráns está. Hai unha da hostia ali en Cora. Bueno, pois nada. Pero que nunca comín unha porra. Creo que pola Coru tamén teñen uns churros así raros destes. Aquí non, aquí son churros e xa está. Xa fui... Bueno, espera, que se poña os cascos, senón non nos escoita. Sí. Que di o forestal que a churrería mellor está en Carabanchel, entón aí discutimos. Carabanchel, que nos leve el. Claro, vamos aos dous sitios, non hai problema. Churros sempre. Donde Vou esas... o que vou xantar. Que? Un pouquinho bueno, arroz? unha mistura destas de ensalada china ou algo desto, ben escurrido. Garabanzos e polo. Pensei que era arroz. Mira, fatal. No. Moi ben. Pois aí proteína tope. Agora que está por aquí o forestal, dicirlle que temos pendente quedar un día en Madrid para lle dar a cunca que a teño aquí que é del. Esta cunca, que está empaquetadiña, é do forestal. Pero mira, eu teño que ir a Madrid en outubro seguramente. Xa quedamos todos, comemos porras ou bocata calamares e listo. Sí, está sendo un ano moi duro, sí, o forestal tamén. Foi un ano moi duro. Non digo nada. A 22 consulta foi comida a domicilio. Non sei se vos acordades que vimos así opcións de comidas a domicilio que non están tan mal realmente, que pode ser unha opción para a xente que, como forestal di, a xestión do tempo sen día o tema do capitalismo e a sociedade na que vivimos é o que ten, que para xestionar o tempo vémonos e ás veces a vida faisenos bola. Entón, pois, pedir a domicilio. O problema que é a economía, hai que pagalo. Entón, hai opcións que non están tan mal de todo, que pode ser unha acción para tempo limitado, vale? Porque, como di aí, a mellor opción vai ser sempre que cociñes ti e que ti controles os ingredientes, sobre todo as salsas, o sal, o azucre, estas cousas, pois vai ser mellor eso, cociñar ti ou tirar de vos procesados ou tupper como fai Fran, que aí te desa a demostración de que se pode comer ben, aínda que sexa de tupper, non hai problema. A forestal non tivo tempo de nada. A 23 consulta, esta é a que foi a partir da pregunta do Moisés Pombo, a de repugnantiño. Vale, ia dicir eu, quizáis outro posible programa bon sería o sal. Sí. O Cuidado, tema do sal. porque eu asombreime aí atrás que tiñamos a min diagnosticáronme hipertensión e entón pois teño que controlar o sal e todas estas cousas e tal. E asombreime porque eu son experto en etiquetaxe, porque eu sí que tiven acceso a ese material único que creou aquí a dietista, entón
aparte de que son un friki das etiquetas, leo todo, entón asombreime vendo a cantidade de sal que levan os produtos preparados. Claro, que normalmente a xente cando lle di tes hipertensión, tes que quitar o sal, din, vale, pois non o sal que lle botamos á comida. Ese non é o problema. O problema é todo o sal que tomas no pan ou no resto dos produtos procesados, hiperprocesados normalmente. Entón, aí está, nin como comes, non no sal que ti lle adicionas á comida. Pois aquí, iso, o que dicía, falamos dos repugnantiños, da xente que lle costa comer verduras normalmente ou certos alimentos, entón Moises pedíanos dicas e algunhas dimos aí os nenos, pero claro, cando xa estás mal educado dende neno, logo costa ter hábitos saudáveis. Pois sempre hai opcións. É do que falamos neste programa. A 24 foi o prato de Bristol. Encántame. Este programa encantoume tamén. Que aquí fixemos un mix entre o tema do prato de Harvard ou o método do prato, que chamase iso, o método do prato. Este, hoxe en día, o coñece todo Dios, porque xa o dan as enfermeiras e os médicos, xa se dá en todas partes. A ver, ten as súas limitacións como todo, pero en xeral eu creo e a maioría dos profesionais da alimentación creemos que é un método moi visual para facer unha boa comida, o sea, comidas principais. Acordades unha cousa, que eu o diga mal, é dicir, cando estamos no programa, que hai que botar unhas risas, hai que estar co tema do bo humor e todas estas cousas, cando eu digo mal, eu sei realmente que este é o prato de Harvard. O que pasa que chamolle de Oxford, de Cambridge, o prato de Bristol, sacamos aí universidades para a seguinte tempada temos que falar do prato de Compostela, sabes? Da USDC ou algo hai que inventar, pero o caso é que toda esta información que se curra a Sandra e que chega a nós unhas veces co texto que vedes en pantalla, que eu nin coas gafas ou dou visto. A ver, este o saquei así, este ven así. Ou chega a nós en formato pictograma ou como seña que o presenta a Sandra, que fai un currazo, xa vos lo digo, porque eu a este programa non lle toco a nada. Ela fai as presentacións, ela carga a presentación, ela a pasa, eu só estou atento aquí a que Pusquis Celta pon que todo hai que facelo a prol da comedia e xa está. Entón, sede conscientes de algo que nos dicían no segundo maratón, a xente esta do podcast de Coruña, que dicía que dende a risa, dende o jiji jaja, a cousa entra moito máis amable no cerebro. Entón, jiji jaja, pero estades vos quedando con que no, Fran, non é de Cambridge, no, Fran, non é de Harvard, estades vos quedando coa tontería. Eu falo do prato de Bristol e automáticamente vos acordades de que hai 7 niveles, hai etcétera, etcétera, etcétera. Entón, cuidado aí, Estamos aquí con jiji jaja, pero mola moito. Pois, o método prato, un prato de Harvard. 50% do prato, verduras, hortalizas, 25 proteína de calidade e 25 hidratos de calidade. Oxe, o que está comendo o Fran, por exemplo, ten, en canto a hidratos, garbanzos e proteína, porque os legumes son as dúas cousas. Proteína de calidade e hidrato. En canto... Que lle botaches aí? Diceches verduras? Leva ensalada china desta que ven envasada. Pois a ensalada debería ser o 50. Fran agora mesmo ten máis proteína, pero tampouco pasa nada. Non hai que ser aí super... É alimentación de calidade, xa está. Non sei se tes algo de hidratos por aí. A parte dos garabanzos. Teño os garabanzos e despois vou comer uns pouquiños piquiños destos sin sal que teño. Pois xa está. Aí ten. Está ben. Agora mesmo el ten máis hidrato que verdura. O ideal sería máis verdura, pero bueno, neste caso está ben. Non claro, eu regulo moi ben. O que non regulo é entre comidas. E xa só quedan 2, o 25, a 25 consulta foi Seguridade Alimentaria con Drusti, con Lois,
súper interesante. É un pouco técnico, quedounos un pouco técnico, porque falou do seu, pero Demasiado texto. demasiado texto, pero a ver, é para máis para frikis como eu, pero interesante o tema de onde veñen as alertas alimentarias que están agora tan de modas, a hepatitis das fresas, estas cousas, pero moi interesante como é o segundo que tivemos, o primeiro foi o do veganismo, este foi o segundo invitado. Temos que traer a máis invitados, así non currou tanto. Temos que mirar de traer a seguinte con invitado, aparte da que temos prometida por Drumstick, que imos falar de seguridade alimentaria na cociña, temos que falar con alguén que faga nutrición deportiva ou adestramentos. Sí, é certo que diso xa falamos, e tamén poderíamos traer alguén do tema mental e da psicoloxía, estou pensando. Pois sería super interesante tamén. Ou falar dos TCAs. Apunta aí. Os TCAs, que é un tema que a min dame un pouco de medo, sabes? Pero bueno, eu podería falar na parte nutricional, pero TCAs ao final é máis parte mental e psicolóxica, o sea, profesionais da psicoloxía que outra cousa. Entón, ese tema dame un pouco de respeto, pero poderíamos falar con alguén deste tema. De feito, xa estou pensando a quen lle vou preguntar. Sí, xa tes ti de má? Sí. A ver, se non ti, podemos ver, a ver, pero eu si. teño tamén de má. Pois xa está. Miramos os dous e a ver cal contesta antes. E a última foi a de mitos parte segunda, que falamos de algúns outros mitos a través de preguntas que me fixechedes vos de dicir de forma anónima ou polo Twitter ou polo Instagram ou que sabedes que podedes facerme preguntas por 1000 sitios. Se sodes máis vergoñentos, pois de forma anónima, se vos dá igual por privado ou por público, por onde queirades. Será por respondervos. Eu creo que respondo a todo o mundo. E mesmo nos programas podes chamar o 676-088-371 nos programas e agora. Podes chamar agora mesmo ao Input e dicirlle a Sandra o bon traballo que fai aquí na Lobeira e o bon traballo que fai noutros sitios, porque últimamente chaman a da Galega, aí o deixo. Da Radio Galega. Da tele non me Bueno, unha vez chamaronme, estou pensando, sí, que dixeronme se estaría disposta a ir ao programa da tarde. Dixen, claro. Pero que, bueno, non debo callar a cousa. Non pagaba. Non, eu vou, pero non me volveron chamar. Unha pena. E falamos, entre outras mitos e cousas, da dieta inflamatoria, que está agora, é a dieta de moda, agora mesmo. Que non recordo que me fixera a pregunta, alguén polo Twitter, e falamos diso, de que a inflamación, poderíase, creo que o dixen cando foi o programa, poderíase facer un programa aparte, o da dieta inflamatoria, que ten moita chicha. E foi o último Xa está, non houbo máis. Mira, quedeime a 5 minutos, son unha jefa. Oe, así ao tonto temos 1, 2, 3, 4, 5 programas, Xa pensados. Xa pensados. Bueno, que diga xente por aí tamén, nas redes. Aí tedes as redes e o contacto da dietista realista, da señora Sandra, que estará encantada de vos aconsellar, de vos tratar, de vos visitar, de non sei, de todo o que fai unha dietista, que aparte, canto queda para facer a dille evolución de dietista a nutricionista? Home, ainda queda. Chico, ainda empecé este ano. Tranqui. Un par de anos polo menos. Ainda non imos anunciar aí. Ainda non. Tranqui, teño que aprobar primeiro, que está me custando un mundo. Esto de estudiar e traballar. Estudiar e traballar é jodido, Non lo recomiendo. Un 0 en TripAdvisor. Estudiar e traballar, ¿no? Bueno, pues ata aquí a dietista realista neste anaquiño especial a hora de xantar, que eu aínda non rematei. Este especial do maratón da dietista. Volveremos para o ano que ven, o sea, para a tempada que ven, o ano que ven non, o ano que ven tamén, ao mellor seguimos, pero para a seguinte tempada en setembro volverá a dietista a Lobeira Today.
Se non é en setembro, en outubro, mellor é en outubro, porque setembro teremos o síndrome posvacacional, estas cousas. E como vedes xa temos cousas na cabeza de que tratar. Pois non, dixen 5, 6. Mima. Bueno, parad, parad. Sí. Bueno, o que son cos invitados, esos non pasa nada, que aí non teño que traballar eu. Así que eses como se facemos 2 nun mes. No, outra cousa salientable do dietista é que comezamos moi fuerte aí, comezamos moi forte a un programa cada quincena. Pero eso ten un porqué. Eu fago iso nas consultas, o sea, iso ten sentido. Bueno, tamén logo vin que non me daba la vida, pero eu normalmente fago iso cos pacientes porque é o normal. Ao principio é como que precisan máis axuda ou estar un pouco máis en contacto con cada 15 días, é o que se recomenda, e logo xa se pasa unha vez ao mes. E logo incluso máis, cada 3 meses, cada 6 incluso, unha vez ao ano unha ITV, iso xa depende do paciente. Bueno, pois moitas grazas, Sandra, polo teu traballo, porque é un traballazo que fas na Lobeira Today. Grazas por seguir aturando a este tolo que non fai máis que liarte na túa xa complexa e ateigada de cousas vida. Grazas por todo. Seguimos en contacto. Non se dan, a min encántame isto, a divulgación é o que máis me gusta do meu traballo, intento facelo o mellor posible, intento que chegue a xente. Bueno, quedan 4 minutos, entón, agora, mentras ven o seguinte participante e Sandra marcha, vou poñer o primeiro audio dos que chegaron a miña petición en redes de que mandarades un audio falando da vosa parroquia, vale? Entón, aínda estades a tempo, podedes mandar un audio ao teléfono que vedes aquí abaixo, en WhatsApp ou en Telegram, da igual en cal, mandades un audio falando, dicindo cal é a vosa parroquia, se queredes vos presentades, se non queredes non. Dicides cal é a vosa parroquia, en que concello está, o que se pode ver, o que podedes visitar, onde podes parar a tomar algo. Vou vos poñer esta de exemplo, deixo o posto, quito o audio do meu micro para que non me escoitedes mastigar, acabo de comer mentras nos fala, neste caso, Martín Caínzos, dende Loiba, Ortigueira, vale? Mentre nos fala el e vos explica todo, pois xa vedes máis ou menos o que buscamos, vale? Neses audios. E tedes o resto da tarde e toda a mañá de mañá para mandar os audios. Se sobrepasan o maratón, se é dicir, se non se dan escoitado todos no maratón, que pode ser que pase, porque hai 3.700 e pico parroquias en Galicia, se sobrepasan o maratón, farei programas especiais durante o verán para falarvos deses audios que reciba, que non puxen durante o directo. Ok? Vale, Sandra. Moi ben, así me gusta. Eu non mandei, vou mandar. Vale. Pois, dito isto, moitas grazas, Sandra, e dispénsote a que te vayas cando gustes. Bueno, pois nada, come de froita. Vémonos en calquera momento, cando queiras voltar a entrar, ti avisas se entras. Eu vou te seguir aí ata mañá. Bicos, chao. Chao. E agora vou poñer o que nos conta Martín dende Loiba, Ortigueira. Bos días, chámome Martín Caínzos, vivo na parroquia de Loiba, concello de Ortigueira, provincia de Coruña. E nada, mandaba vos esta grabación por se vos apetece vir por aquí ou coñecer a miña zona. A miña parroquia está composta de unha escarpada costa que comprende dende a desembocadura do río Sar aquí na praia de Esteiro, no concello de Mañón, e despois vai vindo toda a costa escarpada ata o primeiro pobo que se chamase o Picón, onde hai un chiringuito, tamén se vos apetece vir tomar algo, os Piratas de Loiba. Despois seguimos costa, seguimos podemos visitar un antigo embarcadoiro que actualmente está en ruínas,
que está composto por moitas furnas, ten aínda as cabanas que foron modernizadas sobre o ano 2000, as antigas, por desgracia, perdéronse. Unha ribeira que ten un enclave moi bonito, xa que antiguamente había fábricas de salazón nesa ribeira. Aquí a maioría son ribeiras, praias, só contamos na parroquia con tres praias, que é o Sarridal, a, a Subasta e a Faveja. E despois temos a Ribeira do Carro e temos, Ribeira do Carro, que aquí chaman a Ribeira do Carro, pero o nome verdadeiro é Subasta, perdón, Subasta é a seguinte, que é praia. Nada, despois estas dúas praias destas que temos, tanto a Subasta como a Fabega, caracterízase que están pegadas entre elas e cada unha ten un cor distinto de area. A Fabega ten color amarelo, area normal amarela, e en cambio está pegada a Subasta ou Lomba, que tamén chaman Lomba aquí, e ten areas grises. Despois tamén temos outro chiringuito, que é o chiringuito de Furnas, situado encima da primeira ribeira que nomeamos, que foi o antigo embarcadoiro de Furnas, onde tamén se poden tomar uns helados, podese picar algo e podes tomar unhas cerveciñas. Despois tamén temos un restaurante na carretera xeral de Loiba, no cal se poden comer preciados peixes das nosas costas, mariscos tamén das nosas de aquí toda a costa, das embarcacións que van aquí a pescar, que actualmente venden en portos exteriores como o porto de Cedeira ou o porto de Celeiro. E despois tamén temos unha igrexa situada no medio da parroquia, ao lado dun colexio en forma de U que foi feito polos cubanos, que actualmente tamén está en moi mal estado. Despois temos dúas capelas, unha no lugar de Muíños, que é a antigua feira, foi a antigua feira de Loiba, que chamase a capela erixida en honra a San Andrés. Despois tamén temos no lugar de Soutomoro, subindo para arriba no lugar de Soutomoro, outra capela erixida na honra á Virxe do Carme. Despois tamén seguimos subindo de Soutomoro para arriba, e a parroquia de Loiba tamén ten o paso do Camiño dos Arrieiros, un camiño moi antigo que pasaba dende As Pontes ata Vares. No tramo que ocupa desde Loiba está ocupado por numerosos túmulos e numerosas mámoas e un forno dos Mouros. Tamén temos unha das poucas lagoas naturais que se poden atopar nesta zona, desa época moi antiga. Pouco máis contar da miña parroquia, só que é moi visitada nos últimos anos por un banco que se puxo, que agora hai numerosos bancos, pero un banco que se puxo para ver os acantilados na zona da Costa Brava. Entón, ese banco foi traendo moito turismo que temos aquí na parroquia, e no cal se pode ver toda a beleza que temos da Costa de Loiba, que todo isto, a Costa de Loiba está enclavada entre dous cabos, entre o Cabo Ortegal, entre o Cabo de Estaca de Vares. Desde ese banco situado na Costa Brava tamén podemos atopar as orillas do Burro mirando á dereita, podemos atopar a entrada da ría de Ortigueira, podemos ver a entrada ao porto de Espasante, a entrada ao porto de Cariño e a punta de Estaca de Vares. Pouco máis vos podo contar da miña parroquia, só invitarvos a que veñades vela e xulgades polo
por vos mesmos. Moitas gracias por darme a oportunidade de facer esta grabación. Pois moitas grazas a Martín Caínzos dende Loiba Ortigueira por darnos tan detallado informe da parroquia de Loiba, onde está o Banco de Loiba, ese famoso Banco de Loiba que debo dicir que eu era do pouco que coñecía de Loiba, pero agora xa coñezo moitas máis cousas para visitar, esas 3 praias con 3 cores diferentes de area, etcétera, etcétera. Non pido que o audio que mandedes sexa tan completo, pero sí que mandedes un audio. É dicir, que mandedes un audio dende a vosa parroquia dicindo, pois mira, na miña parroquia, por exemplo, vou facer eu o audio da parroquia de Santa Mariña do Monte. Pois en Santa Mariña do Monte é a parroquia máis ao noroeste de San Sadurniño, vale? Linda co concello de Narón e co concello de Valdoviño, aparte de co propio concello de San Sadurniño, que toca con 3 parroquias máis, toca con Lamas, toca con Bardaos e toca con San Sadurniño. Entón, nese punto onde linda con Narón e Valdoviño hai un marco centenario, vale, que ten moitos anos, que pon M3T, que é un marco dos 3 termos que marca o linde xusto que tiñan Narón, Valdoviño e San Sadurniño nesa ponte. É unha ponte de pedra que está marcada con esa inscripción, vale? É unha lousa grande, unha pedra, unha laxa de pedra grande que está tirada ali. Pois eso é un detalle chulo para visitar. Está en pleno camiño de Santo André, vale? O camiño de Santo André pasa polo lado dese marco dos 3 termos e baixa ata a Lobeira por unha parcelaria, que é unha pista parcelaria que baixa ata a Lobeira e sigue dirección Loira. Vale? Loira xa é parroquia de Valdoviño. Entón, é moi curioso porque o camiño de Santo André que roza aí a San Sadurniño, na súa ruta, na ruta que fai o Clube de Montaña de Ferrol, dende a Praza de Armas ata Santo André de Teixido. Xusto na Lobeira, xusto onde aterriza o camiño na Lobeira, fanse 25 kilómetros da ruta a pé. Entón, é curioso porque a Lobeira é metade de camiño do camiño de Santo André. Convídovos a que o fagades. O vindeiro sábado 13 a Asociación de Veciños de Santa Mariña do Monte vai levar a cabo unha romaxe na que eu participarei. Eu vou ser dos que vai a pé, ás 7:30 da mañá sairemos a pé cara a Santo André, dende o local social de Santa Mariña do Monte e chegaremos a Santo André para unha misa que se celebrará ás 12:15, coido, co cura de Santo André, que xa o coñecestes no luns de Tea. Vou cambiar isto un momento. Xa o coñecestes no luns de Tea, que falamos de Santo André, precisamente. E convidarvos, se queredes vir camiñando, botando unha parolada ata Santo André, pois podedes vos inscribir a todo o evento, que é ir a pé, asistir á misa, voltar ao local social e xantar no local social, ou podedes pois participar somentes na romaxe, que é pois ás 7 da mañá saímos do local e ir a pé e voltar nun bus. Dito isto, poñedevos, bueno, se queredes participar en plan ben de xantar e todo, hai que poñer en contacto coa directiva da asociación. Tamén diría que en Santa Mariña do Monte pois hai uns paisaxes moi tendidos para visitar, vale? Hai moito campo, hai dúas grandes granxas de vacún leiteiro. De feito, a última que se montou é a granxa da Cooperativa Agraria da Coruña, que tivemos a Juan o primeiro maratón, da que sae a leite para facer os xeados de bico de xeado, vale? Aí é nada. Entón, ese é outro atractivo que ten, podedes ir alí, visitar a granxa, mercar un xeado alí, mercar xeados de bico de xeado alí. Tamén que saibades que as bolachas de maruxas de nata tamén se fan na parroquia de Santa Mariña do Monte. Entón, a parroquia de Santa Mariña do Monte, aparte de ter, coido que ten 3 castros completamente abandonados, pero un deles
pódese visitar e vese bastante ben o que era o castro, non está escavado nin nada, pero vese o que era o castro. E aparte de ter 3 castros, que coido que eran destos castros que se usaban como almacenamento, sabedes que había castros maiores, como neste caso pode ser o castro de Iravedra, en Narón e tal, pois eses castrexos adoitaban ter outras construcións onde gardaban provisións, onde gardaban apeiros, onde gardaban outras cousas que non vivía ao mellor tanta xente ali, non? Pois en Santa Mariña temos iso tamén, e actualmente, se queredes tomar algo en Santa Mariña, pois podedes ou ben pasar os luns, mércores e venres a partir da tarde, a partir das 4 da tarde, máis ou menos, polo local social da Asociación de Santa Mariña do Monte, que está en fronte do que era Casa Manolo, que era moi coñecido porque facía o bacalao á grella moi ben. Podes pasar por ese local e está aberto a todo o público pode ir ali tomar algo e mesmo xogar bueno, para xogar a partida creo que hai que se facer socio, pero podes ir e tomar algo ali. E se non, terías que ir ao Mesón Os Cazadores, que está un pouco máis cara a San Sadurniño xa, e tomarlle algo no restaurante Mesón Os Cazadores. Dito isto, ata aquí a miña disertación sobre Santa Mariña do Monte, vedes que non é tan longa como a de Martín, pero tamén me valen ese tipo de audios, vale? Mandadesme un audio dende a vosa parroquia e nós, pois, poñerémelo ao longo do maratón. E agora xa temos con nós ao noso fabuloso Miguel González, máis coñecido en rede como Alcaine. Benvido, espera que me vou poñer aquí. Benvido ao terceiro maratón da Lobeira, Miguel. Que tal, como vai todo? Moitas grazas, Fran. É un placer estar aquí, como sempre. Como vai a cousa? Vamos poñer aquí os apeiros do traballo. Ben, moi ben. Aquí nun día tan solleiro como este... Sí. Vai bon día. Fora debe de ir moita calor fora, xa cho digo tamén. Aquí en Madrid onte chegamos aos 36, 36, 38 fora, non se paraba fora. Xa me mandou algún coñecido datos da temperatura que está descendo por aquí. Moita. Entón, vemos a falar hoxe da importancia da calidade na traducción. Así é. A verdade é que quixen aproveitar a oportunidade que destes co teu convite para falar desta cuestión, porque eu penso que é un tema de actualidade, incluso máis de actualidade do que parece, non? Porque a cuestión da traducción é realmente moi importante para todo o noso sistema cultural, para todos os medios que consumimos, e nos poñemos a pensar realmente xa no plano de medios audiovisuais, a inmensa maioría do que consumimos está traducido ou dobrado, non? Entón, hai xente, últimamente, hai que escoitar cousas como que unha máquina pode facer este traballo, como que non. Eu vim aquí a disipar un par de mitos, non? Si se me permite, non? Porque, por exemplo, é moi importante pensar que é unha traducción, realmente, non? Que é unha traducción? Ou que é un texto? Porque os textos son cousas que existen dentro dunha cultura e cumpren unhas funcións determinadas. Grande Pusquis, que tal por aí? Anda saudando no chat. Entón, realmente unha traducción... Houve moito debate sobre isto en academia, non? En estudos de traducción. Eu creo que hai unha posición que resume realmente o que eu considero que é unha traducción. E que unha traducción, o acto de traducir é crear un texto novo dentro dun contexto cultural en referencia a outro texto que existía anteriormente en outro sistema cultural. E isto é moi importante, non se trata só de linguas, de sistemas lingüísticos, trátase de culturas enteiras, de sistemas culturais. Un profesional da traducción, unha profesional da traducción, porque tamén hai que decir que a nosa é unha profesión moi feminizada e que hai moitas máis compañeiras que compañeiros. Poderíamos falar de traductoras. De traductoras, efectivamente.
no caso concreto, a asociación a que eu pertenzo, a AGAPETI, que é a Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación, que eu vos animo a seguir en redes. É moi importante tamén isto porque ao ser unha profesión moi feminizada tamén as compañeiras son máis invisibles que a nós, o cual é outro problema moi grande e que redunda tamén bueno, en moitas cousas, non? Estes tipo de opresións pois son moi transversais, non? Pois unha traductora, cando crea un texto novo, ten que ter en conta a cultura orixinal. Nós realmente non traducimos entre linguas, traducimos entre culturas, porque unha lingua e unha cultura son inseparables. Entón, temos que saber que en determinada cultura tal palabra significa esta cousa ou tal expresión significa esta outra cousa, pero sin coñecer a cultura, de verdade, realmente ti non tes estas ferramentas para determinala, non? Entón, unha traducción é un proceso moi creativo, moi delicado e moi importante, no que realmente tú estás enfrontando decisións todo o tempo. Todo o tempo estás tomando decisións de que vou a facer, que non vou a facer, co obxectivo, pois, principalmente de conservar a función do texto, non? Se esta parte é unha broma, pois eu teño que poñer aquí unha broma, non? Idealmente. Claro, é un traballo moi complexo. Ti sempre operas desde os principios de non engadir nada, non quitar nada e, sobre todo, ser leal ao original sobre o que estás traballando. Que cuxa referencia tes. Aínda que a propia especificidade do traballo moitas veces te leva a tomar decisións que tú eres moi capaz de xustificar, pero que a primeira vista igual non son evidentes. Por exemplo, cambiar un nome por outro é algo que dices, non, tens que deixar o original. Espérate, se este nome fai unha coña, se este nome é un uso humorístico, eu teño que conservar o uso humorístico tamén, non? Entón, eu aquí teño que tomar unha decisión como profesional. Que priorizo? Manter os fonemas do nome original, ou mellor hai que mantelos, pero o mellor eu teño a obriga de priorizar o uso humorístico deste nome, porque vai estar facendo bromas con este nome todo o tempo. Eso hai un comentario que che teño que facer eu, a ti como traductor. Estou a ler O Señor dos Anéis, vale? Traducido ao galego de Sushi Books, moi chulo. E claro, faime graza porque xa na versión en castelán me chocaba que traduciran o de Frodo Baggins por Frodo Bolsón, non? E aquí é Bulseiro, non? Frodo Bulseiro. E, por exemplo, a Trancos, que é o nome de Montaraz de Aragorn, que é Trancos en castelán, non cheguei a ver a versión inglesa como é, pero en galego é Alancadas. E faime moita graza, porque claro, no momento que o fan, diste, hostia, por que cambian, por que mudan o apelido, no? Dos personaxes e os galeguizan ou os castelanizan? Pero despois, conforme vas lendo o libro, daste conta, porque que fan referencia a ese nome, neso que estás dicindo ti agora, pois ao mellor fanlle un chiste co nome, sabes? Bolsón, pois tan grande non será el Bolsón, sabes? Ou que é así, non? Así é. É curioso, dime conta diso, pero dixen eu, teño que comentar a Miguel porque é unha curiosidade que a min, ao principio, chocábame un montón por que traducen os nomes das personaxes, non? E é por iso. Claro, é que ademais, se o deixas en inglés, vai haber algún purista que o ler en inglés e que diga, que ben, que o dixo en inglés, pero realmente o público maioritario non é a persoa que fala original, senón xa podes ler en inglés, non? Realmente, tú tens que crear un texto que funcione para alguén que non ten nin idea de inglés. Claro. E realmente, esa tamén a función dunha traducción, non? Pero é que hai máis, eu vou máis aló. Eu considero que está moi ben feito. Realmente traducir tamén é iso, non? Tamén é poñer os nomes en galego con elegancia, sabes? Sin forzar, pero se faz isto dun xeito elegante e traduces os topónimos dun xeito elegante, realmente creas unha inmersión en galego. E ti, se estás traducindo unha novela, é o que tens que facer. Tens que crear algo que o lector o lea e se perda nel. Entón, se lle metes referencias nosas e tal, realmente estás, por un lado, valorizando, dándolle un tratamento de calidade original, e por outro estás
dándolle o tratamento que merece o noso sistema cultural, que é o sistema cultural de chegada. E realmente unha boa traducción reforza o sistema cultural no que se fai. Isto tiña moi claro a xeración nós, tiña moi claro Plácido Castro, cando traduciron parte do libro das invasións, cando traducían contos de William Blake ao galego, Plácido Castro, Risco e moitos máis, que no seu momento entenderon que a traducción era moi importante para darlle entidade internacional á nosa lingua, e por outro, facerlle ver aos leitores de aquí que hai máis mundo que o que, vamos, que o que se considera moitas veces, non? Iso é moi importante tamén. Quedome moito coa cita que dis de lingua e cultura son inseparables, porque hai xente que pensa o contrario, que pensa que se pode ser culturalmente rico a nivel cultural de Galicia, cultura de Galicia me refiro, estou falando de cultura nosa, que se pode ser culturalmente rico sen falar galego. E moitas veces, claro, chamante radical, no? Cando dices as cousas, xa está, se que eres un radical e que non sei que, pero que te estás perdendo un montón de cousas. Pero que como vas a querer unha cultura se non queres a túa, non? Como... Onte dicíame unha frase outro... A lingua é parte desa cultura. É dicir, se non falas a lingua, un 30% da cultura xa non estás respetando. É parte inseparable da cosmovisión, pero que ademais non estás transmitindo, porque como en toda a vida, todas as funcións da intelixencia é recibir, organizar internamente e transmitir. Se ti non transmites lingua galega, se ti non transmites cultura galega, non te podes considerar, é o que dicías ti, non? Unha persona que é rica en cultura galega, porque se non falas a lingua desa cultura, que non estás cumplindo esa función de transmisión, non? Pois, se non lees os clásicos en galego, a literatura actual en galego, xa non che digo, Castelao, Rosalía, sí, pero tamén Xavier Queipo, tamén Leticia Costas, tamén Domingo Villar, tes que... Todo isto na lingua é onde está a riqueza cultural, realmente. Se non es partícipe desta riqueza, se non a transmites, non o estás facendo moi ben no sentido de que te consideras así, non? É que é unha cuestión de entidade. Eu estou de acordo co que comentas. Bueno, constame que estás tendo un huevo de traballo, porque por cousas sei que o tes. Entón, en que traballache ata agora de traducción? Que andiveche a facer? Do que poidas falar, claro. Pois, mira, é que por circunstancias hai cousas que ainda non saíron e que sairán en breves. Pero eu teño feito, pois, de todo. Teño traducido a William Blake ao galego, eso si foi iniciativa miña. É unha obra libre de dereitos que é o Casamento do Ceo e do Inferno. Eu estou moi orgulloso. Loita de camisas. Real. Eu estou moi orgulloso desa traducción de William Blake. En parte tamén porque, bueno, foi para presentar o Premio Plácido Castro de Traducción, aínda que o gañou tamén con moitísimo mérito unha compañeira que Antía Veres, con todo o mérito do mundo. Pero gustoume traducir a William Blake para presentar o Plácido Castro, porque Plácido Castro tamén traducir a William Blake no seu momento, non? Plácido Castro é quizáis un grande esquecido da xeración nós, un traductor. É unha persoa de verdad que xa figura que habería que difundir moitísimo máis, porque viviu en Irlanda e en Escocia, en Inglaterra e traduciu a moitos autores clásicos. Traduzo tamén moitos videoxogos, algúns permítenme falar publicamente, outros non, e, bueno, outra cousa que eu decida libremente poñer no meu currículum, que esa é outra cuestión. Se vienen cositas, eu sei que é unha frase moi socorrida, pero se vienen cositas. E, por exemplo, saliu un gran éxito xaponés este Nadal. Non son xogos os que eu xogo xa, pero o Gran Blue Fantasy Relink, eu tive un orgullo de estar en ese equipo de traducción. É unha gran franquicia xaponesa. Como funciona a traducción dun videoxogo? É dicir, cal é o proceso da traducción do videoxogo? É un copia-pega... Non, é que é por entender como é o tema. Que vos mandan? En xaponés directamente? Mándavolo en inglés?
como o fan? Xeralmente a nós vennos en inglés, porque nós traducimos na combinación de inglés e castelán, non? Hai xente que traduce do xaponés ou hai compañeros que traducen moitas combinacións diferentes. Isto que acabas de dicir palabra por palabra é moi interesante, porque o primeiro que che ensinan na carreira é que tú non podes traducir palabra por palabra. O primeiro que te ensinan cando entras pola porta é que eso non é traducir. Pois me fai moita gracia cando algún di, no, que agora as máquinas poden traducir. No, é que o que fan as máquinas é que o que a nós nos ensinan que non se pode facer. Pero, bueno, podemos falar das máquinas en outro momento. Así sale un desván de los monjes, ¿no? Desván de los monjes e salen cosas moitísimo peores que porque, claro, ti podes pensar a máquina vale para traducir este texto pequeniño, para entrarme un pouco, para darche unha idea, e dices, bueno, eu vexo algo do ruso, por exemplo, eu non teño nivel de ruso para ler un tweet en ruso, non, e tacho o botón de traducir, doi o botón, e máis ou menos fago unha idea do que diría que decir. Ahora, eu teño moi claro en todo momento que eu non me podo fiar disto, non me podo fiar de ninguna destas palabras. É unha axuda, pero non vale para usalo. Unha axuda, sí, relativa, porque se tú a vas a usar para algo antes tens que comprobalo. É moi traidor, porque tú non sabes se está metendo un gazapo da hostia. Porque, por exemplo, estaba pensando outro día, podo usalo para traducir un convite dunha boda, que é un texto pequeniño e non a vai a liar. Podes usalo. Ahora, se a lía, é culpa túa. Porque eres o ser humano que está decidindo usalo. Se é unha lingua que non falas, non o podes verificar. Se traduce mal unhas direccións, se traduce mal as rúas, se traduce mal un lugar e a persoa que o recibe non se entera de nada, a culpa non é da máquina. A culpa é de quen usa unha máquina que se sabe que falla continuamente. E que realmente, e aquí quizás vai o máis importante, unha máquina nunca pode ter competencia cultural. Nunca. É o que falaba eu antes, de que hai que traducimos entre culturas e que seguramente hai moitas cousas que se non eres traductor non te das conta de hasta que punto fiamos fino cando redactamos. Hasta que punto fiamos fino cando deixamos unha referencia, unha descripción dunha paisaxe, unha cousiña así ben bonita. Estamos fiando moi fino, damos moitas voltas. E o mellor facemos un guiño se o original fai un guiño a un autor, nós facemos un guiño a outro, ou ao mesmo. Esas son cousas que non están ao alcance de un programa, porque un programa non é un ser humano e as culturas son funcións humanas, realmente. Imaginemos, volvemos ao proceso, como imaginemos que perdón, que non che respostei. Como se traduce un videoxogo? Sí. Somos moitas traducindo videoxogos. Somos, por exemplo, podemos ser 5 persoas, van chegando os lotes, porque ainda este videoxogo mose moi rápido, e hai moito texto, hai moito traballo, van chegando os lotes e vámonos distribuindo entre nós. E a ti chegache tantas palabras chegache, non sabes se che vai a tocar un diálogo, un menú, son textos diferentes, non? Porque un videoxogo tes menús, pero un videoxogo tes diálogos, nun videoxogo tes descripcións de obxectos, ou tes listas de obxectos, descripcións de obxectos. Entón, cada cousa hai que tratala de forma diferente. Nos, ademais de que nós facemos o noso traballo, sempre hai unha compañeira ou varias que revisan. Eso é esencial. Sempre hai unha xente que che revisa. En traducción editorial tamén. Unha novela sempre ten unha revisora detrás. Debería, e hai que exixir que o teña, porque senón unha persona, sabes, cando estás falando de certo volumen de palabras, pásalle a todo o mundo. Tú escribes unha cousa e chega un momento en que necesitas comer alguén ou non eres capaz de corrixirte a ti mesmo. E iso, cando estás 8 horas diante dunha pantalla, pois 8 horas necesitas, pois, mínimo outras 4 horas para... E xa non tes neurona, non. Claro, é que por eso, esta figura da revisora, que é esencial, fan un grandísimo traballo a revisora. Estamos falando tamén de traballar con pantallas, que xa de por sí mella a capacidade de concentración. Entón, claro, é complexo. Queríache preguntar, cantas veces un traductor e intérprete, unha traductora e intérprete, cantas veces pode chegar a ler un traballo para traducilo?
É dicir, unha pequena novela. Falemos dunha novela de pequena, 150 páxinas, vale? Cantas veces podes ti chegar a ler esas 150 páxinas para chegar á conclusión de, vale, teño que tirar por aquí? Pois mira, para unha novela que fixen que sairá en breves, que vos recomendo, por exemplo, seguir as redes da Agapeti, porque as redes da Agapeti publican todo o que facemos as socios. Para unha novela que sairá en breves, hai cousas que faz máis rápido que outras. Hai segmentos, por exemplo, que vas máis ou menos, son diálogos. Os diálogos, pois, sempre os revisas despois, non? Eu mínimo sempre os reviso unha vez. Xeralmente dúas. Pero hai partes que por especial importancia o sea, a verdade, o certo é que non lle preguntei ao cliente en este caso se lle está ok con que eu divulgue o que estuve traballando, non? Pero, bueno, por respeto non o vou a facer. Más ou menos canto tempo? Sin mencionar o traballo, canto tempo falamos? Hai partes, Fran, que son tan importantes, que tú ves que son tan bonitas no original, que dis que podes chegar a revisarla 20 veces. Hostia. Teño partes que chego a revisar 20 veces, que estou e doulle. O mellor, un parágrafo pode estar 3 horas e despois, días despois, volverei sobre el, e despois volverei sobre el, e ainda así, antes de entregar, volverei finalmente sobre el. O inicio e o final, para min, son sagrados. Aí eso marca o tono para o lector. Entón, eu teño que cuidarlo especialmente. Teño que ir con lixe, teño que ir con... Primeiro teño que facer unha versión esquemática sobre a cal pode traballar, non? Pero é que despois hai que volver sobre ela, dizer, deixeime isto outro, isto queda mellor así, xa vas metendo armazóns. Isto xa de normal. E xa igual a última revisión é na que quitas o armazón, non? Quitas as túas impurezas, as impurezas que introduciches ti. E traballas para quitalas, para pulilas e que quede trasluza o estilo original da autora. Aí ese xa máis... E unha pregunta, Miguel, outra máis. Entendo que o tratarse de traducción feita por persoas e esas persoas ter as súas preferencias ou os seus Que é a única traducción posible, teño que decirlo. Claro, pero digo, o tratarse deste tipo de traducións, as literarias sobre todo, tamén se pode percibir o estilo do traductor, non? Ou se percebe o estilo do traductor é mal? Hai moito debate sobre isto históricamente, e o certo é que nós somos traballadores e sempre se vai notar o noso traballo. Agora, como profesionais, temos moi en conta que se eu estou traducindo unha novela de quen sexa, de Shirley Jackson, pois ten que ir no estilo de Shirley Jackson, non no meu. Non no meu, pero sí que é moi certo, e ademais pasa unha cousa que decía un gran compañero, Ramón Méndez, unha persoa que admiro moito, non? Que ten pasado por Tuche en galego algunha vez tamén, e que foi mestre meu. Di que ti dalle unha obra a 10 traductores e vas a ter 10 traduccións diferentes. Claro. Vas a ter 10 traduccións distintas, sí ou sí. Pero a historia non vai diferir, entendo. No. Seguramente sean todas excelentes. Claro. Seguramente sean todas excelentes, seguramente os lectores ides ter unha calidade excelente, pero nós imos facer escollas distintas. Vamos, aínda que sexa cambiar sintamas de sitio, aínda que sexa unha preferencia por unhas palabras e non por outras. E que son igualmente válidas, porque hai formas son igualmente válidas. Nós, como traductores, temos que ter moi claro que temos que poder defender as nosas escollas. Por que fixestes isto? Mira, explícoche, porque tal, e isto tal, e isto rimábame mal, quedaba mal, porque a palabra do anterior parágrafo, que pecha o anterior parágrafo era moi parecida, entón iba a crear unha sinergia que eu non quería, non? Sempre hai motivos para facer unhas escollas de traducción, e as compañeras traballan moi ben. Eu estou orgulloso do gremio, realmente. E unha cousa, quería transmitir unha cousa, que si vos tedes que exixir como consumidoras, como consumidores,
que as cousas estén ben traducidas, porque estás pagando por elas. O sea, e se de repente vos chega un churro de traducción, protestade por escrito, porque o millor, o que pasou, foi que a compañeira que traducía lle deron un plazo insuficiente, ou porque lle deron condicións mellorables, non? Entón, pásanos moito agora cas plataformas, nas asociacións, cas plataformas de streaming e tal, que chegan cousas con subtítulos que diste mi madriña, que fixeron aquí, ou que quixeron meter posedición, ou que quixeron obligar a compañeira a pagarlle menos e obligarlle a traballar a partir dunha traducción dunha máquina, que é unha atrocidade. Eso pasou con El Juego del Calamar, por exemplo, para Netflix, non? Que había cousas que non tiñan sentido. Pois moitas veces o que fan, o que intentan, que gracias a Dios é unha práctica cada vez máis desprestixiada, é intentar colarche unha traducción automática e pagarche menos. Dice, no, dice, no, mira, eu como profesional teño que escoller entre entregar calidade e perder tempo e perder cartos para entregar algo de calidade, que é unha escolla realmente, é unha situación realmente na que non te queres ver. Que escoller entre cumprir coa cultura de destino e facelo ben, pero a partir dunha borralla co cal ti vas a perder moito tempo e moitos cartos, ou realmente facer o que che indica esta axencia que se propoña esta basura, que é simplemente corrixir o mínimo, corrixes o mínimo, cobras mal e o texto vai mal, pero porque a ti non che deron as condicións para que fosa ben. Claro. Entonces, sí, é moi importante que protestedes se pasa eso, porque estades pagando por un servizo e non vos están dando. E a culpa non é nós. A culpa é de quen pensa que... De quen contrata ese servizo. De quen non nos valora. Sí. De quen non valora o noso traballo. Quen falsea ese servicio para facelo pasar por ese servicio sin selo. Claro, ou é como cando, non sabes, se fan unha construcción con materiales malos para forrar os intermediarios. Ao final vai haber un paquetazo que flipas. Pero a veces que as traduccións non pasa, por desgracia, pero debería pasar. Ten que ser un escándalo. Ten que ser un escándalo porque tamén quería falar desta cuestión. Unha traducción vai ter efecto sobre os seus sistemas culturais. Se eu a ti che traio unha novela famosísima e a traduzo mal, para que carallo a traio? Porque ademais estou impedindo que haxa unha versión boa. Se eu traio unha serie importantísima do seu momento, o normal, o que eu teño que cuidar é a traducción, porque os diálogos que van ler os autores de doblaxe van a ser froito do traballo de traducción e de revisión. Hai unha cousa. É dicir, hai casos nos que se teña traducido por segunda vez un traballo porque o primeiro non era fiel ou non estaba ben? Sí, hai moitos. Está mal dicir nomes, pero hai moitos. En videoxogos, en libros e en series. Porque alguén pensou, houve algunha guililla que dixo, vou forrar aquí, e despois houve tantas e tantas queixas que houve que retraducilo todo. Eu son consciente de varias cuestións. O mellor lle contrataron a unha persoa con moi pouca ética que puxo a traducir o seu alumnado. Ten pasado. Non é no caso galego, non é un caso galego que estou dicindo para nada, non? Pero é que, claro, se tes a xente en formación facendo ese tipo de traballos, a calidade que vas a ter é de xente en formación. E non é pola que che están pagando a ti. E ao final houve tanto barullo, tantas queixas lexítimas de usuarios do produto que dixeron, a ver, que aquí non se entende nada, que isto está mal, que isto non sei que ao final, desde a desenvolvedora, decidiron encargarlle a outra persoa e dixeronlle, revísame isto, a ver por que estou tendo tantas queixas. E que a persoa revisou e dixo, mira, é que isto está, non hai por onde collelo. E a desenvolvedora dixo, pois, faino de cero outra vez. Entonces, Pois vai a tela con iso, macho. Vai a tela. Que máis falamos da traducción? Que non se me ocorre así nada. O caso é importante porque é que para min a clave de todo o que dixeche é o que dixeche de
lingua e cultura son inseparables. Eu Inseparables. lembro dicirlle isto a unha persoa A lingua é unha cosmovisión. ao longo da miña vida, dicirlle a cita mítica de Castelao, no? De se por algo seguimos sendo galegos é por obra e graza da lingua. Dixeronme outra cita de Castelao que iba a dicir antes, cando estaba falando do tema que dixeches tú, e que non me acordei. Pero atribuílle a Castelao, non sei se de Castelao. Dicían que hai galegos que cambiaron os ollos polo cu. Claro. Anótoa, que cambiaron os ollos polo cu. Como as toupas. Bueno, quédome con iso, Perdón, que que te é interrompí. importante e tal, pero digo, xa sabemos o proceso, no? Que é dicir, podes chegar a revisar un parágrafo 20 veces. Sí. Entón, de que ratios de tempo estamos falando? Imagínate, unha xente que contrate ben, que non señan rateiros, que fagan ben as cousas e que den os tempos que teñen que dar, cal é o tempo medio dunha obra? Por exemplo, céntrome sempre en traducción literaria, pero méteme tamén inputs de, se queres, sabes, de outros formatos. Claro, que decía, se ten unha carga literaria especialmente forte, tú aí vas a parar e vas a facer como merece o original, ¿no? Como dixen antes. A ver, indicacións, pois un traductor con experiencia, unha traductora con experiencia ten que ser capaz de xestionar entre 2.000 e 3.000 palabras ao día. E se no caso de revisión o doble. Eso xa de base. Agora, hai veces que vai levar máis. Se o texto está cheo de xogos de palabras, claro, non os vas a ventilar, non, vas a ter que buscarte un equivalente para facelo ben. Se o texto rima, pois vai se levar máis. Evidentemente, porque se o texto rima é unha rompedura de cabeza importante. Claro, por exemplo, outro día queixabas un compañeiro de, claro, mandaronme un tema cun prazo corto e non me avisaron de que estaba rimado. Dixe, amigo. claro, aí Pues moi mal chócame avisado. moito, porque as cancións, por exemplo, que saen no Señor dos Anéis non rima a primeira, sabes? Están traducidas literalmente, porque como esas cancións son para contar historia e teñen que ir prácticamente literais, porque senón non te enteras, en moitos casos non riman. Noutros sí que atopan a palabra e riman, no? Pero hai moitas que son, eu leoas en prosa, basicamente, o sea, nin sequera lles dou entoación porque é que non casan por ningún lado, pero que claro, para a historia é imposible buscarlle, temos sinónimos, pero non tantos. Era unha... Claro, fixo Tolkien e despois houve moitos autores que, seguindo a estela de Tolkien, que inzaron os seus textos de cancións e de poemas. Eso, claro, para cando estás traducindo, dices, buf, de o millor... Claro, hai quen dirá que o ideal será que rime a traducción, pero eu non, sabes, xulgar o traballo dun compañeiro é algo que non me nego sempre a facer, porque seguramente me espero o millor, non teño ningunha dúbida de que a xente Pero fai. chócame moito iso, no? Eu penso que é por fidedignidade á historia que non pode facer, é dicir, non se O pode... mellor queda mellor sin rimar, claro. Pero que máis claro, o inglés de Tolkien é que é tan jodido e o mellor con palabras élficas que ten tamén, non? Métete ti, é que estás rimando demais que con inglés, estás traballando con inglés e con Kenya, que é un idioma inventado por este señor. Claro, a ver, se che gusta e di o que ten que dicir, está ben. Porque está ben feito. Mira unha cosa, foi moi sonado, seguro que o lembras, porque a ti tocache profesionalmente, o tema que pasou con Hodor na serie Xogo de Tronos, vale? A orixe, no, que lle deron os guionistas ao nome de Hodor. E por que dicía tantas veces Hodor? Non lle quero reventar aquí o detalle a ninguén, pero que pasa con iso? É dicir, iso é cousa do traductor, entendo, o sea, da persoa que traduce, non?
esa contrahistoria traducida, claro, vai a reventadeira de cabeza, porque ademais, claro, empezaron a primeira tempada como 5 ou 6 anos antes da última, e na última sacanse iso da manga, e claro, non vas cambiar, sabes? Non vas cambiar todas as tempadas para acomodar a traducción dunha profesional, non? Claro, claro, é que ese marrón cómelo ti, pero é o que dis ti, vas a cambiar todas as tempadas, vas a regravar os actores, vas a... No, hai moitas veces a resposta é imposible ir tan a posteriori, tan a priori, é imposible mover tantas cousas e moitas veces tes unhas limitacións materiais que dices, mira, é o único que podo facer é safar con elegancia. Claro. Non me acordo que fixeron en castelán, non? Pero... non me lembro, pero claro, en galego Non me lembro. en galego, en inglés tiña moita lógica porque claro, era a frase Moita. era hold the door. Moitísima. Era unha xogada maxistral de Martin, desde que che deixe reventa a cabeza, claro. Non é de Martin xa, non é de Martin iso, penso que non é de Martin. Ou si? Algo teria que ver. Home, ele estaba aí, pero penso que non era de Martin, Eso xa era nas últimas tempadas, xa saía dos 5 libros, porque eu lín os 5 libros e coido que non saía nada diso nos libros. Pero claro, non salió o libro. Por iso foi un mazazo, porque ninguén sabía que iso iba E a compañeira que fixe a traducción ao castelán, é unha traducción excelente ao castelán, nadie tiña nin idea de que iba a salir por aí. Veuse sola aí e dixo, que foi libro por libro, a menos que, e dubido moito, que a editorial ou que o propio Martin pensase niso e dixe, no, este nome vas a ter que traducirlo así porque dentro de 5 libros vais a... porque senón xa estaría. Claro, é que sí, é que hai cousas que son... Esa é unha encerrona, Eso para unha traductora é unha encerrona. É o que che dixen, é o que os faría nunha desas sería de, polo menos, vou a safar con elegancia. Mira que nos di aquí dietista, pero entón é máis difícil traducir poesía que narrativa. Sí, non? Sí, claro. Traducir poesía... meteste nun fregado. Xa son escollas aínda máis brutas. A min gústame, porque... Pero aí xa vou con outro chip. Xa vou co chip de vamos facer alquimia aquí, máis que vamos a facer literatura. Aquí vamos facer alquimia, vamos facer maxia. Entonces, aí, evidentemente, o bagaxe que tiñas tú é importantísimo. Traducir poesía non é calquera cousa. Estás sempre unha responsabilidade moi grande. Dinos a Lu dende a Lobeira, dinos... pero iso ten que ser tamén complicado coas frases feitas e expresións que traducidas literalmente non teñen sentido. Unha boa traducción ten moito traballo, claro, é do que estamos falando, que moito traballo. Que ten, jolín, se chega a revisar ata 20 veces un parágrafo, non quero pensar nun Los pilares de la tierra traducido ao galego, que son 1300 e pico páxinas escritas por un tipo que se chama Ken Follett, sabes? Que non é un fulano español escribindo en inglés, que vai ser de seguro un pouquichiño máis sinxelo. Está claro, e ti debeste a quen te lea, eso que ao fin e ao cabo é, pois vamos a decir así, é o país. Debes o país darlle un texto que se lea ben, e que sexa atractivo e que soe natural en galego, no caso da traducción ao galego, non, tamén fago castelán, e tamén opero baixo esos mesmos criterios. Ten que ser unha cousa fluida, ten que ser unha cousa agradable de ler, atractiva, porque, ao fin e ao cabo, queres que a xente recomende, pero é que o original está ben escrito por algo, non? Tens que saber de literatura, tú tens que recrear o texto. É o que, palabra por palabra, é o primeiro que che din na escola, que non o podes facer. Mira, isto non o podes facer, vale, e tedes sempre que ter en conta que a calidade da traducción ten que ser equiparable ao do original. E, efectivamente, leva moito traballo. E moitas veces non se recoñece, pero leva moito traballo.
Eu non estou a favor de que teñamos que ser invisibles, nós somos profesionais e hai que recoñecer moito o traballo de moitas compañeiras que, por exemplo, María Seisdedos, compañeira da Agapeti, traductora de Xinchán e de moitísimas outras cousas, non? É mérito dela. E despois vai a doblaxe, a directora de doblaxe xusta e a autora, as actoras de doblaxe fan un traballo excelente tamén. Claro. É dicir, ao final é un compendio, non? Pero se a traducción xa é mala, nunca unha dobraxe vai mellorar unha traducción mala. É dicir, non se van poñer a dobrar, a traducir de novo todo. Farán o Por que iso din, é que agora facemos novelas con IA. E dicen, vale, fai o que queiras, men, pero eu non me vou perder o tempo lendo algo que ninguén se molestou en escribir. E realmente, quen vai a perder o tempo lendo algo que ninguén se molestou en escribir? O que ninguén se molestou en traducir? Claro. Así non é. Dá que pensar, dá que pensar. Dá que pensar, Pois estamos xa son as 3 menos 10 da tarde. Levamos ao vivo 3 horas e 50 minutos. Faltan 22. No, 21. Faltan 21, xa lle poñía unha máis, Faltan 21. Está me parecendo interesante isto da traducción, Está me parecendo interesante. Alégrome. Porque non pensara, e o tema é que, claro, se falábamos antes que 10 tradutores coa mesma obra sacarían 10 obras igual de boas, pero diferentes, como é o traballo, porque entendo que é traballo da revisora, o aunar nos grupos de traballo de videoxogos ou de tal ou de cual, que non quede, sabes, imagínate que a ti te toca unha parte e a outra te toca outra e a outra lle toca outra. E logo todo iso ten que casar. Pasa. Eso, sí. Moitas veces a revisora o que fai é decir, bueno, se non lle sona mellor unha cousa que a outra, o que mandou primeiro vai esta. Pero nós en videoxogos, e como é un traballo colaborativo, falamos moito entre nós, debatimos moito entre nós. Non, parece ben se facemos isto así, porque isto vai estar ligado co outro. E falamos, temos moito compañeirismo, moito traballo en común. As cousas máis nimias, tal, dicimos, gustoume máis como fixeches ti que como fixen eu. Podemos facelo así, a partir de agora? Sí. A revisora xeralmente dice, sí, claro, a partir de agora vamos facer así, ou proponlle cousas a xente que está encargada, tens que ser moi proactivo e moi compañeiro. E a verdade é que é un gusto moi grande. E ademais, o que é unha cousa máis que teño que dicir, que en videoxogos ten que ir todo con escuadra e cartabón. Porque ti non podes traducir un mesmo termo de dúas formas diferentes, porque senón o xogador confúndese. Non podes poñer un sinónimo, non podes decir ocultar e sixilo para a mesma cousa. Non, ou é ocultar ou é sixilo. Porque cando o xogador lle teña que dar o botón e este no medio dunha pelexa, non ten que pararse a buscar, que fixo este? Non. Non ten que ter o dicionario de sinónimos na cabeza. Entonces, é outra dificultade do sector dos videoxogos que vamos superando con moito orgullo. Mira o que nos di a dietista, que di, todos os tradutores poden ser intérpretes tamén? Son habilidades distintas. Eu fago as dúas. Hai moitas compañeras que facemos as dúas, pero despois hai xente que se dedica só a interpretar. Hai xente que se dedica só a traducir. E ten todo o sentido do mundo. Hai, Miguel? Interpretar é unha técnica en directo que tens que facer de división de atención. Non é moi... Hai cousas moi en común con facer directos en streaming, non? Porque tens que atender a varias cousas á vez e ao mesmo tempo tens que atender a falar e ao mesmo tempo tens que atender a que non estés dicindo tonterías. Interpretar é con eso máis engádalle traducir o discurso, que eso xa ten que salir volado. E hai varias formas de interpretación, a simultánea, e despois tamén está a consecutiva, que o orador di unhas frases, tú tomas notas e atendes o discurso, sobre todo atendes, e tomas notas para apoiarte nelas, e despois replicas ti o discurso. Pero é outra besta, é outra... Pero a traducción simultánea, é dicir, a interpretación simultánea, cuidado, Cuidado. Antóllaseme, porque eu estive na Casa das Ciencias na Coruña, e cando che poñen, non sei se sabedes, que na Casa das Ciencias hai uns cascos que che os poñen, meteste nunha cabina,
coido que era unha cabina con dous altofalantes. Un dun lado poñía unha cousa e outro do outro lado poñía outra. E estaban dicindo algo. E ti tiñas que tentar entender as dúas orellas. E hai un momento que colles unha ou colles outra, pero coller as dúas a vez faise moi, moi difícil. É dicir, só practicando cousas da vida, eu vin iso cando iba en quinto de GB e despois acabei facendo iso nos barcos porque eu son técnico sonar, entón ao final estás escoitando por un lado unha cousa e polo outro lado tes outra, non? E acabas facendo por pura práctica, pero de primeiras é moi difícil atender a esas dúas a eses dous inputs, non? Simultáneos, voces diferentes, con tema diferente. Diste, ostras, macho, que ao final alguén que este escoitando a alguén e este traducindo en vivo, chegará un momento en que, de feito velo, moitas veces na tele, por boa que sea profesional, moitas quedase en branco e volve a trincar. E volve, porque o deixas na parte de atrás do cerebro, despois volves e dices, isto que non dixen hai 5 minutos, vou dicir agora, bum, soltalo todo, ahora que teño espacio para respirar, vou me dedicar a esa información que non che podo dar hai 3 segundos. ¿No? É un xogo, é un malabarismo, sí. E xeralmente en simultánea, vou dicir unha cousa, nos parlamentos e así, e como ten que ser, e cando faz unha simultánea en conferencias, hai unha parella de intérpretes. Si vanse turna cada media hora ou cada media hora, 40 minutos, e o outro que está descansando está atendendo tamén, porque vai traballar no mesmo discurso, vai apuntar números a compañeira. É moi importante apuntar os números porque ti, se tú estás facendo todo isto e te podes pensar nun número, perdes o fío, entón non podes, tens que apuntar o número ou dicilo aproximado. Pero sí, xeralmente os turnos son cada media hora, porque a partir de media hora, 40-45 minutos de interpretación, empezas a dicir tonterías. Eu polo menos, teño comprobado que a partir dos 40 minutos teñome grabado e dicir, a partir deste tempo estou dicindo tonterías. Non pode ser. En prácticas, claro. No, e en prácticas. E entón, cando entendes, non menos mal que logo en conferencias e así, de que a xente está falando, hai oradores falando todo o tempo, horas e horas, tens que ser dous. Bueno, pois, Miguel, moitas grazas por pasar e poñer sobre este mundo da traducción e da interpretación. Sigue traballando así de forte. Miguel, se non o sabedes, aparte de ser membro da Agapeti, que o puxen aí, é tamén secretario do Obradoiro Dixital Galego. O Obradoiro Dixital Galego, do que imos ver agora en nadiña de nada, imos ver un anuncio. Xo puxemos a primeira hora da mañá e agora ímolo puñer outra vez, a ver se me dá tempo, en 32 segundos que dura, a mudar a camisa. Vai ser que non, pero cando volva dese vídeo o tema, xa non estará Miguel, estará por aquí Dieguito dicíndovos hola a todos e eu de fondo soando a habitación dicindo hola, Diego, como estás? Vale. Entón, moitas grazas, Miguel, por pasar por aquí. Convídote en calquera momento do maratón volver pasar a saudar ou a decir o que queiras e tamén ao grande finale de pola mañá pola mañá, no que despediremos esta tempada da Lobeira Today que foi tan frutífera e que tantas cousas falamos. Striptease in direct, a dietista. Estou me quitando xa. Estou apurando. Eso non avisastes de que había que facer. Estou apurando un tema. Pero bueno, muchas grazas, Miguel. Moitas grazas a ti, Fran, un placer moi grande e grazas por darnos este espazo porque somos unha profesión que a xente tende a invisibilizar. E unha última cousa máis que quero dicir nese aspecto e xa remato. Xa sabedes todo o traballo que hai detrás da traducción dun videoxogo. As que xoguedes a videoxogos, mirade nos créditos se sale o equipo de traducción. Porque se non sale o equipo de traducción, mandade unha queixa, por favor. E vou para todos, para nós e para vos. Perfecto. Pois xa sabedes, facedeo. Moitas grazas, Miguel. Ata logo. Moitas grazas, Fran. Con ese anuncio. Moitísimas grazas. Ata logo. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podeste asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede.
E agora temos con nós aquí a Dieguito CR, fan da dietista sobre todo, verédelo nos comentarios da dietista lobeirista nos programas regulares, no de hoxe non puido estar porque é un tipo moi currante e estaba traballando. Aí estaba, sí, acabo de salir agora. E al 5 volvo a entrar. Pero tráenos un tema que a min me sorprende e vai en contrapunto contra o que dicía Miguel, ¿no? Esas IAs que din que ahora traducen, non traducen palabra por palabra e moitas veces nin ben. Pero sí que traes un tema a falar da intelixencia artificial, ¿no? Dime cando lanzo a presentación e como queres que... Cando queiras. Eu xa estou. Pois lanzámola. A presentación, aí a temos. Intelixencia artificial de Gemini a Copilot. Copilot, sí. Sí. Gemini que é a de Google, a Copilot que é a de Microsoft. Vale. Así as máis coñecidas agora, que están agora máis a falarse. Ajá. Sí. Sí, pues porque... Sí. Pasa, si queres. A ver, paso. Creo que abriches a de PDF, ou non? No. Sí, no, espera que cargamos a outra, porque esta vez é moi pequena. Sí, no, e a de PDF non sei que pasa, a mí tamén me saca abaixo un blanco, a presentación un blanco, dou como doble. Nada, non pasa nada. Guardar en descargas. Diche a dietista que pilles un café deses caros. Carai, mira, si vedes aquí atrás é onde está como se chama? A Furgo de David Muñoz, xa non está. A dos polos. Me cago na leche. Estaba aquí detrás, viña, pero ahora xa non está. Vamos a ver, diapositivas. Imos aló, vamos a buscar. Que queira isto, claro. Ten que querer. Se non quere, agora. Vale, aquí a temos. Esta coido que sí que vai ir ben. Porque a outra presentámonola en pequeno, non? Sí, parece que sí. Procesando. Está indo aos poucos. Cousas de palabras. Iso que é PowerPoint, né? Que non é nada... Que non é unha destas chafalleiras. Tarda en procesala. Aí vamos. Veña, lanzo. Sí, agora se ve ben. Pois iso, pasa xa, se queres. Sí, isto, o inicio é... Máis ben, que é a definición estándar da inteligencia artificial. É unha inteligencia artificial. É o... No eido da informática é o que se centra en sistemas que poden realizar tarefas que normalmente requieren inteligencia humana, como aprendizaje, razonamiento, percepción ou algo así. Ao final, as inteligencias artificiales Estamos escoitando super mal, porque o dar voltas debe de ir cambiando un micrófono. No, a ver, ¿ahora? Sí, ahora ven. Vale, para o que se pasa ChatGPT e todo eso é aprendizaxe. Ao final van aprendendo do que nós lle decimos e van aprendendo elas mismas. Non teñen unha inteligencia como a nosa. Ao final é como a nós. Aprenden sobre o que nós lle decimos e nós aprendemos sobre o que nos din os demais. Me sento o mismo. Entendo que funcionan é máis un algoritmo, unha serie de reglas, ¿no? Sí, sí, eso sí. Esas son as colaborativas. Despois hai outras, por exemplo, sobre máis adiante, por exemplo, a de Google non se basa tanto en eso. A de Google é máis para... a de Google, a de Microsoft ou así, son máis dedicadas a outro tipo de tal. Son, por exemplo, a de Microsoft non é tan dedicada como a de Google, non é basada en ChatGPT, ou por así decirlo. Dedicadas a outro tipo de parámetros, inteligencia máis... xa, non é tan... De momento, non é tan
colaborativa con as demais. Vale. Pasa, sí. Así que Paso a as seguinte. que salen, sí, as que salen en castelán son porque están copiadas da presentación que nos fixaron a nós, directamente. Isto é como cambiou aí os sectores nos que está a traballar, por exemplo, para negocios, para os coches autónomos, por exemplo, é o que vemos de toda a vida. Os Tesla funcionan con inteligencia artificial ao final. Todo o que levan os sensores e eso funcionan por inteligencia artificial e todo eso. Para reconocimiento de produtos, para detección, para detección de fraudes por bancos e todo o que están usando a inteligencia artificial. Hoxe en día usa a inteligencia artificial para todo, xa para a sanidade, xa van usar o Servicio Galego de Colocación, vai usar unha inteligencia artificial para buscar traballo, en todo están usando xa. Pero non sei se me acaba de gustar a min que unha máquina cunhas reglas que lle introducen acabe decidindo se eu son apto para un posto de traballo. Non. Xa, eso ao final non creo que sea tal, vai decidir, eu creo que polo que leí, porque tal, vai decidir este perfil, esto, eso va a ser, por exemplo, piensas en InfoJobs, entonces Ui, espera que toquei aquí unha cousa. Ahora. un ano de experiencia, título de tal, idiomas tal, e por ponche as tags que lle pon proactivo, telefonía ou informática ou xestión de tal ou radioloxía ou que sea. Si colle e ti non pos esas letras, xa che filtran e xa non lle chega ao correo, o teu currículum xa non lle vai chegar ao que recibe. Xa se queda, xa poñen os filtros e xa a máquina os descarta automáticamente. Xa eles nin os ven. Dinos a dietista que para facer dietas utilizarán a IA e Fedello dinos que vai un pouco trusque o son. E é certo, estanos facendo unha putada boa a autocancelación dos teus cascos, É dicir, vai e ben. No, espera, que non te... Agora te A ver, ahora sí. É que non estaba activada aquí en Steam ya. No, desactivei no eu porque iba e viña, pero non estánche a cousa é É o aire tamén. É o Sí, aire que máis. seguro. Aquí en Vigo non temos un día como Como 20 días atrás, non te fai máis aire xa. Bueno, É por eso. chegamos a Gemini versus Microsoft Copilot. Sí. Entón, que pasa con estas dúas ferramentas? Ao final son dúas ferramentas de inteligencia artificial que ofrecen a asistencia a diversas tarefas aos usuarios. Pero existen, é o que falábamos todos, existen diferencias claves entre unha e outra, ao final. Pasa, se queres, por exemplo, a Gemini ten un modelo lingüístico moi grande, é o que falamos de aprendixaxe, vai aprendendo palabras, as que lle meten eles, as que lle metemos nós, vai generando novas aprendixaxes. A de Copilot é unha ferramenta de asistencia, o que falábamos, está máis orientada a ti, dille, quero que me traduzcas esta página en 5 páginas, este texto te ven 50 páginas en inglés, que como traduces en 5 páginas, é castelán. É colle, desatar. 5 páginas, e xa está. Pero é unha ferramenta que lle chestí, ao final, non é o tal. As dúas están disponibles xa, ainda que en alguma presentación, que algunhas xa están en lanzamento, están desactualizadas, e que xa sacar a de Copilot, que só acaba de salir fai un mes, fai pouco ainda, pero xa están as dúas. A de Gemini é máis creativa, é dicir, podemos decidir cousas, podemos decidir o que queiramos dentro dunhos límites. Se pedimos ao mellor, dime como matar a alguén, non xo vai decir porque está aí nas portadas en eso, pero decimos, dime unha canción de rap basada en esto, el vai crear unha canción. A de Microsoft centrarse máis en productividade.
máis enfocada a negocios, a productividade e tal. Porque digamos, Gemini é conversacional. O sea, que ya hablamos de unha cousa, vai aprender de nós e todo. Sí. A de Microsoft non é unha inteligencia artificial como a de Gemini, que a ti te podes descargar no móvil ou que sea, e podes pedir como ChatGPT ao final. A de Microsoft está integrada nas aplicacións, por exemplo. Non tens unha aplicación en sí. Ti abres internet, o Edge ou Internet Explorer, como chamen agora, de toda a vida, e sales aí. E dentro de un pouco abre Microsoft o 365, que era o Office de toda a vida. Aí está integrada dentro das aplicacións propias de Microsoft. Non é unha aplicación para descargar así a libre albedrío. Ao final. Os precios son a de Gemini, xa veremos máis adiante tamén, pero as dúas son, basicamente, son de balde, só que a de Gemini ten versións de pago que son máis avanzadas. E a de Microsoft está limitada, é gratis, é de balde. A aplicación non vai estar, non vai ser como Gemini máis avanzado, para ti máis avanzado para podes cambiar. Ya. Cambia. Pasa. Cambio, sí, que estaba con outra cousa aquí, perdón. Nada. Estaba a outra, preparando xa o Vemos seguinte. aí a versión de Gemini que víanos que hai a Nano, a Gemini 1.0 a Nano, que é gratis, a que podemos ter todos en Android, que podemos descargar xa ao teléfono desde a Play Store, podemos descargar, ese é a que temos todos, a Nano, que é un modelo capaz de crear todo, é o que ten a relación máis en cada Android, eso as funcións vemos máis adiante. Pero despois temos a 1.0, a Pro, que a podemos usar a través de pagando xa, pero temos, a Pro non se paga, a Pro usa desde navegador. Desde Gemini.com, aí desde aí podemos usar. E despois temos a 1.5 Pro, e este sí que é de pago, que hai premium, que ten, ese aquí usan, por exemplo, os ordenadores que usan os rapaces nos colegios agora, os Chromebooks, e todo eso, xa veñen con anos gratis, e así, e se pagamos unha mensualidade, xa podemos ter máis avanzado, é dicir, temos unha versión máis avanzada, no que teremos máis palabras, máis opcións, xa veremos máis adiante as opcións que ten, pero hai cosas que están limitadas a Pro que na estándar non vamos a ter. E pois está a Ultra, que se está máis dedicada xa a negocios, a nivel profesional. Non está usada case, non é para o común dos usuarios, é máis para nivel profesional, xa, usada para empresas e así. Paso ao seguinte. Pasa, sí. Aquí é o que se pode facer con Gemini, o que falamos de posar a creatividade, podes crear, temos un blog ou algo, ou eso decimos, creamos un título para un tal, aí podemos decir a nivel ou en formal. Eu, por exemplo, agora cando estuve un viaxe a Madrid por traballo e tal, e dixelle, créeme unha folla para reclamar os gastos. E fíxenlle, non é o que non nos vai decir tal, porque nos vai sacar un lenguaxe demasiado formal, ou palabras que son o castelán antigo, a su vosé, su mercé, cosas así máis tal, porque é o que decimos, non está aprendida de todo, ten que ir aprendendo máis normal ao final, é eso. Depois, o que decimos, tamén, o que podemos dicirle, organízanos un viaxe, ahora que é verán, decimos, queremos ir a París, por exemplo, por dille, búscame vuelos a París e un hotel en París, desta tal, e el saldache, por exemplo, en Iberia tes de tal hora, tal día, desde que fille, desde Santiago, desde Vigo, desde onde queres salir, é todo. E dices, tes tal día, tal hora, tes este hotel, e sacache aí, e me te saca os enlaces e todo.
as ligazóns, onde podes reservar e todo directamente. Pois, isto é, por exemplo, nós vemos unha foto en internet, ou subimos unha foto e dicimos, non sei onde será isto, ao mellor que víranos a Torre de Hércules, e non somos daqui e non sabemos onde é. Subimos a foto e decimos, onde é esta foto? E vai se decir, ya sabe, vai se decir, é a Torre de Hércules que está en Coruña, e vai te explicar algo sobre ela xa, directamente. Opa. Bueno, non está mal. Eu eso vino, eso vino na coisa que lo fixeron, a que nos dá espacio, unha foto da Torre Eiffel, e dixolle, isto é a Torre Eiffel, está en Francia, foi creada tal, puxe a historia toda. Bueno, ti non fagas nada, sigue así, pero ímoslle pedir desculpas á xente polas idas e vidas de son, porque eu penso que son un rollo entre os aparellos que está usando Diego e os... Entre os aparellos que está usando Diego e o propio cancelador de ruidos da aplicación coa que estamos emitindo. Entón, vai e ven, e faise un pouco duro de escoitar isto. Despois, para a posteriori, tentarei tratar o audio e que quede todo uniforme, o máis uniforme posible. Pasamos a seguinte, a búsqueda... O que falamos de buscar algún artículo ou algo en Gemini. O que vemos aí, o que vemos na foto, que vemos verde, hai un color como alaranxado, amarelo ou nada. O que quere decir eso? Que si vemos, porque é o que falamos, que é o que dicía xa, que era calquera correo electrónico, ou iso, que nos diga tal, ou iso. O que non sei, si vemos o verde, quer decir que son textos que están contrastados, que é algo real, que buscou en fuentes reais, o sea, que están contrastadas. Si vemos amarelo, quer decir que eso pode ser ou non, que non está contrastado, que foi buscado por internet. E o que non ten nada é texto creado por ela, por a propia inteligencia artificial. Curioso. É dicir, agora distingue o que colle e o que pon ela, non? Sí. Por menos Gemini faino así. O que é eso, o verde é algo fuentes contrastado, algo que é real, o amarelo non está contrastado, está sacado de internet, pero non é real, e o resto é creado por ela, xa. Foi que creou ela o resto para crear o texto inteiro, xa. Vale. É dicir, é un pouco o que fai agora tamén o chat GPT, cando che pon en chat GPT o 4.0, coido que é, xa pon a fonte, de onde tomou os datos. Sí, só que aquí, era que te pon a fonte, aquí que te pon que isto é, que é unha maneira real, o sea, que está contrastado o verde, que é algo real. O amarelo non, outro dixe unha fonte, pero é como di, saqueino, como cando facías os exámenes no colexio, dicíache, saqueino da Wikipedia, dixe, a mí dixe un maestro, a ver, dixe, a Wikipedia non é algo fiable. Vale. Bueno, non é fiable, depende quen edite a Wikipedia, non? Xa, por eso. Pois isto é igual. Se queres, así vemos xa o de Gemini, o que é a versión de pago e a versión que ten a versión gratuita e o que non. O sea, as consultas témolas gratis en todo. O das imágenes, consultar imágenes, o buscar que nos diga onde é, tamén o temos gratis en todo. As extensións, que son, por exemplo, ora Google Maps, YouTube, Gmail, buscar voos, hotéis, YouTube, música e eso, todo tamén o temos. Pero de aquí en diante, xa só o temos se pagamos. O sea, nós, é o que digo, nós temos, por exemplo, temos o que nos prometou ela. Ela fixo unha tesis. E sobre unha tesis que tiña non sei cantas páxinas. E dixo, resúmema en 10 páxinas o máis importante. Podemos subir un documento e que nos resuma, eso si pagamos. E fainolo. Tamén en Gmail integrada, que les axude a escribir un correo, tamén, se queremos, non la pagar
o de documentos, follas de cálculo, presentacións, o que é o Docs de Google, tamén temos que pagar. O que é o Google Meet, que é como isto, o para facer as videochamadas de Google, aí tamén a tenemos, pero de pago. Edición con código e as ventaxas de Google One, que temos asistencia con ele, con os expertos con eles, temos descontos en Google Pay, temos uns 2 teras na nube de Google, e todo eso. Vale. Vamos a Copilot. En Copilot, o que podes facer é, podemos recuperar recuerdos do pasado, despertar a creatividade, ou ter experiencias en xa máis entorno productivo. Porque recordos, veremos agora, pero por exemplo, temos, nós buscamos algo en internet, buscamos unha información tal, ou en documentos, e non sabemos onde, nos recordamos, eu teño esto, non me falta e tal. Pois agora na pestaña de recordos podemos dicir, quero buscar esto, quero buscar este texto, esta imaxe ou tal. E ele xa lo vai dicir onde está. O que se mete con isto que lo buscamos, a nos dicir onde o temos. Xa, desde eso encontramos nós onde é. O de Co-Creator, eso veremos máis adiante, tal, pero é tal. Eso xa non deixámoslo máis variante. O de Co-Creator, para unha inteligencia artificial, tal. E o outro xa é para tal. O resumen da experiencia, por exemplo, os recordos, é o que decía, revisar todo o que facía no ordenador e tal, describolle algo, vai se chamar recal, máis seguro que se chame recal en vez de recuerdos, estaban aí discrepando porque son a mellor recal que recuerdos, para eles, é que o que van acabar chamando recal. Prima máis o inglés co español, nesto. Pero é o que falábamos, é o que decía de vas a encontrar eso e o outro. O de... Sí, pasa, outro, deixa aí xa no outro, aí. Este é o que decía, en la que seamos negados por dibuixo, en la que teñamos problemas, non sabamos dibuixar ben, allá vai nos facer todo. Por exemplo, isto foi unha imaxe que isto é sacada dele, xa non a fixen aí. Porque esta é outra cousa, esta é unha nota. Para poder usar Copilot temos que ter Windows 11. Se non temos Windows 11 non funciona. Pois aquí é, por exemplo, no Paint, vedes ese dibuixo que está aí, o dibuixo feito por calquera, pois vedes en pequeno, de lado, que eso foi o dibuixo creado pola IA. Fixo un robot, novos árboles así con un fondo difuminado de árboles, así, pois eso é o que crea a inteligencia artificial xa. Vale, paso ou que? Sí, pasa, que xa estamos rematando casi. Estas son, por exemplo, este é o que últimamente é o que falábamos ao principio, a inteligencia artificial xa está en todos os ámbitos ao final. Por exemplo, como saliu na Voz de Galicia, a inteligencia artificial xa é capaz de ligar por nós. Que pode sentir empatía, compartir recordos, que te conmovan, ou todo eso, podemos decir todo esas cousas. Xa hai páxinas que usan a inteligencia artificial para todo eso. Tamén xa a xestión de capital humano, é o que falábamos, de empollos e todo eso, que estamos usándoa para eso. E o outro é xa a inteligencia artificial, tamén no eido da justiza. Xa a abogacía xa está usando tal, outras empresas xa están sacando, por exemplo, cambiar outra nova, para xa non collen aí, para non estreler máis en de novas, pois, por exemplo, de novo, ou outra máis, xa sacaron uns servidores que están utilizados para a sanidade, a abogacía, todos esos traballos que requieren moito tal, pois xa usan, xa ven servidores integrados con inteligencia artificial. Diego, véxome na obriga, teño que, non é por nada raro, que había a chamada que estou antes, estánme dicindo polo WhatsApp que é urxente, entón... Queda unha página sola, así que xa pasa, que este de coña, así xa.
Paso e cortamos porque Xa. de verdade teño que Sí, chamar. é o que ves. O que ves, hai que ter cuidado, temos que usar a inteligencia con cabeza e todo, porque senón nos poden coller. Eso acabamos. No, que tamén teño que ir comer agora, que ás 5 entro a traballar. Moitas grazas porque me din que chame urxente á casa, entón Nada, vou parar un momento nada. quedades cun vídeo e se acaba ese vídeo veredes un fondo de pantalla, non estou dormindo, que é o que podedes pensar se non me vedes en pantalla, Xa. vou ver de tomar, vale? Graciñas, Vale, Diego. veña, chao. Veña, chao. O dito, vou deixar isto un momentiño e vou chamar.